Alcalde, ya empezamos. Bueno, moi bons días a todos. Comenzamos o pleno ordinario do mes de xaneiro. Falta, señor secretario, por incorporarse Nardo, que se incorporaba porque estaba dentro e saleuse, caeuse, entón incorporarase ao largo da sesión. Salvo Nardo, estamos os 21, o sea, estamos 20, e Nardo vaise incorporar agora ao largo da sesión. Imos co punto... Sí, eu estou falando. Sí, todo ok. Gracias, Carlos. Vamos co primer punto do orden do día, a aprobación se procede das actas número 16 do 2020 da sesión celebrada ordinaria o día 27 do 11 e o 17 do 2020 da sesión extraordinaria urxente celebrada o 23, o sea, o 27 do 11 e o 23 do 12. Señor secretario, ten a palabra. Active o micrófono, señor secretario. Sí. Bueno, darse cuenta destos dos borradores de actas de unha sesión ordinaria, la del correspondiente ao mes de novembro e da extraordinaria urxente que celebramos o día 23 de decembro. Ainda non está rematada a do día 30 de decembro. Se hai algún cambio que facer, alguna modificación que introducir, están copiadas literalmente. Moi ben, moitas gracias. Votamos. Hai algunha intervención? Levantada a mouse, hai algunha intervención? Non, con respecto á acta? Non. Entón, pasamos a votala. Bloque Nacionalista Galego. Activa o micrófono, Paco.
Tes que lle dar aí a unha pestaña que pon aí. Aí, ahora. Mirade, bo día, hai un retraso importante que estou vendo na imaxen e cando se fala. Entón tamén, a hora de que chega o aviso, para non se aceptar poder falar. Digo, porque ahora me estabas dicindo, pero non me chegaba o aviso. Digo que isto como siga así vai ser un pleno... Vale, pois consultaremos a Carlos. Carlos, supoño que está aí. Si, xa dixo el coa vía, pero digo para que ti te des conta que vamos tardar en responder. Vale, de acordo. O oíroichese ben, o que pasa que, claro, desa maneira vai con retraso. Será pola retransmisión en directo, supoño, non quero pensar. Ben, votos da acta? A favor. Paco, voto da acta? A favor. A favor. Partido Socialista, Santalla, activa o micrófono, por favor. Sí, a favor. A favor, Soe. Compromiso. Activa o micrófono, por favor. Activa o micrófono, Rafael. Ahora. Sí, perdón, a voceira é Teresa, pero en todo caso a favor, vale? Digo, porque a voceira vale, bueno, pues xa me dirixo a Teresa de aquí para diante. Vale, non hai problema ningún. O Partido Popular tamén vota a favor, por lo tanto, señor secretario, aprobase a acta por unanimidade. Aprobase a acta por unanimidade. Imos co punto 2, decretos da alcaldía a dar conta ao pleno. Ten a palabra o señor secretario. O señor alcalde dá conta da relación de resolucións que dictou dende a data da anterior convocatoria de decembro ata a data da convocatoria desta sesión ordinaria, que foi o martes. Consta no expediente dos decretos, poden obterlo e quedan enterados. Moitas gracias. Imos co punto 3, expediente de modificación de bases de execución do orzamento. Vamos a ver. Vou intervir eu, porque senón é un lío. Mira, parece ser que hai un retraso da imaxen con respecto a falar. Sí, pero eso es internet. Es internet? Es un problema de internet. Vale, pues parece ser que hai un problema de internet que, por lo tanto, por eso se produce ese retraso. É o que me dice o informático. Claro. Sí, no, estou falando. Vale, entón, vamos a ver. Esta moción, gracias, Carlos. Esta moción que traemos, este expediente desta modificación de bases de execución do presuposto, trátase de algo que pideu no seu momento o presidente da Xunta de Galicia, ya que todos os cargos públicos que tuveran dedicación exclusiva sería necesario que se conxelaran o sueldo. Nós naquele momento xa dixemos que sí, que estábamos dispostos, e agora trátase de formalizarlo. Isto é un anuncio que se produxo, creo recordar, no mes de outubro ou novembro. Por tanto, nós agora o que vamos facer é simplemente facelo formal, que se conxele o soldo dos concelleiros con dedicación exclusiva, que ten o Concello de Lalín, e logo tamén o que propoñemos é que igualmente pois que os plenos e as comisións, que hai un ordinario cada mes, os extraordinarios os que fagan falta, pois que os plenos tamén, o máximo que sexa 12 plenos o ano, dicir que o teñen xa moitas corporacións, hai moitas corporacións en Galicia que xa teñen este acordo, donde só cobran un pleno o mes. Eu vin algunhas informacións na prensa que creo que faltan a verdad, porque dicen que é unha forma de non lle deixar cobrar a oposición, totalmente falso. Os plenos cobran a oposición, tamén os concejales do goberno, os concelleiros do goberno, que non teñen dedicación. Por lo tanto, é para todos, non é só para a oposición, é para todos, para os 21, os 4 que temos dedicación exclusiva, e, por lo tanto, eu que lles recomendo é que non vai a ter ninguna afección real, porque o ano pasado creo que houve 14 plenos, se mal non recordo, polo que me dixeron a min en intervención, houve 14 plenos, por lo tanto, hai 2 máis. Iso quere dicir que, por exemplo, se no mes de agosto, por un acordo que poida ter a corporación, se vota que non haxa pleno ordinario en agosto, e vai en setembro, pero o pleno de agosto, pois, como en agosto non habería ningún, pero en setembro había 2, eses 2 si se cobrarían.
un correspondería a agosto e outro a setembro. O mesmo pasa cas comisións, o mesmo pasa co padroado, etc. Por lo tanto, este é o que eu teño que dicir, e agora, como este é un pouco lioso, as instruccións que me deron aquí os informáticos, pero o que vamos a facer é, eu teño aquí, en teoría, o primeiro turno de intervención son 5 minutos e o segundo 3, como viñamos tendo habitualmente. Entón, eu pido vos, por favor, que vos limitedes ao tempo para non alargar excesivamente o pleno. Por tanto, o primeiro turno é de 5 minutos, o segundo turno de 3 minutos e logo o remate da alcaldía. Por lo tanto, este é o que teño que decir con respecto a este punto. Empezamos a dar a palabra. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Paco Vilareños, tes a palabra. Sí. Sí. Isto é moi difícil de falar así. Sí, tes a palabra. Óichese. Sí, vale, digo, porque é que na imaxe vai distinta... Bueno, digo, en definitiva, se é o importante. Oír, óyese ben, Vale. Nada, a cuestión é... A ver, eu creo que isto é debate, eu así o dixen nas comisións e manifestei, bueno, primeiro a sorpresa pola proposta, porque non levaba nada do tema do padroado na comisión executiva, pero eu creo que o mínimo que podía desfacer é falalo, non? Falalo antes, como falades outras cousas cando vos interesa, pero non pola retribución, sino porque eu creo que abrides un debate que é un debate falso, é un debate totalmente cara a galería, é un debate que non implica ningunha medida de contención de gasto e é un debate que, obviamente, non vai a raíz do problema, porque cal é a raíz do problema? A raíz do problema é que vostedes, o goberno que vostedes teñen entre os concelleiros de comunicación e entre os asesores que vostedes teñen, é un dos gobernos máis caros da historia e un goberno que nos vai ser casi en 2 millóns de euros neste mandato os veciños e veciñas de Galín. E ese é o problema, que non poden plantexar este debate aínda como intentaron na prensa, como auténticos, bueno, campeóns que ainda querían facer unha proposta para rebaixar as retribucións, non? Cando, desde logo, é totalmente insignificante, digo, pola parte que toca nos plenos, non? Aí é unha cuestión, bueno, que, por noso entender, é fundamental, que eu creo que neste... Cando se constituiu esta corporación e vostedes facendo gala da súa maioría absoluta, aprobáronse estes supersoldos, non xa dicíamos que eran, vamos, totalmente desorbitados, pois imagínese o que pensamos a día de hoxe, nunha pandemia como esta, nunha crisis económica tan importante, con as necesidades tan importantes dos nosos veciños e veciñas, que vostedes veñan aquí aínda querendo quedar de vos dicindo que se conxelan os salarios. Non, mire, se queren tocar este tema, pois o que terán que facer é ter unha proposta para rebaixalos e cobrar como o resto dos mortais e, desde logo, esos cartos dedicados a cuestións máis prioritarias, non? Pero entendemos que a proposta que traen é, bueno, pois, efectivamente, un paripé, incluso a xustificación, eu creo que nin vostedes a creen, non? Porque vostede alude a que foi un anuncio, non, do presidente da Xunta, bueno, un presidente da Xunta con un grado de hipocresía cada día superior, pero que, claro, ese mesmo anuncio incluía a rebaixa e suprimir tasas e impostos municipais. Tamén ese anuncio, quero recordarlo. E ningunha desas cousas vostedes fixeron, nin para os comerciantes, nin absolutamente para nada. Non tocaron ningunha tasa nin imposto municipal e o siguen cobrando da igual o sector que sexa. Por tanto, eu creo que queda demostrado con este dato que vostedes son o que fan, é unha cuestión de cara a galería que eu ademais penso que desde logo BNG lle imos consumir, pero creo que tampouco lle cola a ningún veciño de Galín, se queren ir o problema de raíz. Claro que non sai os soldos de vostedes, o seu goberno, e despois, ademais, que é alucinante, non? Onte tiñamos padroado e ver como vostedes manteñen as comisións executivas do padroado, que non valen absolutamente para nada, e aí sí, aí manteñen cobrar unha a semana por cuestións obvias, non? Eu creo que se foran algo serio, non lle vou cuestionar o traballo de alguna xente, non vou por aí, pero na comisión executiva do padroado, desde logo, estaremos de acordo que non é un exemplo a seguir para poñer útil
aos nosos veciños, non? Pero aí sí que desde logo non o tocan e obviamente no resto é o que lle afecta a vostedes. E nos tamén dicirlle para rematar neste primeiro turno que a nos non nos move obviamente isto para facer plenos, para pedir plenos extraordinarios dentro do que nos permite a lei de 3 o ano, se suman os votos necesarios e que nese sentido non vai variar nada. Digo porque parece que é algo que busca esa finalidade e eu creo que de verdade, eu digo, creo que temos alturas de miras cando pactamos funcionamentos, cando pactamos tempos, número de mocións, etc. Eu tamén, e a máis así o dixen nas comisións, e vostedes non colleron o convite que eu lle fixen, pois non quixeron falar deste tema, non? Por lo tanto, mire, eu creo que de verdade, que se teñen que baixar os soldos, poñer os soldos dos mortais, como cobran os veciños e veciñas de la lingua. Non lle digo que non teñan salarios, teñen que telos para hacer a dedicación, faltaría máis, pero os salarios que moitos de vostedes cobran é unha auténtica indecencia nos tempos que vivimos. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Quen vai a falar do PSOE? Cristóbal. Activa o micrófono. Bueno, a palabra. Bo día a todos e a todas. Eu que, señor presidente, que creo que coñezo, por lo menos, tanto como vostede me coñece a mí despois de tantos anos, estou absolutamente seguro que vostede, despois de que rematou a anterior legislatura, fixo na oposición, na oposición, fixo o seu diagnóstico, tomou nota do que para vostede eran os 2 erros fatais, que seguro que para usted non debía ser para todos, pero para vostede sí, que cometeu o goberno anterior, e que non se refería precisamente á súa xestión, sino que o primeiro era que tiñan salarios moi baixos, tiñan moi poucas dedicacións exclusivas e moi pouco personal de confianza. Por eso, a primeira medida que vostede adopta, soldos disparatados, dedicacións exclusivas ás máximas, e o número de asesorías e asesores aumentado a todo. E o segundo erro que vostede achacaba a ese goberno de pardillos, como o definía vostede en ocasións, pois foi tratar unha oposición a vostede, neste caso, e ao seu grupo, a corpo de rei. Se non unha persoa pagada por todos os laninenses para que lle fixese todo o seu traballo con a dedicación exclusiva como tiña, e vostede limitábase, pois, bueno, nas intervencións plenarias e pouco máis. Evidentemente, esos erros vostede non nos quería cometer. Repito, o primeiro xa corrixeu, e o segundo empezou a corrixilo xa cando non quiso saber nada de que houbera unha persona para a oposición, e agora remata a faena. Remata a faena con esta proposta na que nos órganos nos que estamos a oposición póñese todas as limitacións e nos que están exclusivamente o grupo do goberno non hai limitación ninguna, porque non se limita nada nas comisións executivas do patronato, dado que nunca se só faltaría, nunca se pide máis unha por semana, cando sobraba un mes. E nas xuntas locais de goberno tampouco limitan nada, porque nunca se celebraron 2, e ademais podemos ustedes ir a picaresca de, para celebrar 2 no mesmo día, unha celebra no día seguinte, co cual vostedes non se limitan nada, pero sí intentan facer desaparecer ou afogar a oposición, pois, con esa súa idea de, bueno, con esa proposta que vostedes traen. Concelleiros e concelleiras que viven do seu traballo, outros fomos funcionarios, hoxe somos pensionistas, pero hai moitos traballadores, incluso traballadoras que tamén teñen fillos, e, lóxicamente, teñen que dedicar horas e tempo, non só personal, sino do seu propio traballo, para poder asistir a un pleno. Entón, entendo plenamente justificado, porque, ademais, a labor da oposición é fundamental na democracia, ten que estar, pois, simplemente recoñecida. É fundamental pola súa labor de control e pola súa labor de presentación de alternativas. É fundamental polo funcionamento democrático do Consello. Por lo tanto, isto é un ataque, digamos, frontal á oposición. É un ataque, además, que se fai sin ningún tipo de consenso. Este tipo de cousas sempre se falaron, prácticamente, e sempre chegou máis ou menos a un consenso. Vostede tiene unha pataleta de neno terrible, porque resulta que cometeu a oposición
un crimen de lesa humanidade de presentar unha moción. Entonces rompeu todos os consensos habidos e por haber. Pois a ver que non sei que vostede pensa desta súa... Dende logo non vai a calar a oposición con estas cuestións. O Grupo Socialista xa lle anticipa que poñerá as súas sinaturas a disposición de toda a oposición para convocar o maior número de plenos extraordinarios. E ademais agora, con moita mellor razón, porque non vamos a cobrar, non podrá vostede dicir que é por eso. Ata agora só se convocou un. Pois agora podemos convocar hasta un por trimestre, 4 anos. Por a nosa parte, vamos a dispoñer todo para que así se faga. Rapidamente, dato de números, decirlle que no ano 2020 houve 8 plenos extraordinarios e 10 ordinarios. Supoñendo que houbera 12, que sería o habitual, por o tema da pandemia, 2 non se celebraron, estaríamos falando de que o que perdería de percibir a oposición por os plenos sería un 40% das súas retribucións. No ano 2020, se se aplicara esta medida. No ano 2021, pois, sería similar. O sea, que a oposición reduce un 40% as súas asignacións e o goberno, nun exercicio de xenerosidade impresionante, simplemente non se subo o soldo. O sea, que ten unha perda dun 0,9%. Esa é a realidade. Por lo tanto, isto non podemos apoiarlo de ningún xeito, salvo que vostedes aceptaran dúas condicións. Mira, que todo este diñeiro que se forra aquí vaya destinado señor Fernández Vázquez, señor Fernández Vázquez, vaya terminando, por favor, porque pasaron os 5 minutos. Está. A segunda condición, que todos os concelleros e concelleras con adicación exclusiva xunto cos asesores se baixen de verdade o soldo. Non este paripé e canto sol do 0,9%. Moitas gracias. Turno para compromiso. A que lle dou a palabra? A Teresa Varela. Ten a palabra. Hola, bos días a todos. Pois nada, eu sempre o dixen, escoitastesme en reiteradas ocasións que o que ven a política ten que ter unha vocación de servicio público, é dicir, os salarios, o que se cobre, non ten que ser un cabalo de batalla. Eu creo que aquí tiñan que ser elegantes, entonces tiñanos que haber convocado unha xunta de portavoces para tratar isto, non este expediente a aparecer nas comisións informativas. Se o que nos move a todos é a vocación de servicio público que haxa, ou se cobre ou non un pleno non vai ser o que a oposición pida ou non ese pleno extraordinario, todo o contrario, tan como dixo Cristóbal ou Paco, a nós eso non nos move, co cal imos pedir todos os plenos extraordinarios que consideremos necesarios que se realicen. Sí que me chama a atención a redacción da modificación, porque o outro día nas comisións, cando lle comentamos que só se reducía na parte na que estábamos a oposición, Paz comentou que as xuntas de goberno que tamén se iban limitar a unha semana, o que se iba a cobrar, pois esa redacción non ven modificada. Sigue ca redacción de unha por día. Entonces, comentalo en ese sentido porque non modificastes nada, entonces vos aí o que queredes é deixar esa porta aberta para poderlle pagar aos concejales do goberno esas xuntas de goberno se non traería de los modificados. Vos o que queredes facer é de cara á galería decir que rebaixades. Non rebaixades nada. O a cuantía importante vaise nos salarios. Non se vai nas asistencias que se cobran por os órganos colexiados. Porque un pleno non chega nin aos 3.000 euros. Eso é o que ten que calar na opinión pública. Os vosos salarios van subir de 2 millóns ao ano. Ou 2 millóns no mandato, perdón. Entonces, eu creo que aí é onde hai que restar. E non podedes afogar os concejales que están sen dedicación, porque o único que lle está restando é os propios concejales vosos que están sen dedicación. Esta medida tería que ser para todos, na mesma medida, para os que teñen carga de goberno, que moitas veces fan tanto ou máis traballo cos que teñen dedicación, entonces, en ese sentido non tes cuidado deles. Isto quixéstelo facer na prensa como se fora un aforro. Non é aforro ningún, porque poñíabolo en números. Un pleno non chega nin aos 3.000 euros, non é unha cuantía importante. Xuntas de goberno, deixástelo así
tamén porque non tuvestes ningunha extraordinaria durante o ano pasado, entonces supoñedes que este ano tampouco a vai haber, e se non, o deixar a porta aberta, sí que podedes telo aí para cobrala, porque non o modificastes. Entón, nada, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, Teresa. Ben, hombre, eu obviamente esperábame este tipo de intervencións, pero que vostedes, o señor Fernández Vázquez, que nos conocemos, que somos dous vellos coñecidos, digo que o señor Fernández Vázquez, que nos coñecemos, somos dous vellos coñecidos, me fale de falta de elegancia, ser un pouco máis ecuánimes. Eu entendo que cada un podemos arrimar ya coa nosa sardiña, pero vostedes, desde o Partido Socialista, falar de elegancia, hombre, non é pola moción que presentaron ustedes dunha maneira torticera e que reventaron o consenso que había co apoio de Compromiso sobre o tema da COVID. Non é por eso. É continuamente, faltando á verdade en casi todo, como agora cando intervén, dicindo que iso é unha forma de quitarlle a oposición. Oiga, aquí, do goberno, 4 temos dedicación exclusiva, máis eu. O resto do grupo de goberno cobra as comisións informativas e os plenos como a vostede. Non é só a oposición, é tamén o goberno. Que ocorre? Que, como todo na vida, un frasco pode estar medio cheo ou medio baleiro. E vostedes a nós néganos o pan e a sal. Que vostedes teñan a desfachatez de falar, de dicir que é unha falta de elegancia, cando vostedes torpedearon porque lles dou a gana. Había un entente cordial, normal, e eu dixenlles que cando queiran. Pero aquí o que non xogamos é cas cartas marcadas, e sabendo vostedes que cartas son. Aquí xogamos todos cas mesmas cartas, e sin marcar. Por tanto, señor Fernández Vázquez, un pouco de respeto para a xente normal, que, como digo, nos pode estar que pode estar pensando que ao mellor nós estamos aquí xogando, que estamos aquí por o diñeiro que cobramos das dedicacións. Por favor, mire, nós estamos aquí igual que estuveron vostedes. É que vostedes sempre pensan que son os divinos e os demais que somos uns crápulas. Sempre pasa o mesmo. Ou é que vostedes actúan de distinta maneira a nós? Eu podo dicir que eu fun do máis elegante que houbo en todo este comai de mandato. As xuntas de voceiros que pideu a oposición, convocáronse todas. E cunha elegancia de o que a pedía, eu chamaba por teléfono para ver cando lle conviña. Foi o que fixen en todo este tempo deste mandato. Por tanto, eu podo dicir que eu, como xefe da oposición nos outros 4 anos, pidín un montón de xuntas portavoces e non se me dou, creo que unha ou ninguna. Non sei se unha ou ninguna. Por tanto, a ver, sexamos respetuosos. Mire, isto hai unha, no noso partido, falamos de conxelar o soldo e simplemente conxelamos o soldo e punto. E logo, o de poñer unha comisión de cada especialidade, máis un pleno por mes, é o normal. Por tanto, aquí non se trata de que vostedes non queiran pedir plenos. Pódenos pedir, están no seu dereito, faltaría máis, pero se vostedes teñen dereito, non me digan tamén que despois eu non podo exercitar os meus dereitos, porque xa está ben. O sea, que pasa? Que ustedes teñen dereitos e non só temos obrigas. Oiga, aquí xogamos todos. Claro que quero que pidan plenos, pidan os que queiran. Pero ustedes non piden plenos ordinarios, porque eu comprometínme con ustedes que todo aquilo que trouxeran, que quixeran traer aos plenos, absolutamente todo que quixeran traer aos plenos, que os collerían vostedes. E que eu non diría nada. Ou é que pode haber 6 mocións neste pleno? Desde cando? Se collemos o reglamento de Diputación, a nós tocaríannos, co reglamento de Diputación feito por o PSOE e Bloque, a nós tocaríannos 3 mocións, o Compromiso tocaríanlle 2, o PSOE unha e o Bloque outra. Por tanto, oiga, si vimos na mesma igualdade, o Bloque Nacionalista Galego,
o PSOE a Compromiso e a nós, resulta que con esa poñéndolo na mesma igualdade ainda nos falan de falta de elegancia. Por iso vostedes non pediron máis plenos extraordinarios que un, porque non tuveron motivos, porque todo o que quixeron debatirse nos plenos normales, todo o que quixeron, absolutamente todo. Por tanto, claro que ustedes están no seu dereito de pedir plenos. Claro, a lei marca que poden pedir 3 plenos ao ano e fagan o que ustedes estimen oportuno, só faltaría. Lóxicamente, nós imos fazer o mesmo, o que estimemos oportuno. E iso non lle pode parecer mal a ninguén. Por lo tanto, mire, isto non é ningún paripé, isto é unha forma de entender que contribuir ao que consideramos que é necesario neste momento, e aquí, se temos que apretarnos o cinto, apretámoslo todos, o goberno e a oposición. E o goberno tamén estamos exactamente igual que a vostedes. Porque o señor Fernández Vázquez, eu, se quere, non teño un convinte en darlle os datos do que cobraban os concelleiros no ano 20, no ano 18, gobernando vostedes, e o que cobran no ano 20, gobernando nós, porque o 19 foi de transición. Entón o 19 tamén o teño, pero non vale. Pero o 20, sí, que o 20 gobernamos nós integramente e o 18 gobernamos todos integramente. Aquí está o que cobraron todos, oposición e goberno, todos. E aquí exactamente igual. E recordo unha cousa, a oposición cobrábamos no tripartito, que dice vostede que eran moi generosos connosco, salía unha media de 340 euros, unha media de 340 euros ao mes, cando éramos oposición. Vostedes, uns máis e outros menos, pero había personas que cobraban 900 euros, 800, 700, 800, 900, 750. É o que cobraban eles ustedes. Cando queiran estas listas, mándolles, non teño inconveniente. Mandeinas facer precisamente por eso. Mandeinas facer. E mire, unha cousa, que mentres que nós cobrábamos 345 euros de media cando estábamos na oposición, vostedes agora están cobrando, uns máis que outros, porque algúns non están nas comisións, pero os que están nas comisións normales, aquí digo eu o que cobran os que estades na oposición, pois unha media de 500 euros. 540, 634, de media, estou falando de media, no ano 20. Quere dicir que o que cobran ustedes agora na oposición son 200 euros máis co que cobrábamos nós. E, polo tanto, tamén os que teñen, os que están na xunta de goberno, cobran exactamente. Ahora, ustedes cobraban 900 euros ao mes, digo yo exactamente, 913, 893, 883, 479, 488, 750, 874, 900 e 700. E os nosos, ahora mesmo, vanse a 1100. Sabe cal é a diferencia? 200 euros. Sabe cal é a diferencia entre a oposición de antes e a oposición de agora? 200 euros. Arriba. Por tanto, ustedes agora están cobrando de media 200 euros máis que cobraban, como mínimo, como mínimo, que cobrábamos nós, bueno, en algún caso máis. En algún caso máis. Eu isto que non o quero fazer público, non teño inconveniente en compartirlo a vostedes, ou en mandarlo aos concelleiros, para que veñan ustedes se queren. É unha comparativa feita polo equipo de nóminas, vale? E aí vai o todo de cada un, o que cobramos absolutamente todos e cada un. Porque dá a sensación de que aquí, se non hai plenos, só perjudicamos a oposición. Perjudicámonos todos, todos. Ben, iso é o que tiña que decir. Segundo turno, señor Vilariño, ten a palabra. Sí, mire, eu quero non tomarmo o que acaba de ensinar como unha ameaza. Tamén lle digo que faga xa hoxe público, porque desde logo non xa o fixemos no seu momento, xa saiu nos medios de comunicación e, por tanto, non aporta ninguna luz a este debate. Quero dicir, pense por nós pode facelo agora mesmo e subilo. Supoño que nada do que cobrou aí ningún concelleiro lle vi alguén que percibe e que non lle quedan para él, sino que para o funcionamento da organización, supoño que o que percibiu nós e vos sería o que se aprobou en pleno de configuración. Digo, supoño que é eso, non? Supoño que vostede non dirá que cobrábamos algo que non se correspondía por asistencias, porque, a ver, eu non vou entrar na falsedade de que a xente que escoite isto consuma que cobramos salarios, non?
estamos falando de asistencias, precisamente. Mire, hai unha cuestión clara. Eu fai unha comparativa, eu fago outra, e ademais, eu xa lle digo, non me gustou nada o que acaba de facer, e lle digo o seguinte, mira, o noso goberno era tiña 3 persoas con dedicación, e vostedes teñen 5 concelleiros con dedicación, con uns salarios infinitamente máis elevados agás o de usted co anterior. E tamén no do teniente alcalde que tiñamos nós, que decían que era un animalado o salario que cobraba, pois resulta que vostedes o mantiveron tamén no seu teniente alcalde. Entón xa tamén fala claro. E o resto dos 3 concelleiros que teñen con uns salarios infinitamente superiores co que cobraba un concelleiro do anterior goberno. Despois teñen 2 de prensa, como tiña o anterior goberno, coa diferencia de que cobran moito máis un deles que o que cobraba outro do anterior goberno. E depois teñen outra diferencia grande respecto a nós, que tamén publiquen isto todo, que teñen 2 asesores que nós tiñamos exactamente 0, vale? 0. E con un salario, desde logo, que non se adapta os mortais, por dicirlo así, non? Entón, vostedes un goberno que sae moitísimo máis caro que saía o anterior goberno. E aquí o debate non é que non haxa, eu creo que hai que ser maduros, e vostedes introduciron isto, non se enfaden, que son vostedes que introduciron este debate. Vostedes un goberno moitísimo máis caro que era o anterior, E o debate non é que non hai que ter adicacións, claro que a xente faltaría máis, se lle adica tempo, ten que ter un salario, faltaría máis. Agora, o debate é sobre a sobredimensión deses salarios e moitísima xente do seu goberno. Xa non falemos de rendimento respecto a esos salarios, como vostede no seu momento quiso ligalos, non? E depois, claro, por que se cobra máis? Porque aumentaron, digo eu, non? Se non se o que se aumentou son o número de comisións para percibir, non? Que entendo que iso é a diferencia, e depois o tema do padroado, non? Iso é así. E supoño que, claro, un concelleiro que asista a todas as reunións cobra máis que un concelleiro que asista a metade de reunións. Iso é máis que evidente porque asiste, cada un cobra polo que asiste, non? E vostede iso o sabe, entón, diga a verdade, e non deixe soltar así. Vilariño, quedamos en que eran 3 minutos, van 5, Vale, pois nada, mire, eu lle digo unha cuestión. Eu creo que vostedes, rematando, teñen que reflexionar, eu lle pido que retiren este punto da orde do día, pero non polo, insisto, non porque retiren a asignación por asistencia. A mí, de verdade, que a nos eso non nos preocupa nada. Renunciamos á asignación que vostede, eu admito, que nos quiso dotar neste último orzamento, por lo tanto, a nos eso non nos asusta, o que sí que penso que o debate que se ten que dar é de rebaixar os seus salarios. Se vostedes se negan a iso, eu tamén lle digo que xunto con compromiso no vindeiro pleno imos presentar unha moción para rebaixar o salario do seu goberno e do seu grupo de asesores. Moitas gracias, señor Vilariño. Ten a palabra o señor Fernández Vázquez. Ben, primeiro decirlle que en ningún momento falei de elegancia, nin de falta de elegancia, non sei onde sacou vostede esa expresión. O que falaba en todo caso era de falta de consenso. De elegancia non quero recordar que utilizar esa palabra, pero ben, eu de menos. Eu supoño que, como xa se dixo aquí, ninguén dos que estamos aquí, bueno, pues hasta me atrevo a incluir ao goberno. Estamos aquí por diñeiro. Dende logo, eu parte do pouco por o concelleiro que menos asignacións teño, se algunha vez teño máis, é porque alguén non está e teño que ir eu, pero xa estuve en decidir estar no menos número de comisións posibles. Mais, o día que abandonamos o pleno sería, o noso grupo entregou esa asignación a unha organización, bueno, organización local. Unha organización non me refiro ao partido, sino que é unha organización local. Parte desas asignacións eu entrego religiosamente ao meu partido, todo. Entonces, eso debe quedar claro. Pero sí, está claro que isto está pensado como unha indemnización. Eu recoñezo que hai xente a que non é funcionaria ou que non é pensionista, que ten que perder moito no seu traballo, se non digamos a súa familia, ese tempo, eso xa temos que dedicarlo precisamente por vocación.
pero que ten que perder no seu traballo, e isto non lle a cantidad que é aquí, a indemnización, ni siquiera cubriría eso. Pero independentemente de eso, bueno, eu creo que isto debía terse feito con consenso. Estamos falando, repito outra vez, que cando con isto os concelleiros da oposición denuncian ao 40%, con datos do ano pasado, e os plenos extraordinarios dos 8, 7 convocaron vostedes, só foi unha oposición, non lle poden botar a culpa á oposición. A mellor, se foran ustedes máis diligentes e máis eficaces, non faría falta convocar plenos extraordinarios por medio do mes, e xa se solucionaba o problema. Pero estamos falando dun 40% fronte ao 0,9% que ustedes non é que o rebaixen, simplemente que renuncian a esa suba. Son cifras totalmente ridículas. O normal, decía vostede, que era un pleno, pero no 2020, repito, houve 8 extraordinarios. Así que algo está fallando aí. E logo que podemos levar todo a pleno, e que non fan falta plenos extraordinarios dos convocados por nós, os que convocan ustedes, sí, pero os que convocamos nós non fan falta. Todo o pleno non podemos levar 2 mocións. 2 mocións non creo que sea todo. Temos bastante capacidade da oposición para presentar bastante máis iniciativas que 2 en cada pleno. Non me contestou as condicións que lle poñíamos para poder votar dunha forma ou outra, que eran destinar todo isto a afectados polo COVID, as necesidades da COVID, e ademais que ustedes se baixaran os soldos. Non esta ridiculez de renunciar ao 0,9%. Estamos falando de 20 ou 30 euros ao mes. Eu que diría que saca usted listas, pagas públicas todas, e que debía facer mensualmente público o que percibimos por unha cuestión ou por outra, os concelleiros todos, na posición do goberno, e é máis. Eu pidolle que publique tamén as declaracións de bens e intereses que están aí no Concello Cerrado de Baixo Chave. Eu non teño ningún problema en foi sempre transparente, incluso teño publicado as miñas declaracións de Facenda moitos anos publicamente na rede. Se alguén quere, pois tamén lle apoño agora. Non teño nada que ocultar nesse sentido. Por lo tanto, podo falar sin que ninguén poida pensar en cousas moi raras. Finalmente, claro, vostedes fai unhas contas do que cobraban vostedes. Vaya terminando, por favor. Pero vostede non inclúe para nada o salario dunha persona que estaba traballando para vostedes na oposición e que pagábamos todos os ciudadanos. E esas cifras non aparecen. Por eso usted saca as conclusións que saca. Paga ben os números. Publiquios, pero publiquios ben. Moitas gracias. Teresa, ten a palabra. A ver, non me contestou o de se iban modificar ou non o da Xunta de Goberno Local, que era realmente tampouco é algo trascendente. Non poden vender á prensa como algo significativo a rebaixa e o esforzo que fan cando non é tal esforzo, porque o único que se deixa de percibir son asistencias. En ningún momento vostedes falaron de rebaixar salario. Vostedes falaron de conxelalo. Moita xente pola pandemia perdeu os seus traballos. Entonces, xunto co resto dos grupos da oposición, levaremos ao próximo pleno a moción para a rebaixa de salarios. Outra cousiña que lle quería decir é que sí que resulta desagradable que nos mida os tempos a oposición, entonces que nos recorde que estamos pasándonos de tempo, sobrepasándonos e todo, cando nos dá a nós 3 minutos e vostede na súa intervención, na segunda intervención, falou 12 minutos cronometrados. Entonces, eu son a primeira que digo que temos que axustar os tempos, sobre todo cando é online, pero fago para todos, é dicir, trate a todo o mundo por igual. Non para uns 12, para outros 3, e recordándolle que non vendan á prensa que están aforrando cando non están aforrando nada. O dato máis significativo era o que lle dicía eu, que un pleno non chega nin aos 3.000 euros. Aquí a cuantía importante vaise nos salarios e nas dedicacións, que teñen 5 concelleiros con dedicacións, 2 de prensa e 2 asesores con uns salarios moi cuantiosos. Aí é onde se vai o grosso, e aí é onde non aforran nada, non nas asistencias. Non fun a que lle dixen que debía ser elegante habernos convocado a unha xunta de voceiros,
outro día convocounos polo do COVID, cousa que lle agradecín xa naquel momento e lle sigo agradecendo, a pesar de que por traballos duns e doutros non podemos facer esa xunta de voceiros hasta as 2:30 da tarde, xa había sido publicado en prensa todo o que vostede nos comentou, é dicir, entrabas na Voz de Galicia Digital e todo o que vostede nos comentou xa tiñamos, pero non obstante, hai que reconocerlle que polo menos molestouse en falar con nós. Este tema podía haber vido falado nunha xunta de voceiros, que debería ser o caso. Gracias. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Varela. Ben, para responder telegráficamente, porque efectivamente os tempos son para que marcalos para todos igual. Primeiro, dicirle ao señor Fernández Vázquez que, hombre, señor Fernández Vázquez, o sueldo que nos tiñamos dun asesor, eu ofrecinlo a vostedes e rechazaron neste presuposto, rechazaron. Por lo tanto, eu ofrecinlle o sueldo, o equivalente ao sueldo bruto, ofrecinlo aos 3 grupos políticos da oposición que se puxeran de acordo e que contrataran vostedes a quen quixeran. E despois de telo falado entre vostedes e máis eu metino no presuposto. E resulta que tuven que quitalo porque vostedes ainda por riba de facer o que vostedes me pediron. Mire, vostedes son tan pouco xenerosos, reconocéndonos, non nos queren dar nin auga. Eu podo entendelo, pero eso non é forma de traballar. Ala vostedes. Eu metín 25.000 euros para o equivalente ao soldo que cobraba o noso empregado, que pagaba o Concello. Eu metín exactamente igual para os 3 grupos políticos e vostedes zapatearon nas narices. E non como se fora cousa miña. Cando eu estaba cumplindo algo que tiño pactado con vostedes. E metino e túveno que quitar, porque como zapatearon nas narices. Iso non me parece serio. Por tanto, señor Fernández Vázquez, é mentira o do asesor. O do asesor podían ter ustedes. Eu daba, eu non o quixeron. Por lo tanto, é responsabilidade de ustedes. Nos dábamos o que vale o sueldo bruto, non o sueldo líquido que cobra ele, non, o bruto que costaba. Por tanto, sexamos serios. Con respecto a aceptar o que me propón vostede, señor Fernández Vázquez, supoño que, claro, que non está en serio. Porque, é dicir, que retiremos este punto de orden do día, porque vostede, claro, quere regulalo vostede. Bueno, pois eu sinto, pero non estamos en absoluto de acordo. Con respecto ao que decía a señora Varela de modificar a Xunta de Goberno, por suposto, nós lo dixemos públicamente que as comisións de goberno, se hai algún fallo de transcripción ou que sexa, as comisións de goberno que iban ser unha semana como máximo. Por lo tanto, está claro, está dito públicamente, estou no dicindo no pleno, está quedando grabado. Por lo tanto, é como máximo unha semana, faltaría máis. Vamos a ver, vamos dicir unha cousa na prensa e logo non cambiar outra. Se aí lle falta algo, encargo a Maripaz que fale cos servicios de intervención para que así sexe. Por lo tanto, a ver, eu creo que nós non temos en absoluto intención de cobrar máis dunha xunta de goberno a semana, faltaría máis. Señora Varela, é certo que eu dei unha roda de prensa ás 12 e logo que a comisión, a xunta de portavoces foi ás 2:30, pero recórdolle que ás 9:30 chamaron a vostede, propuxémoslle unha roda de prensa, porque propuxémoslle a comisión ás 11, vostede dixo que a hora non podía, eu quería telo antes de dicirlo aos medios de comunicación. Eu dixo nos medios de comunicación ás 12, que foi cando tivemos a roda de prensa. Eu ás 11 pretendía unha xunta de portavozos, para dicírllelo, porque ademais é que foi unha decisión dun momento para outro. Por lo tanto, eu propuxenllo. E o que me dicen, eu non falei con vostede, pero xisto, ou Vila, ou quen falara con vostede, están eles aí de testigos, non o sei. Bueno, se vostede di que non, alguén non di a verdad. Porque alguén do chamou daqui ás 9:30 e propuxolle porque eu non podía nin antes nin despois. Entón eu podía ás 11. E vostede dixo que ás 11 que lle viña mal e poñamos para as 2:30 que era cando podía vostede. E o que me dixeron, para aclaralo entón, pois, para a próxima xunta de voceiros, pois, bueno, falaremos. Entre os que chamaron a vostede, eu non sei, eu digolle que o que me dixeron os da alcaldía, punto. Senón, a reunión, eu quería facer a xunta de voceiros ás 11. Entonces tiña a roda de prensa. En definitiva, mire, eu xa sei que vostedes nese ánimo de non recoñecernos nada, o sea, cando gobernaron, pois, eu creo que aí están claras
e palpables as súas eivas, senón non habrían perdido a alcaldía, se a perderon é por culpa do que goberna, sempre. Cando se perde é por culpa do que goberna, non por culpa da oposición. Pois eu recórdolle creo que nese aspecto, cando queiran, facemos un decálogo e vemos a diferencia que hai de trato con respecto ao que vostedes nos daban a nós. Porque cando eu respondo exactamente igual as preguntas que me responden vostedes, resulta que ahora non lle vale. A mí tiñan que me valer. Cando pido certificado, cando pedín informes, o mesmo. A mí tiñan que me valer, a vostedes non lle vale. Diga que a biblioteca está aí, eso podemos contrastar cando que. Vamos a votar o punto, termino a intervención. Vamos a votar o punto, entón, Bloque Nacionalista Galego, palabra en contra, Partido Socialista, Cristóbal, ten a palabra. Abstención. Perdón? Abstención. Abstención, Usoe. Gracias. Teresa Varela. Abstención. Ben, pois, señor secretario, cos votos en contra do Bloque Nacionalista Galego, abstención do PSOE e máis de Compromiso, cos votos a favor do Partido Popular queda aprobado por maioría. Vale, capo. O punto seguinte é modificación, expediente de modificación de crédito extraordinario 1P 2021. Vai intervir na primeira intervención Paz e na segunda intervención Karen. Ten a palabra a concelleira delegada de Facenda. Activa o micrófono, por favor. Sí, hola, bos días. Sí, escoítase. Bos días. Esta modificación de crédito que se fai con cargo a remanentes de tesorería por un importe de 500.000 euros para cubrir o plan municipal de axudas tanto ao comercio como á hostelería. Evidentemente faise de forma igual tanto para os dous sectores, 250.000 para o comercio e 250.000 para a hostelería. Non teño máis que decir con respecto a isto. Moitas gracias. Turnos de intervención. Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Me admito que me dixo descolocado Paz presentando este punto. Bueno, que se traiga esta proposta e que se diga que non ten nada que decir sobre a mesma, eu creo que requería algo máis, non? En todo caso, bueno, pois nos é unha proposta que ten algo de bo que por fin chega algo, non? Por fin chega algo na súa concreción, pero, bueno, entendemos que non é o desexable nin o que nos querríamos neste sentido, non? Diferenciando, por unha parte, seguramente entre sectores e tamén, ao mesmo tempo, querendo incluir novos sectores e botando en falta que aquí hai xente que non se inclúe, os sectores que sufren exactamente igual a pandemia e as consecuencias dela e do seu peche e que desde logo non se contemplan, non? Por exemplo, estou pensando agora mesmo nos gimnasios que se viron obrigados a pechar e que vostedes non contemplan absolutamente nada, ou sector cultural, etcétera, etcétera, non? Por tanto, e un longo etcétera. Por tanto, eu creo que chegan tarde, chegan, en todo caso, o que sí que lles pido é que as xestionen moito máis áxilmente que outra vez, quero dicir que os trámites administrativos burocráticos non conxelen isto varios meses para que a xente poda percibir estas axudas, no caso da hostelería, o caso do comercio, un caso que eu, bueno, admito que eu son incapaz de entendelo, máximo respeto a quen representa as asociacións e as súas opinións, pero desde ese máximo respeto eu sempre me destaquei por dar a opinión que temos no BNG
temos unha opinión, eu creo que acertada no sentido de que nos sorprende moito que o sector do comercio aposte, que queira apostar por esta vía, non? Unha vía, desde logo, que para nós é unha vía arcaica, unha vía que non dá ningún tipo de resultados, como son os sorteos, non? Isto é algo que leva tantos anos funcionando que xa se deixaba de facer, porque precisamente non repercutía. O único que repercutiu, se somos sinceros, neste Nadal, é que Santiago e as cidades estaban pechados, pero que, desde logo, polos sorteos o problema é moito máis estructural que pensar, como facían anos e anos, que porque ese sorteos a xente vai mercar no comercio de Larín. Eu creo que cando alguén está pasando realmente mal, pois que quere son seguramente axudas directas. Insisto, eso que nós pensamos, vostedes me van dicir que pactaron co sector, eu non o discuto, pero permítanme non coincidir cos representantes dese sector ou con quen o pactaron. Esa é a posición do BNG, non? E, sobre todo, tamén nos sorprende moito, porque ainda creo que aquí hai moita desinformación ou falta de información por parte deste goberno, porque escoitar, como vin esta semana, que se sigue pedindo a exención de impostos ou de tasas no tema do comercio, é que, bueno, o hai descoñecemento, pero o que vostedes non se molestan un segundo en explicarlle a verdade ás asociacións, porque eso non é unha posibilidade real. E non o é porque vostedes non quixeron facelo. E se aún, claro, tiñamos que aprobalo no mes de novembro para que un de xaneiro estivera aprobado e fora aplicable esa ordenanza. E este ano xa non é posible. Eu creo que a xente ten que saber. E non é posible quitarlle os impostos aos nosos comerciantes, por exemplo, a nosa hostelería, porque vostedes negáronse a que esa posibilidade, como nos lle propuxemos, fora posible. Por tanto, ver incluso que hai representantes de comerciantes que fan propostas que eu entendo que fan desde a máxima realidade que viven eles e que é mellor que eles, pero tamén creo que hai que ser sinceros con eles e decirlle cales son as opcións e cales non, e cales, bueno, se acordaron, vayan para diante, e as que non acordaron tamén decirlle porque non son posibles, non? E esa medida que eu creo que é terriblemente equivocada, xunto con outras de comercio que se tomaron, que os resultados están aí, un gasto totalmente inútil, que non trae absolutamente ninguna recompensa para os nosos comerciantes, porque son modelos arcaicos, os que ustedes utilizan. Eu creo que temos un serio problema sumando todas estas actuacións no sector do comercio, non? Por lo tanto, mire, despois hai unha moción. Eu non escoitei ao... Se é despiste, disculpas, e se non, pediríalle saber se van meter 3 mocións neste pleno ou non, porque hai unha moción que tamén vai dar axudas que casi, digo, nestes debates non facer alusión a ela, pois deixalo coxo, non? Porque alude directamente a isto. Entón, quería saber iso. E, polo tanto, eu creo que, bueno, que nós non vamos, desde logo, poñer dificultades para que isto vaya adiante. Eu creo que, ademais, nos no tema do COVID sempre arrimamos o ombro e vamos seguir facendo e que nos poden contar para axudar a xente. Pero, de verdade, que creemos que é un erro como vostedes enfocan o tema do comercio e así o decimos, e creo que, desde logo, teñen que, desde xa, pero de carácter urgente, e así o pido públicamente, que reunirse cos sectores afectados que aquí quedan totalmente illados, e isto xa o pedín cando foi o primeiro acordo que acadáramos, que era bastante máis amplio que este, e que nese sentido exactamente que entendemos, e así compartimos, que estes sectores, hostalería e comercio, hai que axudar, tamén penso que exactamente igual a outros que quedan excluídos e que, se o analizamos, sinceramente, vemos enseguida a conclusión será que precisan exactamente o mesmo trato que estes sectores, non? E que, por lo tanto, hai que facelo e concretalo xa. Pero digo que non pode ser que se voten vostedes por tacticismo, a ver como evoluciona a pandemia, a ver se damos aguantado isto, e coa presión da oposición para que o fagan. Eu creo que teñen que deixar dun lado o tacticismo e poñer o acento na xente e que, por tanto, iso é o que lles ten que ocupar. Botarlle unha man á xente, e eu, ademais, xa para rematar, lle digo unha cuestión, e xa o fixen público estes días nas redes, porque penso sinceramente, vostedes poden facer este tipo de axudas porque nós lle deixamos un concello
tremendamente saneado, unha capacidade económica moi potente para, desde logo, en momentos como este, que ninguén o pensaba, se pudera, desde logo, ter actuacións deste tipo. Se fora ao revés, como nos recibimos o Concello, desde logo, isto non sería posible. Eu creo que iso tamén, que vostedes non o din adrede e o saben de sobra, teñen que poñelo en valor, que nos, desde logo, así o vemos e así o decimos, e creo que estamos no noso dereito. Gracias, moitas gracias, señor Velariño. Turno para o PSOE, quen vai intervir o PSOE? Quen vai intervir o PSOE, por favor? Levanta a mão, e Santalla. Ten a palabra o señor Santalla. Ten a palabra. Activa o micrófono. Aí, xa está. Bos días, non sei se me escoitan. Sí, escoitamos. Bueno, pois penso que estamos nun dos puntos máis importantes do pleno de hoxe. Seguramente, por lo menos é o que máis atención vai ter en cantos a unha boa parte da veciñanza de Lalín. E, bueno, despois da detallada exposición que nos fixo a señora Teniente de Alcalde, eu creo que temos que meternos en fariña. A verdade é que a situación do comercio é de auténtica pena e dá a impresión de que o grupo de goberno non acaba de velo ainda a día de hoxe. Porque un verán prácticamente perdido, un outono moi complicado, solo salvando algo a situación en Nadal, porque efectivamente o cerre de Santiago e iso en algo nos beneficiou, pero temos un xaneiro pois que o comercio non está recuperando nas ventas, como eles din moi ben, nin o 20%. Hoxe acabo de ler unha nota do comercio que sale pública onde se pode perder ata o 80% do noso texido comercial. Todos sabemos o que conleva eso. A pérdida de postos de traballo nun Lalín que xa perdeu moitos postos de traballo, especialmente en mulleres. Todos recordamos, e non fai falta facer alusión en instrumentos a onde se perderon os seus postos de traballo, pero a situación está así de complicada. A día de hoxe, que se fixo? Bueno, pois a parte do señor Crespo aludir de forma permanente como muiño en vau, é que vostedes romperon o consenso, é que vostedes romperon o consenso, é que vostedes... Así, cada intervención que fai, o señor Crespo alega que rompemos o consenso. Nós queremos neste tema, señor Crespo, noutros tamén, e neste tema queremos consenso, porque a veciñanza e os sectores afectados, en este caso, pues, a hostelería, comercio, perruquería, todos, eu non quero deixar, por non nomealos, non quero deixar ningún atrás, necesitan de axudas e necesitan, se fose posible, do consenso. Pero nós, en todo caso, pois as axudas que plantexamos dixémollas moi claras. En todo caso, señor Crespo, está claro que con rifas non se arregla a situación dun sector que está sufrindo tanto. Eles mesmos lle dixeron, fai poucos días, que necesitan axudas directas. Está claro que cobrando os impostos íntegramente nunha situación onde non ganan nin para pagalos, non se arreglan os problemas do comercio nin da restauración. Lóxicamente, cobrando tamén todas as tasas, tampouco se arregla. E dicía o concelleiro anterior, vostedes hasta teñen a sorte neste caso, e afortunadamente, que hai presuposto. E ao haber presuposto, teñen que priorizar as súas vías de Estado. E en estes momentos, señor Crespo, é máis hora que nunca de volcarse cos sectores afectados. Mire, 500.000 euros é algo, hai que reconocerlo que é algo, non cabe a menos duda e hai que valorarlo. Pero 500.000 euros é insuficiente. Cando nós lle fixemos a nosa proposta, xunto con compromiso por Lalín, xa fará 2 ou 3 meses deso, porque, entre outras cousas, adelantámonos aos acontecimientos que é o que debe facer un bo político. Usted presume de selo, pero está claro que non o é, porque senón daríase cuenta perfectamente que estes tempos
iban vir así. E xa lle facíamos un plantexamento a lo menos de 1 millón de euros. E vostede, como sempre, pois en este aspecto sigue sendo rácano, non é rácano así, efectivamente, cos salarios, porque xa vemos que incluso nese aspecto tamén con todo o respeto do mundo, pero lle quero dicir na oportunidade que me dá esta intervención que vostede minte hasta cando ten que citar o salario. Mire, se están publicados, polo tanto, se están publicados os de todos, vostedes, os que cobran, e incluso os que cobramos a oposición por asistir a plenos, non ten por que mentir neste tema. Pero non quero desviar en absoluto a miña oportunidade de intervir e, polo tanto, quero facelo dicíndolle: ten que poñer vostede unha partida presupuestaria suficiente para que cheguen as axudas directas a todos os sectores, pero tamén ao comercio, que non están presupostadas as axudas directas, e teñen que poñer vostedes en marcha o que nós xa lle plantexamos tantas veces, que son os bonos para que a xente compren no comercio de cercanía. Esa sí que podría ser unha axuda importante para o comercio. En estes momentos, señor Crespo, o comercio de Lalín necesita un rescate. Pensio e vai ter o apoio dos socialistas sempre que sexa por esa vía. Muchas gracias, señor Santalla. Turno para Compromiso, que interven. Ten a palabra. Bo día. Entendo que se me escoita, non? Sí. A verdade é que sinto un pouco de vergonza que nestas circunstancias estivésemos unha hora falando de soldos e salarios e retribucións de políticos. Isto é o primeiro que teño que decir, que é sorprendente que se trouxera este tema a debatir no pleno coa que está caendo. Non sei que pensará a xente que nos pode estar escoitando. Pasando ao punto que estamos falando neste momento, eu quero dicir que é unha cuestión absolutamente neurálxica no pobo de Lalín. Sabemos a cantidade de persoas directa e indirectamente que viven do comercio e da hostelería e que están dicindo que as achegas son, en algún caso, a consideran como unha esmola. Porque, claro, en un orzamento de 19,4 millóns de euros, adicar 250.000 euros ao comercio e 250.000 euros á hostelería, estamos falando que cada un vai levar aproximadamente un 1% deste orzamento que vostedes decían récord en ese momento. É dicir, o compromiso é absolutamente ínfimo para o que tiña que ser. O compromiso é escaso e vai dar malos resultados. Onte, ao acabar a reunión da hostelería, chamábanme hosteleiros contándome que se falara nesa reunión. Eu preguntáballe se estaban de acordo co que se chegara, e algún decíame, parece que algún dos negociadores sí, pero o resto non, porque as cuantías das que estamos falando poden nos chegar incluso para pagar as tasas durante 2 anos, as tasas que nos pasan, pero non nos axudan absolutamente nada máis, non? E entón, claro, eu o que lle quero decir ao grupo de goberno e tamén ao alcalde, para que se está en política, sobre todo o señor Crespo e a señora Fernández Lamela, non? Que son, digamos, os que teñen competencia máis directa sobre este tema. Para axudar a xente canto máis o necesita ou para estarnos dedicando a outro tipo de cousas. As críticas por parte do comercio estamos as volvendo a ver en colectivos que representan a máis de cententas, dicindo que se lles enganou, que as propostas que levaron ás negociacións que non se tiveron en conta, non o digo eu, o están dicindo eles, evidentemente, que se negaron, como sabe todo o pobo de Lalín, a quitarlle as tasas como están facendo en outros comercios, que as cuestións como os bonos que propoñía Compromiso, que funcionaron perfectísimamente en outros concellos, aquí non se quixeron poñer en práctica, simplemente porque quen os propoñía non era o grupo de goberno, máis concretamente Compromiso, e así funcionan vostedes, porque para vostedes é toda unha guerra política, é todo ou conmigo ou contra min, todo que non sabe da nosa iniciativa é un ataque á liña de flotación do Partido Popular, e así non se funciona. E xa escoitei 2 veces durante este pleno a Crespo Iglesias dicindo que Compromiso e o PSOE que romperan o consenso. Oiga,
tendemos a man no pasado pleno, e vostedes tamén, teño que recoñecelo, e volvímonos a reunir para falar de diferentes cousas. E iso non o din. E foi un achegamento entre goberno e oposición. As propostas que se fixeron ali puderon gustar máis ou menos, pero volvimos a falar. Non é certo que se rompera o consenso. Tendémonos a man uns a outros e volvímonos a falar. E están co texe-manexe político de decir volver a falar de hai 2 plenos cando se ve unha moción, cando ese episodio xa se tiña separado. Ou xa se tiña superado. Entón, vostedes verán, eu dígolles que van ter un serio problema co comercio de Lalín. Eu dígolles que van ter un serio problema coa hostelería de Lalín. Seino, estou no vendo, percibo e escoito. E eu de verdade que non o desexo. E sabe por qué? Porque vou moito ao comercio de Lalín, e vou moito á hostelería de Lalín, e vexo como sufren. E o mellor, algúns de vostedes, se tivesen máis os pés no chan, e non digo en este caso a Concelleira de Comercio, porque ela ten un comercio e sabe perfectísimamente a realidade do que é. Exclúo a ela deste caso, en este momento. Pero si, como din os hosteleiros, está aquí escrito, algúns tivesen pasado polos comercios a preguntarlles como é o seu día a día, como ven o futuro inmediato e a corto plazo e a medio plazo, se van a poder seguir estando abertos. Si é certo que di o presidente de Estrella Galicia que en este momento 100.000 establecementos de hostelería xa pecharon dos 300.000 que hai en España. Se todo isto vostedes os tivesen claro, seguramente se arremangarían un poquinho máis e poñeríanse a traballar. E señora Fernández Lamela, eu advertínlle que dificilmente estas axudas iban a chegar antes da Semana Santa. Vostede no pasado pleno dixo que iban a estar a principios de ano e sabe que técnica administrativamente é imposible e non se pode enganar, non é a palabra, porque eu dubido que vostede teña mala fe en esta cuestión, senón descoñecemento administrativo. Non tengo experiencia, non tengo o mellor coñecemento administrativo, porque dubido que teña mala fe. Pero sabe que os trámites administrativos son o que son. Outro día en rolda de prensa o señor Feijóo decía que dende que se comenzan a tramitar as axudas ata que chegan finalmente pasan aproximadamente 89 días. Eu quero lembrar que o 11 de novembro do pasado ano houve unha manifestación en Lalín na que vostedes sorprendentemente foron para despois non facer nada. E que dende aquelas aínda non se percibiu un só euro público do Concello de Lalín por parte de ninguén en este pobo. E poden seguir dicindo que é o Concello que máis achegas fai, pero hai que saber facer as achegas tamén, porque non hai que dilapidar os cartos públicos. Cando chegamos ao goberno, cada lalinense debía 270 euros. Cada lalinense debía 270 euros. Cando marchamos debía 0. E agora, grazas a eso, poderase intentar axudar aos sectores máis afectados. Afectados non, afectados. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para Karen Fernández Lamela, a Concelleira de Comercio. Moi ben. Escoitaseme. Si, a escoitase vos a todos. En canto que sale o aparatiño ese de baixo, o micrófono ese, estades falando, estades en línea. Se non se escoita, non preguntedes se se escoita, se non se escoita xa vos lo digo eu, vale? Estou coordinando isto, entón se eu vexo que o falades e non se escoita, xa vos lo digo. Gracias. Vale, perfecto. Bos días a todos e a todas. Eu voume ceñir ao punto, ao expediente que levamos. Karen, por favor, Karen, hemos falado de, máis ou menos, na primeira intervención 5 minutos, esta é a segunda, é máis breve, son 3, bueno, pasa algo, pois, pasaronse todos nesta primeira intervención, así que pasaste vos todos, ou pasaron, menos Maripaz, pasaronse todos de tempo, por lo tanto, procura ser o máis exhaustiva posible. Gracias. Eu vou procurar non pasarme. Bueno, pois con este expediente que imos aprobar hoxe en pleno, imos a destinar as axudas ao comercio e á hostelería 500.000 euros. Unha cantidade moi importante, como ustedes saben, miren por onde o miren, e que supera ampliamente a que van a dar moitos concellos. Estos 500.000 euros son o 2,6% do orzamento municipal, moi por riba do 1% que están a falar algunhas formacións políticas, como o PSOE, que debería de ser a porcentaxe ideal que deberían de poñer todas as administracións en riba da mesa. É superior ao porcentaxe que dedican outros concellos da nosa entorna e da nosa provincia. Para darlles un dato, o Concello de Pontevedra habilitou, fai uns días, unha liña de axudas de 1,2 millón de euros,
que saca dos orzamentos máis importantes da historia. Esta cantidade, en relación ao orzamento, quédase só no 1,5%, ou sexa, un punto menos do que dedicamos en Lalín. Ademais de que Lalín xa sería a segunda línea de axudas que se saca, e que sumando a anterior, iríamonos a casi 1 millón de euros entre as dúas campañas, cando a maioría dos concellos da nosa entorna sacou unha línea ou ningunha. Agora agardamos que as demais institucións axuden a incrementar estas cantidades importantes que pon o Concello de Lalín. A Xunta xa se pronunciou estes días, como ben sabedes, que aportará unha cantidade importante nunha segunda línea de axudas. Na primeira, xa sacou preto de 500.000 euros para a hostelería de Lalín. De momento, a Diputación aínda non concretou ningunha cantidade nin apoio a estes sectores. Estas axudas que van chegar aos petos do comercio e a hostelería que agardemos lle axuden a paliar un pouco os efectos da crise do COVID, tanto ao comercio como a hostelería. Evidentemente, incluyense tamén os gimnasios, como antes falabades deles, pois tamén puntualizalo, que tamén se incluyen os gimnasios. E, bueno, como digo o alcalde, que é medible non é opinable, o 2,6% do orzamento municipal creo que non está moi mal e non teño nada máis que decir. Moitas gracias, Karen, e gracias que... Busco o señor Vilariño, ten a palabra. En plan puteo escoita, señor. Sí. Vale. Nada, mire, eu agradezco este debate. En todo caso, mire, eu pidolle dúas cousas. De verdade, insisto, que o comercio require darlle unha volta, require de medidas máis valientes, máis novedosas e máis decididas. De verdade, eu digo con perspectiva, podo estar equivocado, non lle digo que non, pero sinceramente algo que creo e que falo con moitos comerciantes que escoito cal é a súa situación, que xa era unha situación, cuidado, moi delicada antes desta pandemia, vale? E que isto veo agudizar, o que parece que isto é algo que ten máis calado, non? Pero que tamén, se xamos sinceros, a viña arrastrado por un novo modelo e por unha situación económica desde logo difícil, non? Evidentemente. Por lo tanto, nos entendemos que o tema do comercio require outra volta. Agradezo que me dido o tema dos gimnasios, porque entendo que requiren desa axuda que lle fixen mención a ela, pero tamén penso que a maiores outros sectores teñen que incluirse nesas axudas. E tamén yo digo, e non é de verdade por querer meter un dedo no ollo, hai capacidade económica, porque así o anterior goberno xestionamos ben as arcas desta casa, e, por lo tanto, eu creo que non hai mellor xeito de gastar os cartos que outros fomos capaces de xestionar e de ter para este momento. Non vexo algo que sexa máis prioritario que invertir en futuro, invertir no que son os nosos veciños e veciñas. E por iso eu digo que o BNG poden contar con nós para todo o que sexa ir nesta línea. Nos intentaremos axudarle no que de nós humildemente dependa, pero sí que creo que van vir uns meses moi difíciles, con as consecuencias posteriores tamén moi profundas, e que imos requerir de ter este músculo económico, de ter apostas claras, pero insisto, desde unha perspectiva moi ambiciosa e non pensando no tacticismo que eu percibo a veces, non? Que vostedes para movelos hai a veces que culparlle para que reaccionen, e sobre todo lle pido máis axilidade, porque insisto, desde que isto está pasando até que cheguen a ingresarse os cartos, pois todos sabemos o que tarda, non? Por lo tanto, penso que hai que ser máis áxiles para que lle cheguen canto antes a xente, non? Moitas gracias, señor Vilariño. Turno para o Partido Socialista. Tengo a palabra o señor Santalla. Moitas gracias. Bueno, pois a señora Karen Fernández tampouco nos acabou de detallar, e sí que agradeceríamos moito se é capaz de detallar se o comercio pois vai a ter axudas directas con respecto ao presupuesto do que está falando. Volvo a insistir, o presupuesto é absolutamente insuficiente. É un presupuesto de 500.000 euros, pero é absolutamente insuficiente.
Non cabe duda que fai falta presupuesto tamén para a administración do comercio, pero, señora Lamela, o que lle estamos dicindo e o que se está pedindo o comercio son axudas directas. E eu tampouco, cando falo do comercio, quero deixar a ninguén fora. É dicir, claro que falamos do mundo da cultura, falamos dos autónomos, falamos do comercio, falamos das perruquerías, falamos dos gimnasios, é dicir, que nadie, señora Lamela, señor Crespo, se quede fora destas axudas. E aí este tema das axudas directas, volvo a insistir, para o comercio non queda en absoluto nada claro. Se chegase a ser que nós esperamos que, desde logo, íbamos a loitar por as axudas directas, porque así nos lo pideu tamén o comercio e nos lo están pedindo, desde logo, todos os sectores implicados, está claro, señora Lamela, que as axudas son absolutamente insuficientes. Non é que llo digamos os socialistas, é que llo están dicindo tamén eles, incluso, están dicindo públicamente. E sabemos tamén que llo dixeron a vostede personalmente de que o sistema non valía e as axudas, de logo, non chegaban. Eu concordo co señor Vilariño. É dicir, afortunadamente, o señor Crespo deixou un concello absolutamente hipotecado, no cual, agora mesmo, se fora así, teríamos máis dificultades económicas en poder axudar aos sectores económicos afectados, pero ten un concello absolutamente saneado. Por lo tanto, cando se fala do presupuesto de 2,6 millóns de euros, señor Crespo, perdón, do 2%, cando se fala do presupuesto de que van a poñer un 2,6% do presupuesto, hai que entender, penso que ven as cousas. É dicir, ese é o presupuesto que aprobou vostede, efectivamente, pero estamos falando de que este presupuesto vai a ter consigo fondos adicionales da Xunta de Galicia, vai a ter fondos adicionales do Estado e vai a ter, desde logo, os remanentes dos que usted normalmente non quere facer ilusión, porque sabe que é unha xestión moi importante e boa do anterior goberno. Así que nós non podemos gozar deste consenso, inda que claro que lle pedimos consenso. Non cabe a menor duda, señor Crespo, volva vostede ao consenso. O que pasa é que cada vez que nós lle pedimos consenso, vostede volve á retórica que mencionaba o señor Cuíña, volve á retórica de que ustedes. Non somos oposición, nós temos un contacto, desde logo, estamos en contacto permanentemente ca nosa veciñanza, mais estamos en contacto cos sectores afectados, e usted, que nunca me reconoce nada, señor Crespo, al menos reconocerame que para isto teño bastante máis olfato que a vostede, porque vostede, o olfato que ten, bueno, pois é, desde logo, debido a súa casa, subirse ao coche oficial, subirse a súa oficina, baixar por o seu ascensor privado, volverse a subir ao coche oficial e marcharse. Pero eu levo toda a vida mallando un ferro frío, señor Crespo, e, polo tanto, destas cousas, se usted me permite, seille como mínimo, tanto como a vostede. E vai ter un problema vostede grande. Eu xa vexo que todos os plenos usted llos dedica... Señor Santalla, habíamos acordado 3 minutos, leva 4 minutos, por favor. 3,57. Bueno, sí, pero son 4 minutos, ya habíamos quedado 3. Sei que todos os plenos llos dedica... Vale, de acuerdo, o que vostede queira, pero resuma, por favor, resuma o que queira, digo o que queira, pero resuma. Non sabe vostede o que nos reconforta aos socialistas que nos dedique así todos os plenos. Nós imos seguir ca nosa actividade política con absoluta normalidade. Increíble. Señor Cuña, ten a palabra. Ten a palabra, señor Cuña. Aí. Agora, é que non me aparecerá o aviso en pantalla. É polo retraso que decía que tiña o señor Vilariño. Digo, por a mesma circunstancia. Bueno, ainda que non son concelleiro de comercio, vou intentar ter un certo coñecemento da cuestión sen ter que lelo o que me prepare ninguén. Efectivamente, un orzamento de 19,4, 250.000 euros e 1,2, como dixen en prensa, máis 1,2 en hostelería. Bueno, podemos falar do 2,6, non hai ningún tipo de problemas. Para nós, absolutamente suficiente en un concello solvente. Pero é unha cuestión de non perder moito tempo, simplemente escoitar as persoas afectadas. Entón, eu, para rematar a miña intervención, porque eu non o podería decir con mellores palabras, vou ler en 45 segundos, que estará dentro do tempo que teño eu, o que di unha comerciante do centro de Lalín.
que creo que resume perfectísimamente, que eu insisto que eu, con maior ou menor capacidade dialéctica ou de fluidez de palabra, non o diría mellor que era. E di o seguinte, di, salvemos la Navidad, decían, e agora tocará salvar o cocido, porque é máis necesario invertir 13.000 euros en charangas que axudarnos. Non sei como non se pode dormir de noite sen ter remordementos. Eu se vira o pobo afogado, dende logo pelexaría por toda a axuda posible para ofrecer. Pero non somos nada, e non somos nada porque durante todos estes meses quen se tiña que presentar comercio por comercio, preguntar se necesitábamos algo, non o fixo. Que nos tiñan que eliminar as tasas e non se pode porque aínda por riba lles damos máis traballo. O mismo traballo que nos dá a nos pagar todos os gastos que temos mes a mes. Eso sí, podemos ir rezar todos xuntiños que eso é un ben de primeira necesidade. Señoría, non teño máis preguntas. Gracias, ilustre. Ben, vou a poñer o tempo para que despois non diga Teresa Varela. A verdade é que temos que comprar un equipo que sexa automático, senón eu aquí parezco un operador de... parezco un DJ, porque pro teléfono que marca o tempo, outro, que o YouTube que non vai, que sei que vai con retraso, cunha pestaña que se... Bueno, son líos do oficio, pero normal. Ben, para moi brevemente, señor Vilariño, bueno, que non está, entón non o vexo aí, entón pois vou a empezar por Santalla. A ver, señor Santalla, eu non vou a ser cáustico como é ás veces o noso compañeiro Rafael Cuiña, dando a entender que Karen lee e non tal. Porque se quixera ser cáustico, poderíalle decir que a palabra presuposto vostede utiliza dunha maneira ilóxica. O presuposto é unha cousa. E o que vostede dice é outra. Chámalle presuposto a casi todo. Por tanto, non. Non é unha cantidade que dentro do presuposto poñemos para eso. Señor Santalla, dice que o presuposto é insuficiente. Pero se o PSOE está falando do 1% a nivel Galicia, o PSOE, os seus chefes, pregúntelle aos seus chefes, non mo ten que preguntar a mí. O PSOE está falando a nivel Galicia que a Xunta debía poñer unha cantidade, que as diputacións deberían poñer o 1% e os concellos o 1%, e faríamos un gran plan de rescate. Cousa que eu estou de acordo, vaya por diante. Pero é que máis, eu estou de acordo, alguén me dice aí, creo que o señor Vilariño, nós temos unha moción hoxe fora do orden do día, porque hoxe a tarde hai unha reunión tremendamente importante onde creo que as diputacións deben entrar. E, polo tanto, nós temos dúas mocións, vamos a suprimir a segunda, e temos unha fora do orden do día que é esta, porque ten que ser urgente porque é da hora, porque realmente é o Plan Valencia, que é o que pretendemos, o mal chamado Plan Valencia, que non existe eso. Por tanto, nós vamos defender que a Xunta poña unha cantidade como mínimo 50%, as diputacións 30% e os concellos 20%. Pero se nós temos que poñer máis ou menos, estamos dispostos. Pero queremos que haxa un consenso en Galicia. O que non pode ser, señor Santalla, que aquí cada un chifle por o seu lado. Mire, o seu partido, señor Santalla, non é precisamente modélico na hora de fazer as cousas a tempo. Se alguén non chega a tempo é precisamente o Partido Socialista. E iso vostede debería saber. E na pandemia, canto terá que rascar o Partido Socialista? Cantos cartos nos dou aos concellos que nos iba a dar algo aos concellos polo tema do COVID? Cero. As autonomías, aos concellos cero. E iso que dixo que nos iba a dar algo, o ministro. E non nos dou nada. Abel Caballero, presidente da FEN, tamén dixo que nos iba a dar algo e non nos deron nada. Por tanto, señor Santalla, home, non nos pretenda dar leccións pertenecendo a un partido que é o menos indicado para dalas nesta materia. Por tanto, mire, se o seu partido a nivel de Galicia dice 1% e nós poñemos o 2,6% solo nesta atacada, máis outras cousas que levamos gastado, máis o que puxemos o ano pasado, que é máis de outro tanto. O presuposto do ano pasado eran 14 millóns e pico. Por lo tanto, puxemos máis do 2%. Hombre, pois eu creo que menos mal. Eu xa sei que para vostedes nunca lle chega nada, dá igual. Se nós dicimos, como se dicimos agora 3 millóns, vostede iba a dicir que é insuficiente. Por que? Porque non é correcto. Porque que pasa? Que o de diario non hai que facelo. As pistas cando teñen baches non hai que baixalas.
o alumbrado non hai que pagar a luz, o alumbrado público non hai que repoñelo, hai que pagalo. O que é competencia municipal non o farían. Que non viría a vostedes entonces darnos caña por eso. Por lo tanto, hai que ser coherentes. Aquí os que gobernamos todos sabemos das dificultades que hai. E se vostedes gobernaran, que nos viría. Pero, claro, ahora como non gobernan, pensa que todo monte orégano. Señor Santalla, nós temos os pés no chao, tanto como pode telo vostede. Eu non digo que máis, pero polo menos tanto. E mire, pareceme indecente que vostede me diga a min, xa atacándome no persoal, que se queixa vostede por que ataco eu. Se quixera atacalo, que as cantidad de incongruencias que ten vostede, pero xa decidín pasar. Como dice vostede que eu teño un ascensor privado? Mentireiro. Desde cando hai un ascensor privado no Concello? Mentirán, é un mentirán. Parece mentirán vostede. Ou é que vostede non veo ao Concello? Bueno, vostede do Concello a mellor nunca subeu a alcaldía, non o sei, supoño que sí. Pero sabe que hai 2 ascensores. E os 2 son para todo o mundo. Por tanto, por favor, non me diga, dice, que chega usted no coche oficial. Oiga, mire, o coche oficial, creo, perdón, estou no turno da miña palabra. O coche oficial, e o asegúrolle, que utilizo o xusto. Creo que utilicei 4 veces neste mandato. 4 veces. Xa está ben de que vostede, a malo señor Peña, diga que utilizo o coche oficial. Sempre o coche oficial. Eu ando no meu coche. Andaba moito máis antes. Tiña moitas máis ocupacións. Andaba moito máis antes. Antes andaba moito, de acordo? Bueno, aprendín e ando no coche oficial o xusto para ir cando hai un acto. Ou a entrevistarme ca presidente de Diputación ou con un conselleiro. Punto. Ou a Madrid, que ainda non fui ninguna vez, por certo. Por tanto, non se xa mentirán, este Concello, señor Santalla, entérese, non ten ascensor privado. Señor Cuña, das palabras non me queixo. As palabras levas o vento. Falar é moi fácil. Actuar é máis difícil. E mire, vostede de falar sabe. De xestionar non moito. Permítame que aí creo que estamos como mínimo á altura de vostedes. A tripartito. Señores da oposición, salvo o Bloque Nacionalista Galego, que nesto do COVID foi o máis coherente con moito, e non teño que votar eu flores a Paco Vilareño, porque ademais, eso hasta é malo para el. Pero nesto do COVID foi o único da oposición que estuvo á altura. É certo que nos dá caña, normal. Non hai un goberno que non leve caña nun proceso como este. Concho, por lo menos, sabemos de que cando se pacta unha cousa debese cumprir. Por tanto, eu sinto moito, nós poñemos 500.000 euros encima da mesa. Probablemente isto non é que romperamos o consenso, señor Cuña, é que isto nos dixemos que cando vostedes o romperon íbamos a pactarlos co sector. Por tanto, non se preocupe que estes cartos son para darlle aos hosteleiros e aos comerciantes da maneira que decidamos entre eles e nós. Hai un principio de acordo, o que me pediron os hosteleiros, pode ser ese ou non, porque agora temos, sabe vostede que se habilitan 500.000 euros, temos 20 días de exposición pública e a partir de aí podense distribuir. Por lo tanto, nós temos unhas bases, na reunión e onte limpe as bases, porque están sin informar por o secretario e máis pola interventora, temos unhas bases feitas, susceptibles de modificar, non teño ningún inconveniente en enseñarllas a vostedes tamén, pero xa lle digo eu, actalo non, eu enseñollas para que vostedes non é xunta de portavoces, digolle o acordo ao que chegamos. Entón, non se preocupe que nos comerciantes e nos hosteleiros eses cartos vanse gastar no que digan eles. Punto. Así de sencillo. Quedan uns 20 días, eu sobre todo espero, e aí é o que lles quería contar, espero, por favor, que se entre o sentido común en Galicia e se faga un plan de rescate. Xunta, diputacións e concellos. Entón sí que van a percibir unha cantidade bastante significativa. Ese é o que eu pretendo, por iso quero entrar no Plan Valencia. Entón, imagínese se nós con isto que poñemos é o 20% do que teñen que poñer os outros. Imagínese, se nós poñemos 500.000 euros e é o 20% o que ten que poñer a Diputación e a Xunta, bueno, multiplicamos eso, pois, sencillamente, por unha barbaridade. Por tanto, ya viñera o Plan Valencia. E nós probablemente teríamos que poñer menos e terían máis beneficios os hosteleiros acaban de así. Pero, en todo caso, hoxe hai unha reunión importante á tarde entre os hosteleiros e a Xunta. Espero que as diputacións entren, porque as diputacións non todas queren entrar. E se hai que poñer o 20%, nós estamos dispostos. E se hai que poñer o 1%, moito máis. Nós poñeremos moito máis. Nós de entrada xa estamos poñendo 2,6. Por lo tanto, nós non imos poñer 1%. De entrada estamos poñendo 2,6. E o que pido só a nivel Galicia é 1%.
Moitas gracias. Vamos a votalo. Señor secretario, vamos a votalo. Bloque Nacionalista Galego, señor Vilariño. Abstención. Abstención ao Bloque Nacionalista Galego. Partido Socialista, señor Santalla. Román, activa o micro. Abstémonos. Abstención. Compromiso. Perdona, ahora. Digo que se nos coita ahora. Sí, abstención. Gracias. Abstención. Señor secretario, cos votos a favor do grupo de goberno e que a abstención dos 3 grupos da oposición, perdón, Paco Vilariño votou en contra. Ou abstención, perdón, é que me perdín aí. Paco Vilariño en contra ou abstención? En contra, me parece. En contra. Abstención. Paco, abstención. Pensé que fora o baño, perdón, sí, abstención. Vale. Ahora xa está aí, Paco. Entón, que a abstención dos 3 grupos da oposición e co voto a favor do Grupo Popular queda aprobado con maioría. Imos que a primeira das mocións, porque a segunda retirarémola, polo que lles comentei antes da moción do Plan Valencia, que vai queremos mostrar a nosa postura antes da negociación desta tarde. O punto 5, moción do Grupo de Goberno para solicitar a aplicación dun IBER, perdón, moción do Grupo de Goberno para solicitar a aplicación dun IBER reducido de electricidade no Concello de Lalín. Ten a palabra o Concelleiro de Medio Ambiente e Novas Tecnoloxías, César Reboredo. Active o micrófono, por favor. Xa está. Hola, bo día. Como todos sabedes, estamos nunha conciencia social de que a cousa desta enerxía, de que agora en España temos un IVA dun 21%, que é un imposto moi alto, básicamente para este tipo de produto. O que vamos con esta moción é facer pedir para que a ver se pode rebaixar o IVA a máis baixo, non? O Goberno de Madrid, de momento, non tomou ninguna decisión ao respecto, ainda que ten todo xa encima da mesa. Houve un temporal de neve, houve moita demanda de enerxía que afectou todo o país. Galicia afectou menos, porque o temporal pasou-nos de lado. O precio do megavatio disparouse, basicamente. Nos queremos loitar contra isto da pobreza enerxética, sobre todo coa poboación máis vulnerable, non? Sin embargo, temos aí o goberno portugués que decidiu rebaixar o IVA un 6%, do 23% ao 6%, creo que se lle concedeu. Eu creo que é importante, non, que isto se leva a cabo. Dende aquí, do noso Concello, vamos a pedilo, non? Pedimos esta moción que esta medida que se aplicou no país veciño, pois que en España, que comparte o mesmo operador no mercado eléctrico, se aplique igual no noso, no que nos toca no noso Concello. Se Portugal aplica a rebaixa eléctrica, pois España tamén debería poñerlo. Temos o mesmo operador, xa digo, só é cuestión de vontade política, non? A vontade política, é dicir, que o goberno da nación, é dicir, o de PSOE e Unidas Podemos, parece que non teñen ou que non lle deixan facer, non? Non sabemos. Porque as únicas declaracións que fixeron ao respecto, a ministra de Facenda e voceira, María Jesús Montero, dixo que Bruselas non permitía alcanzar o tipo reducido de luz cando é unha flagrante mentira, non? Do dito feito, pois, hai un treito, non? Eu creo que pedimos ao goberno que aplique unha reducción de IVA semellante de Portugal, porque son moitas as familias que están pasando dificultades enerxéticas neste momento. Hai certo que noutros países europeos teñen 4 países que teñen o IVA máis alta que nós e os demais todos teñen os IVAs o IVA un pouco máis abaixo. Isto significaría unha rebaixa importante no recibo da luz e, para a primeira intervención non ten máis nada que dicir.
Gracias, señor Reboredo. Permítanme un segundo que ten problemas o secretaria, dícenme que teño que pasar a palabra. A ver, que houve un fallo e o secretario quedou descolgado. A ver. Sí, Carlos, estou pasando a palabra. No se ve nada. Ahora sí, sí, las escucho perfectamente. Vale. César, quería vostede falar algo? No, o sea, simplemente en la votación anterior el bloque se abstuvo, ¿no? Se abstuvo, sí. Abstención de todos os grupos da oposición e a favor o goberno. Vale. Continuamos, despois da intervención de César Reboredo, continuamos agora con Bloque Nacionalista Galego. Cambioume aquí todo. Paco, ten a palabra. Ben, mire, esta moción é rizar o rizo da demagoxia, do localismo incluso, porque a verdade é unha boa o galla sexa posible, non? Porque a máis vostedes, bueno, eu cando lle chegue esta moción a onde ten que chegar, eu supoño que terán un bo día gracias a vostedes, porque pedir, solicitar ao goberno de España a ampliación dun IBE reducido da electricidade fixado no 6% no Concello de Larín, o sea, vostedes están pedindo que se baixe o IBE para o Concello de Larín, de verdade, bueno, pues ten moito mérito esta moción, eu creo que vai ter, bueno, van ter moitísimo en conta ali no Estado e que, vamos, vai ser un antes e un despois e que vostedes o fan con máximo propósito constructivo e sabendo que vai ter, ademais, unha incidencia importante, non? De verdade que é ridículo o plantexamento xa inicial. Vaya por diante e que vostedes son incapaces de aguantar incluso a propia risa neste sentido, porque saben que é un auténtico despropósito. Segundo, vostedes, a ver, son bastantes hipócritas, digo en termos políticos, sempre, digo nesta materia, e non por vostedes a nivel local, sino polo partido no que vostedes militan. A ver, o tema da luz aquí chamanse, ten un problema importante que se chaman portas xiratorias. E as portas xiratorias, bueno, cada vez que xiran, pois fan que a xente teña moito frío nas súas casas, pero unha pouca xente, uns bastantes cargos do PSOE e do PP fan que cobren uns salarios indecentes. E nin o goberno anterior quiso modificar isto, nin o goberno actual parece que o quere facer. E ese é o problema de fondo, é permitirlle nun sistema a estas empresas que fagan o que lle dá a real gaña. Pero o problema non é que as empresas fagan o que lle dá a real gaña e en plena pandemia e en plena ola de frío teña unha suba espectacular a luz e que, polo tanto, a xente non se poda permitir ter a máis mínimas condicións nos seus fogares polo custo que isto supón, non? Pero isto xa non vende agora desta suba, isto xa é un debate que nos temos dado en múltiples ocasións, non? E que, polo tanto, claro, o problema non é que as empresas queiran e funcionen con falta de ética absoluta, senón que o problema é quen lle permite. Se lle permitiu antes, se lle permite agora, e desde logo se lle permite porque é evidente que esas portas giratorias teñen un peso importante nas estruturas dos partidos, porque senón ninguén entendería que algo así, incluso Francia, non? Que é un modelo de, vamos, que eu creo que non é un modelo de comunismo que ninguén poña de exemplo, pois até unha das empresas estatais de maior importancia que ten o 60% da luz é pública, non? Aquí nunca se quiso facer nada ao respecto e se trata a luz, que é un ben imprescindible para os fogares e para a xente, como se fora un luxo, e a máis, no caso de Galiza, chamase espolio enerxético. Por que? Porque nós somos produtores de luz, que vostedes non din isto. Nós, como país, sufrimos as consecuencias de xerar luz. Non somos excedentarios, somos produtores, producimos moito máis que o que consumimos. O normal é que a un galego lle saíra máis barato o seu recibo de luz que un madrileño, que non sufre as consecuencias de xerar desde logo a luz, non? Pero non é así. E a nosa xente, os galegos e galegas e as nosas empresas tampouco se ven beneficiadas, obviamente, dunha tarifa galega como BNG leva solicitando e que vostedes no Parlamento galego votan sistemáticamente tamén. Mire, eu creo que está ben facer mocións cara a galería, está ben para perder o tempo, non para outra cousa, e esta é unha delas. Podemos tratar o tema da luz con seriedade, que eu creo que, como BNG sempre fai,
ou podemos tratalo con a demagoxia de que parece que vostedes nunca gobernaron en Madrid, ou fai 70 anos que gobernaron, cando ainda non había luz e as velas eran o que se levaba daquelas, non? Ou, desde logo, asumir o papel que vostedes e o PSOE a nivel de Estado teñen para que isto se produza, non? Por tanto, eu creo que o que pasa é, obviamente, por non permitirlle a estas empresas estes monopolios que na práctica teñen, e claro, e facendo unha reflexión, eu supoño que os 21 daqui, sexan do partido que sexamos, pois coincidimos que é un auténtico desmadre e que a xente non se lle pode ter con un déficit enerxético tan importante e con esa pobreza enerxética, porque desde logo... Terminando, señor Vilariño, por favor. Ten unhas consecuencias nefastas. Listo. Moitas gracias. Partido Socialista, quen vai intervir? Quen vai intervir, por favor, que levanta a mão. Cristóbal, ten a palabra. Ben, pedirei ao señor presidente que ahora sí falaría da falta de elegancia, que cando terminen as intervencións dos distintos concelleiros que podemos intervir, que se absteña de comentarios como increíble ou gracias ilustre. Eu creo que non ven a nada. Outra cousa é as expresións que utilizo despois cando usted interveña e fago que sexa, pero rematar a intervención dun voceiro con esos términos non parece medo. Entrando en materia, bueno, primeiro unha das cousas que fixo o señor concelleiro é volver a repetir a famosa mentira de que o Ministerio ou a ministra decía que Bruxelas non lle permitía, Europa non lle permitía. Vostede mesmo, señor concelleiro, na moción, se a redactaron ou que na redactase, desminte esa mentira, porque dice que o que dice María Jesús Montero é, e usted exactamente na moción, que Bruxelas é un dos motivos principais para non aplicar esta reducción, afirmando que, textual, Bruxelas chama a nosa atención polo abuso do IVA reducido. Isto non ten nada que ver con que non o permita. Si chama a atención, porque hai un uso, pode haber un uso abusivo do IVA. Argumentos que vostede utiliza na súa moción. O primeiro argumento é o do prezo kilovatio hora da tarifa regulada, que dice que ao principio do ano disparouse nun 27%, acadando 16,81 céntimos. Se vostede mirase hoxe o precio do kilovatio hora na tarifa reducida, vería que é de 11,05 euros. 11,05 euros. Se o mirara, por exemplo, o día 23 era de 9,68. Estamos falando, perdón, de céntimos de euro, entendamos, céntimos de euro, non euros, céntimos de euro. E se o mirara vostede o día 24, sería exactamente da mitade desos 16,81 céntimos, 8,40. E se vostede mirara a media dos 29 días que levamos neste mes, pois vería que era de 13,15 céntimos de euro. Moi longe, lógicamente, os 16,80 euros. Evidentemente, esta é unha cuestión coyuntural, e se vostede colle a primeira semana, os primeiros 15 días, pois salen unhos precios orbitados. Temporais, etcétera, etcétera, frío, e, polo tanto, nada que non salga do normal. O segundo argumento que vostede utiliza é que no mercado mayorista o precio do megavatio hora acadou barra 8 de xaneiro 95 euros, mentras que o domingo anterior era de 47 euros. Chegou a 95. Ben, se vostede mirase hoxe o precio medio do megavatio no mercado mayorista, vería que é de 47,39. Os 47 que vostede di que había ao principio, día 3 deste mes. O precio, por exemplo, do 23 de xaneiro era de 27,5, a cuarta parte, prácticamente, casi, do 95 do día que vostede señala. E se vostede mirase a media, pois vería que a media do mes de xaneiro é de 64 euros megavatio, que é prácticamente o mesmo que costou en enero a media de xaneiro do ano 2019. Por lo tanto, esos argumentos, ou busca outros, ou esos non teñen moito sentido. Efectivamente, Portugal vende baixar o IBE da electricidade do 23 ao 6%.
pero eso hai que matizarlo bastante. Só afecta ao término fixo, non a toda a factura, ao término fixo, que é o 40%, e segundo, que só afecta as potencias contratadas menores de 3,45 kilovatios, cando a media da potencia contratada en España está en 4,4 kilovatios, o cual afectaría, tampouco non afectaría a moita xente. E logo, bueno, xa se comentou tamén, vostedes queren inventar un novo tipo de IVA, e ademais só para a LIN. En España tiñamos ata agora un IVA xeral do 21%, un IVA reducido do 10% e un super reducido do 4%. E agora vostedes inventan, vamos a chamalo, o reducido lalinense, que é do 6%. Terían que ustedes modificar a lei do IVA para poder aplicar isto. Bueno, en fin, creo que ustedes non saben nin o casinan, e evidentemente as medidas de abaratamento non poden pasar por as arcas no tema de impostos do IVA neste caso, senón ir ás arcas das empresas que aí é onde hai que traballar. Eso xa falaremos na intervención. Gracias, señor Fernández Vázquez. Dicirlle que, obviamente, ben se ve que é un erro. Por lo tanto, non fagan dun erro o debate. Obviamente non pedimos un IVA reducido para ali, non estamos todos, vale? IVA reducido pedímoslo para o Estado. É unha moción de partido, é unha moción tipo de partido que pide a reducción do IVA para España, non pide a reducción do IVA hasta aí somos capaces de entender, señor Fernández Vázquez, que non pode ser para a LIN, obviamente. É unha moción de partido que defendemos porque nos parece interesante. Ahorraríase moito, un IVA reducido pasar do 21 ao 4 sería unha reducción importante. Ou iso queremos. Compromiso, quen vai defender esta moción? Perdón, compromiso. A ver, Ana... Teresa, non vexo aquí... Perdona. É que me está cambiando... Disculpade, é que me está cambiando a pantalla constantemente, porque Carlos fai o que pode, pero isto vai como vai. Entón, non é culpa dele, obviamente, pero é que me está cambiando a pantalla constantemente, entón, ti estabas aquí, agora estás aquí... En fin, perdonade. A palabra. Gracias. Bueno, a verdad que se me quitou a ilusión porque eu sí que pensaba que íbamos a conseguir mediante un acordo plenario, que xa lle digo que Compromiso vai a votar a favor ou pois esa porcentaxe de IVA solo para a LIN, que seguramente podería ser despois estudiar este acordo nas facultades de Ciencias Políticas, pero xa me di que foi un erro, cal é comprensible, polo tanto, pois a miña decepción por eso, non? A verdade, saben os compañeros do Partido Socialista que lles teño especial afecto, non só no persoal, senón tamén no político, que somos organizacións que colaboramos moito, pero claro, eu escoitar tanto o Partido Popular como o Partido Socialista meterse no debate eléctrico resultame curioso, non? Dígolle por qué, porque eu creo que o maior responsable desta situación que temos precisamente coa cuestión do precio das eléctricas é de persoas como Aznar, que privatizaron precisamente esta cuestión, ou de membros de consellos de administración como Felipe González. Claro, a mí Felipe González debe ser o membro do Partido Popular que peor me cae. Quero decir, que fala como un membro do Partido Popular, absolutamente, Felipe González. Non, entón, eu creo que ningún dos dous partidos en esta cuestión son referencia pois para este debate, non? Ainda que estou convencido que os compañeiros e compañeras do Partido Socialista de la LIN si van por outra vía e si están vendo como é absolutamente abusivo. E o que decía moi ben o compañeiro Vilariño, que eu tamén estou a favor da tarifa galega hai anos e que é evidente, en un país que é excedente, precisamente, de produción eléctrica, que estamos pagando os galegos en moitas ocasións máis que os madrileños por algo que nos producimos e eles non, é absolutamente inasumible. Absolutamente inasumible. Entón eu conmino ao Partido Popular a defender esta cuestión, non? Que os galegos estemos pagando máis que un madrileño de media cando eles non producen e nós producimos, eso non o entende ninguén, como para non volverse nacionalista con isto, non? Calquera que escoite o que estamos dicindo, é dicir, a nosa produción importante dos bens naturais deste país está saindo para outros lares e nós non estamos aproveitando, estánse aproveitando en outros lugares. Isto non o entende absolutamente ninguén. E, bueno, estes días
curiosamente, que están subindo as temperaturas, describían moi ben conducta sapiencia, como sempre, Cristóbal Fernández Vázquez, pois que está baixando o precio precisamente do kilovatio, e en estes días nos que hubo especialmente frío, por exemplo, en Madrid, con estas nevadas e tal, estaba subindo espectacularmente. E a cal eu creo que é absolutamente inasumible, que non entende ninguén, e máis coa que está caendo. E eu creo que o debate non dá para moito máis, porque seguramente non é máis que un brindis ao sol esta moción de partido do Partido Popular que eu anuncio que imos a votar a favor, pero decir que evidentemente Portugal, como en outras circunstancias, estános marcando bastante ben o camiño dun país ao que moitos miraban por riba do ombreiro e que nos dá leccións todos os días de como gobernar, sobre todo para os sectores máis débiles e máis necesitados. E como decía aquela canción de Sinestro Total, menos mal que nos queda Portugal. Nada máis, de ilustre a ilustrísimo. Muchas gracias. Turno para César. Turno para César Reboredo. Ten a palabra. Bueno, vamos a ver, de acordo con moitas posicións que vostedes comentan, realmente somos produtores de enerxía, lógicamente a enerxía tiña que estar, bueno, pois máis barata, pero esta moción realmente o que vai é a rebaixar ao IVA. Aí o señor Cristóbal dou un montón de datos, de porcentajes, de non sei que, a luz baixou, pero o IVA non, é dicir, o IVA sigue sendo o 21%. Entón, esta moción trátase desta, eu tamén teño datos, é que non hai unha normativa na Comisión Europea que proíba baixar o IVA da luz para consumo doméstico. Esta medida só requiere unha consulta ao Comité sobre o IVA. É dicir, é un proceso de consulta, é só unha formalidade, xa que o Comité de IVA non ten competencia para aprobar ou rechazar a medida en concreto. Vale, iso eu tamén estou documentado, teño datos, lógicamente esta moción vai para iso, para que se rebaixe o IVA. Bueno, disculpas polo erro, non teño máis nada que dicir. Gracias, César. Turno para Paco Vilariño. Sí, a ver, o erro, vos lo dixen nas comisións informativas, a golpe de luns, botámonos unhas risas, porque era un ridículo absoluto, e volvo ao pleno sin a máis mínima modificación. Por tanto, a me erro, o que pasades de todo, non? Porque se non hoxe estaría corrixido, porque non é que, como faríades vos, gardaríades o tema para o pleno sin dicilo, e no pleno, pois, botaba desas risas. Eu admito que o dixen no pleno, pero xa vos advertín o luns nas comisións informativas do que era este despropósito, que eu creo que nin vos mesmos virades a moción, non? E insisto, eu, con máximo respeto, os que formamos parte desta corporación, pero de verdad, cuidado, hai que ter valor para ter esta moción respecto do que é o precio da luz, cando gobernachedes, cando formades parte, desde logo, das consecuencias desa privatización, cando tedes media cúpula do PP e do PSOE posto nestas empresas, cuidado, Cuidado con debates de unha hipocresía tan grande, non? E de outra hipocresía tamén tan grande que é, sí, claro, aquí producimos, eu me parece ben, estou de acordo. Sí, claro, pero claro que estás de acordo, pero despois no Parlamento Galego votades en contra de ter unha tarifa eléctrica galega como propuxo o BNG, non? Claro, a ver, joder, eu entendo que todos temos debilidades, non? Pero, home, non as amusedes, non veades aquí vamos, a facer algo que non vale absolutamente para nada. A máis tedes intervencións, non sei se fuches ti ou foi o alcalde, que falaba desde o 4, na moción pedides o 6, eu non sei por que non pedides o super reducido e non o 6, quero dicir, podíades pedir eso como pedir que en Lalín nos paguen por encender a luz, non ten, quero dicir que, en definitiva, que é tal tontería o que estades propoñendo en termos políticos, porque despois, onde podedes facelo, votades en contra, tanto no Parlamento Galego como no Parlamento do Estado, o vos é que non gobernades na Xunta agora e hasta agora gobernachedes no Estado. E exactamente igual na outra banda, non? Na outra banda que nos goberna agora, que se enche a boca algún de falar de intervención respecto das empresas e que non se podía soportar esa situación e que, insisto, para mí non é un problema deste mes, para nada. É un problema moito máis estructural que temos neste país e non se fixo absolutamente nada. E non se fai porque non se quere, insisto, que non se quere. Moitas gracias.
Turno para Cristóbal Fernández. Bueno, eu supoño que despois desto tamén o señor concelleiro este goberno propoñerá a baixada de nun porcentaxe equivalente a baixar do 21% ao 4% de todas as tasas de impostos municipais, por menos naqueles nos que teña competencia para facelo. A cuestión é moi fácil, mira, baixar, claro, se baixamos o IVA do 21% ao 4%, non sei por que non puxeron os 4%, pero efectivamente, porque senón hasta implican tamén unha modificación da lei do IVA, porque non existe o IVA do 6% en España, de momento. Pero, bueno, iso indica o elaboradas que están as súas... Eu recordaríalle a este grupo de goberno que por certo, utilizan ustedes datos de Facua, en a Organización de Consumidores. Evidentemente que non creo que estemos de acordo ca súa xestión en todos os sitios. Pois decía Facua que o precio do término fixo de potencia que se multiplicara por 2 durante a legislatura do PP. En agosto de 2013 pasou de 2,32 a 3,78 euros e en febreiro de 2014 pasou de 3,78 a 4,36. E actualmente está sobre 4 euros, o sea, máis baixo que daquelas. Tamén saberán vostedes que Rajoy subeu o IVA general no 2012 do 18% ao 21%. Non foi un goberno socialista, que se pode dicir que cando gobernou pudo telo baixado, pero durante todo ese tempo, desde o 2012, estamos pagando o 21%, aquí, además, en todos os conceptos que se aplica, pero na electricidade tamén, en vez do 18%. E logo hai unha cuestión da que vostedes non falan, que é o imposto especial de electricidade, que é un imposto que grava o término fixo, e máis o término variable, ou sea, prácticamente o 95% da factura, grava un 5,11% neste momento. Pois eso estableceu no Aznar no ano 1998. Polo tanto, non creo que estean ustedes moi legitimados para pedir cousas deste tipo. Eu repito o que dixen antes, baixar a factura da luz non pode ser a costa dos ciudadanos, porque, ao final, debería ser, e debe ser a costa das empresas. E, evidentemente, hai que tomar medidas, por exemplo, na regulación do mercado. Vaya terminando, señor Fernández Vázquez, por favor. Rápidamente. Bueno, pois aí decirlles que no ano 2018 o precio medio do megavatio no mercado era de 57,39, no ano 2019 47,68 e no 2020 o 33,96. Unha baixada do 40% nos últimos 2 anos que implica un 17% na factura. E logo, importante, as medidas de apoio ás familias máis desfavorecidas, de verdad, como o tema social, o bono social, perdón, que ademais recentemente pois ampliouse bastante, incluindo a xente en situación de ERTE ou de paro. O que non podemos é eliminar a recaudación do Estado e logo despois pedirlle cousas ao Estado como estamos facendo todos os días. Eu non descartaría unha baixada do IVE aquí, pero logo non unha baixada nin ao 4 nin ao 6. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Sí, moi rapidamente. Con respecto ao que dixo o señor Fernández Vázquez, lembrar que Rajoy que efectivamente subiu o IVE despois de estar 15 días antes facendo unha furibunda campaña con Esperanza Aguirre para que se baixase. E foi tan pronto chegou ao poder, o primeiro que fixo foi subir o IVE, o cal demostra que a veces a política mal entendida, non? Simplemente, eu non sei se meter aquí unha engádega un tanto iluso pola miña banda, pero xa queren aceptar o grupo de goberno neste caso, o señor Cesario Reboredo e o señor Crespo, simplemente unha engádega que sería de compromiso. Xa digo que non imos votar a favor, pero unha engádega de compromiso que sería combinar o pleno de Lalín, o pleno do Concello de Lalín, combina o goberno de Estado a estudiar poñer en marcha a posibilidade dunha tarifa eléctrica galega. Dado que, como vimos dicindo todos e reconhecemos todos aquí, estamos pagando máis que, por exemplo, en Madrid, cando somos produtores. Eu pediría que valorasen esta engádega, que estou convencido que todos os galegos e os larinenses que nos escoitan estarán de acordo, unha tarifa galega xa que producimos,
Pero dito iso, en calquera circunstancia nos imos votar a favor desta moción de Partido Popular. Moitas gracias. Hombre, señor Fernández Vázquez, eu sei que desde os partidos hai que defender o que nos mandan, pero, home, pois, podría ser un pouquinho máis comedido. Mire, nós o que queremos é simplemente con esta moción decir que somos uns dos que consideramos que o IBI da electricidade se debía reducir. Que pasaría? Porque o señor Cuña menciona o goberno de Rajoy. Curioso, porque o señor Rajoy, precisamente que a electricidade, co ministro, da que eu non estuvera de acordo con él, que tiñamos do ramo, porque naquel momento foi un varapau para as renovables, sin dúbida, pero precisamente foi o que puxo en marcha que ese canon que se está pagando e que cada paso estaba medrando como unha bola de neve, porque o señor Fernández Vázquez Zapatero, aparte de ser unha desgracia económica para este país, encima creía as tonterías que el mismo decía, por favor. E o das renovables, que é moi chulo, por de repente puxo unhas primas que se non se paran, funde o país. E claro, quen parou esas primas? Pois parou o goberno do Partido Popular. Por tanto, señor Cuña, hai que ser un pouco razonables. O señor Rajoy, cando chegou ao goberno, tuvo que ver como estaba o país. E o país estaba ao borde do rescate. Tuvo que ver como estaba o país. Estaba ao borde do rescate. E dentro, aínda por riba de estar ao borde do rescate, no tema da luz, polo menos, parou que fora crecendo, medrando, esa bola de neve que se estaba formando. Por tanto, bueno, eu creo que Mariano Rajoy ten moito mérito no tema enerxético. Eu simplemente lles digo unha cousa. Se agora que están gobernando as esquerdas neste país, señor Vilariño, vostedes, cando queren son esquerda, cando non queren son o que lle convén. A mí pareceme moi ben. O caso que lle fan alá en Madrid ben se ve, xa se veu nos últimos orzamentos, nin puñetera o caso que máis. Estos ignoraron, porque podían non facerlle caso, pero contestarlle. Pero nin lle contestaron. Non nos considéranos insignificantes. O cal non é bon. Eu non digo que eso sea bon, pero considéranos insignificantes de todo, porque votaron en contra dos orzamentos e nin siquiera unha palabra de consuelo para decir, bueno, é que non podemos ou tal. E o cal quere decir que os ignoraron por completo. Entón, a ver, se gobernara ahora mesmo a dereita, que tuvera o precio que ten agora mesmo a luz, que nos vería? Cantas manifestacións montaría? Dúcias e dúcias de manifestacións. Bueno, xa o tope de gama xa é o papelón de Podemos, porque é increíble o que dicían. Entón, resulta que se o que dicimos unes, cando chegas ao poder, hai que reaxustalo, porque a realidade é que o que din os outros xa non está na mesma, non hai a mesma vara de medir. Oiga, que dicían os de Podemos que a parte do goberno sobre a luz? Acaso están presentando algunha iniciativa? Están o dicindo, sí, que a boca pequena. Pero presentan algunha iniciativa parlamentaria para baixar o IVA a luz, como decían eles, o 10%. Eles decían de baixar o 10%. Que presenten unha iniciativa. Co mellor o PP e vota a favor. Hasta vos o mellor lle vota a favor. Que ocorre? Como teñen medo a romper o goberno, pois non o fan. Por qué? Porque son uns cobardes. Pero se estuvera gobernando a dereita, que nos viría? Por tanto, mire, unha cousa é predicar e outra moi distinta é dar trigo. Así que o IVA pódese baixar facendo boa xestión. Se se fai mala xestión noutras cousas, non hai fondos para compensar a perda que se produce no IVA eléctrico. E o das portas xiratorias en política, con respecto ás eléctricas, está máis que manido e máis sobradamente digamos, mangoneado, valga a expresión, neste país. Así que eu non teño máis nada que decir. Simplemente que desde o Concello de Lalín, obviamente corriximos ese erro de que o IBI non o pedimos para Lalín, desde o Concello de Lalín pedimos, o goberno de Lalín pide que se baixe o IBI eléctrico, punto. Vamos a votar, votos do Bloque Nacionalista Galego, si che dou despois. Cando votes, douche o falas, antes de votar, vale? A ver, fala logo. Fala.
Sí, perdón que non quero alterar o pleno, pero digo que hai unha engádega. Podes aceptar ou non, pero digo que hai unha proposición. Vale. Sí, esqueceume. Sí, non a vamos a aceptar. Non a vamos a aceptar porque sabe vostede perfectamente que, lógicamente, eu se mando esa engádega, nese momento estaría a favor dos postulados do bloque. Cousa que non estou. Señor Paco Vilarillo ten a palabra para votar. Paco, activa o micrófono, por favor, que non che oigo. Non che vai? A ver. Chegou agora o aviso aí. Chegou agora o aviso aí. Pois perdoa. Estabasme dicindo... Perdoa, pero é que este cacharro vai así. Claro, claro. Digo, a favor. A Bloque Nacionalista a favor. Partido Socialista, Cristóbal ten a palabra. Bueno, dúas cuestións aí. César estaba intentando levantar a má para falar, pero, bueno, iso é unha cuestión de que xa actúa. A ver, eu gustaría saber que vamos a votar exactamente, porque deixei de baixar o IVA do 21 ao 6%. Como en Portugal, non sei. Entón, significa... Nós propoñemos o que dice a moción é literalmente o seguinte, para que quede claro. Nós propoñemos solicitar ao Goberno do Estado, Ministerio de Transición Ecolóxica e Ministerio de Hacienda, para que aplique unha rebaixa do IBI de electricidade ao 6%, do mesmo xeito de forma que o está a facer o Goberno portugués. Segundo, dar traslado á Xunta de Galicia deste acordo para que dentro do seu ámbito competencial inste ao Goberno de España a que baixe o IBI de electricidade tal e como debe de facer Portugal. En definitiva, nós o que lle pedimos é que baixe o IBI de electricidade. Xa sabemos que xa é imposible de baixar ao 6 e tal, pero ainda que o baixen ao 10, polo tanto, poñémoslle que o baixen o IBI, punto, que baixen o IBI. O galla fora hasta o 10 como pedía Podemos, xa nos dábamos cun canto nos dentes, polo tanto, que baixe o IBI. Queda o primeiro punto e dar traslado á Xunta de Galicia. Señor Fernández Vázquez, votos? A ver, é que a cuestión é que se pedides a baixada do IVA ao 6% como Portugal, está despedindo exclusivamente esa baixada no que é o término fixo, e esa baixada exclusivamente para potencias menores de 4,45. Simplemente decirvos o que aprobades. Nós vamos a hacer. Vale. Abstención do Partido Socialista. Compromiso. Sí, digo que me sorprende que só a Paco lle chega con retraso o sonido. Nos a favor. A favor. Señor secretario, active o micrófono, por favor. Active o micrófono. Ahora. Sí, bueno, eu solamente quería decir que se suprime entonces el tema de 6% no Concello de Lalín, ¿no? Sí, claro. Simplemente lo suprimo. No engado nada, ni España, ni no Estado español, ni nada más. Non engado nada, simplemente suprimo. Non, que se baixe o IVA, punto. Supónse que é para España, o IVA é para España, punto. E logo, a segunda parte de como está a facer o goberno portugués, eu, non sei se me teño que meter aí, pero non sei se iso pode ser unha cuestión fora de nós, porque eu non sei, non sabemos cuál é a historia ese tema, non? Non, como está a facer o goberno portugués está a baixar o IVA, punto. Pero ao mellor os conceptos, a estructura e todo non tiene nada que ver coa nosa, non sei. Bueno, é un tema vosso. Sí, eso vai así, como fai o goberno portugués, vai así. Vale. Está aclarado, César? Sí. Moi ben, pois entón, nos votamos a favor, polo tanto, hai abstención do Bloque Nacionalista Galego, abstención, en contra. En contra do Bloque? Perdón. En contra non hai. A favor, eu dixen a favor. A favor, Cuiña a favor, e só é abstención. Dixen ben? É a favor o noso, polo tanto, ca abstención do Partido Socialista e co voto a favor de todos os outros, apróbase a moción por maioría. A seguinte moción é a relacionada cos puntos de recarga do coche eléctrico, que estamos facendo xestións nese sentido, con empresas privadas,
para poder poñer aquí, instalar aquí varios puntos de recarga. Ahora mesmo hai só un en Lalín, entonces hai varios usuarios que nos fixeron chegar ao Concello esa necesidade que Lalín, como é un cruce de camiños, a diferencia de outros concellos, por aquí pasa moita xente, e que, por tanto, co crecemento que está tendo o parque de coches eléctricos, que sería necesario que houbera máis cargadores que un. Entón, pois, é un pouco nese sentido, xa iniciamos conversas con as grandes empresas que poñen, como Tesla, que poñen os supercargadores, neste caso, e a cambio piden unha serie de condicións, e estamos negociando a ver se é posible poñer aquí un, porque tamén te meten no mapa, polo tanto, non só pagarían eles o cargador, senón que encima pues, metente no mapa da relación de supercargadores que ten Tesla. Hai algunha posibilidade, non todas, moitas ao mellor non, pero bueno, en principio nos teríamos que poñer a disposición unhas plazas de garaxe cobertas e podrían instalalo, pero iso xa depende da empresa, non? E como la línea é un cruce de camiños, hai esa posibilidade. É unha persoa vinculada ao mundo do deporte, ao mundo do automóvil eléctrico, en Lalín, é un ingeniero natural de Gresande, e que está traballando nunha multinacional importante, que foi quen me contou esa posibilidade con respecto a Tesla, pero tamén outras. A nosa idea era poñer un par deles ou tres, polo menos a xente que pase por aquí e leva un coche eléctrico, pois para en Lalín algo de gasto pois fará, mentre lle carga o coche. Por tanto, creo que é unha boa iniciativa e nos pedíamos aquí axuda a Diputación. Deixarémosla para o próximo pleno ou simplemente dicirlles que o mellor xa non ven ao próximo pleno porque estamos xestionando. Xa lle digo, estamos xestionando con Tesla e máis con outro. A idea é poñer 2 como mínimo. Se poderemos poñer 3 no futuro vai haber moitos máis, obviamente. Pero de momento con 3 arreglaríamonos. Pero a ver se é posible e tamén o custo que ten. Porque os que se poñemos nós temos que pagalo. Se negocias con unha empresa, pois aí andamos. A ver se polo menos nos poñan algo. Retiramos ese punto, que é o punto 6, o punto 6, imos co punto 7. Moción de compromiso por Galicia en relación ao desenvolvemento de actividade de solicitud de axuda de distintas administracións con motivo da celebración do Xacobeo 2021. Ten a palabra o señor Cuella. Sí, gracias. Primeiro decir que é un xeito moi interesante o de retirar unha moción explicando o contido da moción durante 5 minutos. Pero bueno, que non ten máis importancia. Non ten máis importancia. Bueno, de acordo. Digo como anécdota. Bueno, esta é unha moción de... Despois de falar no grupo de compromiso, facémoslo do xeito máis constructivo. Consideramos que o Xacobeo ten que ser unha ferramenta importantísima non só en cuestións religiosas que algúns podemos compartir, senón tamén en cuestións económicas e culturais, e que a situación estratégica de Lalín o que permite precisamente pasando dos camiños de Santiago, pasando a Vía da Plata e pasando o camiño de Inverno, en Crucellada de Camiños, pois digamos que está situado unha situación xeográfica, eu creo que absolutamente excepcional como para que dentro das administracións, distintas administracións, nomadamente, en este caso, lóxicamente, a Xunta de Galicia, se aposte polo noso Concello para o desenvolvemento de actividades. Nos decir que queremos que se poden facer este ano é moi complicado, evidentemente. Tivemos a boa noticia que o Vaticano permitiu ampliar un ano máis o que é o Ano Santo, que non é precisamente algo que teña na historia outro tipo de situacións semellantes, si da anulación do Ano Santo, pero non de que este Ano Santo se poda ampliar e, polo tanto, si se amplían as posibilidades, sobre todo cara ao ano 22, de que o Xacobeo se poida desenvolver con unha potencia, cando menos, que seguramente non vai poder ser no ano 21, como é evidente, por culpa desta maldita pandemia, e, por tanto, gustaríanos que o Goberno de Lalín, o Concello de Lalín ou a Corporación de Lalín, na medida do posible, que se puxese xa a traballar, se non o está facendo xa, que non o sei, para que durante o ano 22 Lalín poida ser un dos centros neurálxicos precisamente para a venda da nosa economía, dos nosos veciños, e incluso para aqueles que tamén o poden contemplar por cuestións incluso religiosas. Nós queríamos ter precisamente, na medida do posible, como saben, nos terreos do antigo Manuel Rivero, ali construído un edificio que podía seguir tamén de albergue
para peregrinos, tendo tamén reformado toda aquela zona como un referente tamén para os moitísimos peregrinos que podían pasar durante estes próximos anos polo Camiño de Santiago e, polo tanto, a sinerxe de beneficiarse a economía local. Por diferentes circunstancias é evidente que isto non vai a acontecer, porque o goberno actual manifestou que querían facer ali unha especie de museo da música, cada un ten o seu proxecto, ainda que nós dentro dos fondos europeos queríamos destinar a outro tipo de cuestións. Pero insistir, dígolle ao goberno de Lalín, neste caso, que esta moción é de xeito absolutamente constructivo, que entendemos que é un tema do que poderíamos ir todos da man, porque todo o pobo pode salir beneficiado desta cuestión, e calquera que este gobernando pois levar unha moción polos intereses xerais das veciñas e os veciños, supoño que o teñen que ver cando menos dun xeito constructivo, aínda que poida ser, como non pode ser de outro xeito, por calquera das formacións presentes no pleno ou de outros sectores económicos ou religiosos, incluso do pobo de Lalín, pois podan ter os seus matices ao que nos proponemos. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Señor Vilariño, ten a palabra. Sí, nos imos apoiar esta moción. Bueno, nos no anterior mandato, ademais, e eu que ademais levaba a área de turismo, pois fixemos especial fincapé, non? No potencial que tiña e que obviamente ten, non? E que está todo por levar adiante pois os dous camiños, non? Un como o da Plata, que evidentemente xa está moi consolidado e que conta con infraestructura, pero outro como o Camiño de Inverno con un potencial e que ademais para nós era un cabalo de batalla importante, porque, bueno, porque sí que entendemos que atravesar o centro de Lalín, os que somos pouco de Santos e os que somos moito de ver o camiño como unha posibilidade económica de dinamizar o noso concello, pois apostamos clarísimamente por iso, non? Por tanto, eu entendo que é unha oportunidade, como aquí se marca, non unha oportunidade, bueno, que abranga un ano concreto, sino que continuada no tempo, e que eu creo que nos últimos anos tamén se notou moito en Lalín isto, xa non é, bueno, xa ninguén nos extraña, non? Ver algún peregrino ou ver peregrinos polo noso casco urbano, e iso, obviamente, diversificar o que é en termos de oferta turística o noso concello e moitos hostaleiros, non? Como din, que desde logo perciben nos seus restaurantes ou algúns comerciantes tamén, me acordo moito que comentaban, pois eu creo que hai que apostar por esa vía, non? Porque todos sabemos nos concellos por onde atravesan os camiños a ganancia que conlevan, non? E iso é unha vía a explotar económica e con moitísimo, máis, insisto, potencial, e que efectivamente vostedes teñen un modelo de, bueno, nos apostábamos por un albergue no centro de Lalín para dinamizar isto, vostedes apostan por albergues privados, bueno, supoño que tamén para convencer de outras cuestións a xente, non? E nós non, nos pensamos que é unha oportunidade única que había que apostar, vostedes desbotárona, e nos entendemos que é un erro e que vai incidir moi negativamente. Por tanto, o camiño, insisto, fundamentalmente o de inverno é polo que nos apostamos, porque, insisto, xa ten dinámica propia e a mí non ten incidencia, ainda que moi importante, se mantendo, eso é indiscutible, pero o camiño de inverno está todo por facer e, polo tanto, bueno, eu creo que é moi importante estas medidas e que, obviamente, a administración, coas competencias, pois vaya na dirección que se apunta. Muchas gracias, señor Vilariño. Turno para o PSOE. Quen intervén por parte do PSOE? Mariluz Iglesias. Ten a palabra, Mariluz. Bo día, nós imos apoiar a moción, estamos totalmente de acordo, porque creemos que é un modo de intentar solventar algo de traer algo de riqueza para o lugar. Temos o cruce de camiños, que tanto de carreteras, porque está o camiño da Vía da Plata, está o camiño de inverno, pero tamén non podemos esquecer os camiños actuais, que ao final estamos no medio de Galicia, e sería moi triste deixar pasar esta oportunidade, igual que se deixan pasar outras moitas. E tamén temos unha base cultural e unha base estructural para unha base humana e unha base estructural para cousas culturais que debemos aproveitar. Entonces, totalmente de acordo coa moción. Non somos Santiago, pero podemos ofrecer moitísimas outras cousas. Vale, nada máis. Muchas gracias, Mariluz.
Ben, vamos a ver, pedir calquer tipo de cousa sempre está ben, pero aquí choca un pouco co que nós temos previsto, porque, inda que eu non avancei nada, dicirlles que o proxecto que temos nós é razonablemente distinto. Non é que sea mellor nin peor, simplemente é distinto. Entón, nós aproveitando o Xacobeo, pois vai a ser 2 anos, ano 21, que pouco se vai aproveitar, porque ano 21 aproveitarás o último trimestre, e máis o 22, eu fun a ver a Rueda na semana anterior, na semana pasada non, na anterior, tuve unha reunión co vicepresidente, que agora é o que leva a responsabilidade do Xacobeo, e máis de turismo, tuve unha reunión importante con el para adiantar algúns temas, pero lógicamente que eu non os digo mentre non os teña conseguidos. Eu que non teño un convite, señor Cuña, este tema se podemos ir da mao, pois non vai haber problema ningún. Eu que non teño un convite nunha reunión de voceiros, a que veña vostede, pois, ou nunha reunión con vostede, contarlle un pouco o que eu lle pedín a Rueda que estamos negociando. Que, obviamente, vai máis alá de isto, obviamente. Bueno, non pedillo ao Goberno de España que lle máis á Xunta de Galicia, como comprenderá, podemos pedir, pero eso é nada é o mesmo. Ahora ben, a Diputación podría entrar, pero eu creo que a Diputación para as feiras ten establecido un canon e non nos vai dar máis nada. Eu, ao ser feira de interés turístico internacional, creo que nos tocan 9.000 euros e non nos vai dar máis nada. Por tanto, está claro que eu non perdería moito tempo no que está xa, digamos, de vello. Pero sí, con respecto ao Xacobeo, sí que aí temos unha mina que queremos aproveitar, porque efectivamente pasan 2 camiños por aquí. Iso foi o meu plantexamento. Fixe un plantexamento moi ambicioso, que obviamente estou elaborando un proxecto con xente especializada para poderlle presentar ao vicepresidente. Entón, obviamente depende tamén da cuantía, sin duda leva a recuperación dos cocidos do camiño, pero dunha maneira macro, non con respecto a isto, sino que dunha maneira de poñernos no mapa. Claro, tamén depende da axuda que nos dé a Xunta, non é o mesmo que che dé 10.000 euros que che dé a outra cantidade, non? Entón, os cocidos do camiño é algo que sabe vostede que eu teño un especial aprecio a ese proxecto, porque sempre me gustou relacionar a gastronomía por onde pasan os distintos camiños, e eu que lle podo asegurar é que o proxecto que ten que ver cos cocidos do camiño, pero nunha dimensión totalmente distinta da que estábamos facendo, que eu non teño un convite, como lle digo, se é tan amable, e quere, retira a moción porque non lle quero votar en contra, eu non teño un convite en compartirlle o que estamos preparando, e que pode ser ben importante, desde logo van os cocidos do camiño, van festivales, vai todo. Pasa que, bueno, nós imos mirar o que nos pode dar o Xacobeo. E cando eu teña preparado, non me importa falalo co vicepresidente, e se realmente, porque a min díxome que elaborar os proxectos, doume carta blanca, e se elaboro os proxectos e probemos onde podemos chegar. Obviamente, eu non son manco elaborando proxectos, vou levar un proxecto moi ambicioso, que obviamente vai haber que recortalo, sin dúbida, pero eu non teño un convite en que ese proxecto, donde nós queremos recuperar, non a foliada, pero sí que había unha cousa aquí de Brao, que a foliada funcionou moi ben mentre la houve, hasta que despois os que organizaban deixaron de organizar, entón caeu, pero saben que lle poñamos unha cantidade importante desde o Concello, en cartos, entón a foliada era un bo evento de Brao, nós temos un moi bo evento de inverno, que é a Feira do Cocido, e tiñamos un moi bo evento de Brao, que era a foliada. A foliada, como tal, non a hemos recuperado, nin valería a pena, creo que moito mellor, non sei, pero sí que queremos ter algo de Brao. Aí é onde queremos orientar o de noso goberno. Algo de Brao, algún festival de Brao, e algo relacionado cos cocidos onde pasan os camiños de Santiago todos. Por lo tanto, estamos de acordo no esencial, así que se non ten inconveniente e lle parece, retire, e eu comprométome a que cando teño o proxecto elaborado fago partícipes a vostedes e poñenlle en gádegas e levollas para lá sin ningún tipo de problema. Ten a palabra, señor Cuña. Sí, bueno, como vostede sabe perfectamente, ou lembrará perfectamente, eu son un dos que con outro grupo de xente, dos organizadores da primeira e da segunda foliada, cando menos, non? Quero dicir que coñezo de primeira man ese proxecto con moita máis xente, quero dicir, vale? E creo que estaba
creo que estaba moi ben no seu momento, que foi unha iniciativa referente durante certos anos. É unha pena que non seguise. Non por culpa do goberno de Lalín en aquel momento, quero deixalo claro que a iniciativa foi boa. Eu non teño ningún problema en retirar a moción, porque a moción, insisto, que era de xeito absolutamente constructivo. Se vostede me di isto, que eu, evidentemente, non o discuto un solo segundo, que está falando co vicepresidente da Xunta de Galicia sobre a posibilidade de facer proxectos, pois con moito gusto, seguramente todos os proxectos que sexan para Lalín serán interesantes. Nos decirle que a min, personalmente, como a sempre, gustaríame intentar facer algunha achega para que se o goberno de Lalín, digo en privado, unha reunión de voceiros ou onde vostedes consideren que se xa poden trasladar porque encaixa dentro do proxecto que vostedes teñen, pois perfecto, porque eu creo que é bo para sectores como, evidentemente, como o comercio, a hostelería e tamén para os emprendedores, xente que neste momento mellor non está tendo posibilidades porque o mercado está como o mercado, pois tendo un xacobeo potente e sabendo que vai haber en Lalín posibilidade de actos, o mellor, pois anímanse a aprender, non? E, polo tanto, pois é beneficioso para todos. Por tanto, retiramos a moción, simplemente dicindo a Paco Vilariño tamén, como a sempre, que sempre fala dos que somos de Santos e dos que non somos de Santos. Eu se son de Santos, pero ti cando te cabreas, vexo subir os santos en procesión moitas veces. E entón non teño moi claro que non sexas, nada máis. Pois moitas gracias por retirala. Eu comprométome, efectivamente, aquí diante de todos no pleno, a que cando teña ese proxecto elaborado, que leva dúas vías, unha relacionada ca gastronomía dos camiños, para convertir a Lalín en capital gastronómica dos cocidos non, da gastronomía dos camiños, hai máis alá dos cocidos, pero obviamente con cocidos, porque non hai autonomía que non faga cocidos. E logo tamén unha segunda parte, que é un festival, como que estamos traballando, ben de pop rock, ben relacionado, que obviamente sería no brao do 2022, porque no deste ano non é posible, entón eu faríamos algo no último trimestre deste ano, pero fundamentalmente no ano que ven, e sobre todo que hai dúas cousas que funcionaron moi ben en Lalín e que a mí me gustaría recuperar, de feito lo vamos no programa, que é Lalín Marcha e máis algo equivalente a foliada. Nos de brao tiñamos ou Lalín Marcha ou foliada. As dúas cousas funcionaron ben cando funcionaron. Entón, habría que reciclalas e meter algún evento de brao. Entón, un evento potente de brao que pode empezar co Xacobeo no 2012 e máis, obviamente, pois, sin duda, algo relacionado con o noso plato rei e co cocido, que en Lalín, como vostede sabe, e non dito moitas veces, o cocido é algo transversal, porque ás veces hai os debates nas redes que eu non quero entrar, pero que cando algún pensa que o cocido é comer un plato, pois a mí dame moita tristura, porque case é o menos importante do cocido xa case é o plato en sí. Para de canda un, pois, para papar cocidos, eu, con todos os respetos, pois, como cando meus teño que comer, pero realmente eu creo que os de Lalín o que nos ten que saber é o que deixa en Lalín, máis co que sabe gastronómicamente falando. Moitas gracias. Vamos co punto siguiente. Quedo emplazado, entón. Eu estado falando ahora mesmo con 4 empresas para que me den hasta onde pode ir eso, e cando teña ese balance, antes de ir falar co vicepresidente, séntome con vostede, e se queren vir os dos outros grupos non hai ningún problema. E miramos de poñerlle algunhas achegadas que seguro que 10 cabezas pensan máis que 4 ou 5, sin duda. Imos co punto 8, perdón. Imos co punto 8, expediente, moción de compromiso sobre diversas cuestións relacionadas co expediente do convenio asinado co Sergas para a construción do CIS. Ten a palabra o señor Cuña. Sí, simplemente decir como anécdota en 20 segundos, que aquelo de Lalín Marcha, que como sabe eu puxo en marcha sendo alcalde Xosé Cuña, daquelas mandábanos pa miña casa que grupos estaban de moda para escoller entre 3, gracias a aquelo chegarán a Lalín La Unión, los Ronaldos, el último da fila, a verdad que foron anos moi bons para a xuventude de Lalín, que ya podamos recuperar, nada máis. Despois seguiu vostede co proxecto e, por certo, tamén recoñecer o tema. Bueno, imos a fariña do outro costal. O tema do CIS, mire, esta moción seguramente non tiña que vir a este pleno. E digo que eu non me sinto cómodo vindo este pleno esta moción porque seguramente se o goberno de Lalín tivese un mínimo exercicio de xenerosidade, pois non estaríamos falando desta cuestión en pleno, seguramente perdendo o tempo. Pero claro,
vostedes querense atribuir unha xestión dunha cuestión que foi cando menos compartida. E eu recoñezo, dende o segundo señor Crespo, e díxome directamente a vostede, porque entendo que o resto da corporación non ten que ver en este tema, quero dicir, os compañeros do antigo goberno, sí, digo, porque é moito concelleiro. Se vostede recoñecese, dende o primeiro momento, que vostede estivo traballando durante anos para que sexa posible o CIS en Lalín, e que o goberno que foi despois de vostede tamén estivo traballando con todas as súas ferramentas para que isto finalmente fose posible, xa non viña esta moción, pero que vostedes son incapaces de recoñecer absolutamente nada. E fan incluso actos ali que parecen de partido no Alto de Vales co conselleiro e non nin convidan a oposición queréndose atribuir un mérito que cando menos compartido. E eu, o que lles pido, eu estou disposta a rematar con este debate inmediatamente se teñen a xenerosidade de decir: señor Crespo, eu durante 10 anos estive traballando, firmando varios convenios que logo non se, por distintas circunstancias non se cumpriron, para poñer a disposición da Xunta os terreos, e despois viñeron vostedes, seguiron facendo durante 4 anos xestións, e finalmente, entre o traballo de uns e outros, conseguimos que no Alto de Vales vayamos a ter un centro integral de saúde. Pero que nin eso, hai expresións que a mí non me gusta moito eso de comer a carne e non deixar nin os osos, ou este tipo de cousas que gustan a vostede, que eu creo que se poden aplicar perfectísimamente en este tema. E tivemos que pedir un informe ao secretario do Concello, ao cal públicamente quero agradecer e felicitar todo o seu esforzo durante estes anos, cumprindo o seu traballo e facendo innumerables xestións para que fose posible esta cuestión. E eu cheguei, incluso na desesperación de que parecía que a Xunta non nos facía caso, o propio secretario di que fixo un montón de chamadas infructuosas á Xunta de Galicia. Chegou un momento de tal desesperación de que non nos facían caso dentro da Xunta de Galicia que un día na Deputación de Pontevedra, falando co recentemente finado, que como sinto, por certo, o alcalde de Cangas, el señor Pazos, unha gran persoa, por certo, acordamos os dous chegar a un extremo porque tiñamos problemas comuns en esta cuestión do CIS, e chegar a pedir a dimisión de Almuíña, que eu non me sinto cómodo pedíndolle a dimisión absolutamente a ninguén. Vamos a enfrentar a Xunta de Galicia, pero veíamos tantos anos. Veíamos que cada vez que superábamos un escollo, xurdía outro escollo. Ata que finalmente conseguimos firmar o convenio que está vixente, conseguimos firmar en unha, sempre o digo, unha fría notaría de Compostela, a cesión do terreos ou Sergas, e, polo tanto, completar o proceso despois de todas as dificultades, e despois vemos como en 2018, díxenos que a principios do 19 vai estar o proxecto e vai estar culminado a finais do 19, en este momento levamos 2 anos de retraso. E eu podo entender que por diferentes circunstancias pode haber 2 anos de retraso, pero o que me di o relatorio de cuestións que fixo o secretario é que durante o pasado mandato dá a sensación, non teño as probas, pero dá a sensación de que a Xunta de Galicia estivo intentando, non sei por que intereses, o mellor é por falta de posibilidade económica, ou o mellor é por intereses políticos, retrasar unha cuestión neurálxica para os veciños e veciñas de Lalín. E simplemente, eu digo, o intento decirlo por última vez, señor Crespo. Se vostede recoñece que vostede fixo, xa vou dicir, un traballo ímprobo que eu sí que yo recoñezo. É dicir, a min constame que vostede estaba case obsesionado con ter un CAR que posteriormente foi un CIS en Lalín. Recoñezo yo. Pero recoñeza vostede que nós tamén estivemos traballando arreo para que isto fose posible. E iso que lles pido ao goberno de Lalín é un exercicio de generosidade. Despois decirlles que si se o teñen a ben, que por min, que diga aquí o secretario se hubo un só atranco político por parte do anterior goberno para que isto non fose adiante. Un só. Non digo nin 3 nin 4. Un só atranco político. E como di no seu informe que o teño aquí diante, que vostedes evidentemente tamén viron, en todo momento se traballou polo interés xeral do Concello. En todo momento. Pídolles generosidade e que lle digan as veciñas e os veciños de Lalín, eu non quero que lle digan pois gracias ao goberno anterior está o CIS en Lalín, non, senón gracias ao traballo de moitos anos de diferentes administracións. Isto é así, e para rematar, que hai varios membros e tamén algún que non está neste momento, eu quero agradecer ao secretario do Concello novamente o traballo
que fixo durante os pasados 4 anos de mandato para que isto sexa posible. Quero agradecer ao antigo voceiro teniente alcalde a Nicolás González Casares o traballo que fixo tamén para que sexa posible chegar finalmente a este CIS. Si queren tamén, quero agradecer aos anteriores gobernos de Crespo Iglesias todo o traballo que fixeron para que sexa posible o CIS. E quero agradecer ao resto de compañeros de corporación, nomeadamente tamén a outro partido que tamén nos apoiou sempre a morte neste tema, como o BNG, todo o traballo que se fixo compartido para que isto finalmente poida ser un logro do que os únicos que se benefician é o pobo de Lalín e supoño que parte da comarca. E nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño, ten a palabra. Sí, nos vamos a apoiar esta proposta. Nos, a ver, é unha cuestión exclusivamente de índole política, no sentido de que, bueno, vostedes están xogando a que sen vostedes non hai luz, sen vostedes non hai agua, quero dicir, foron 4 anos de auténtica penuria e sombría para a cidadanía dentro do seu relato e negarnos, obviamente, o pan e auga agora na oposición, no sentido de negar todo como que fixemos no anterior mandato. Eu creo que cada un ten que ser, bueno, responsable nese sentido e cada un, todos sabemos o papel que tivo, para ben ou para mal, en calquer das cousas, non? E vostedes son uns expertos porque ademais vostedes é que nos cando chegamos eu de verdade que herdei e se non corrixan, eu creo que o goberno anterior, bueno, facer xenérico, 0 proxectos de vostedes, cero, ou prácticamente moi poucos, algún habería, pero moi poucos. Vostedes, un ano e medio despois, prácticamente o que fan é realizar parte, porque outra moita parte están enterrando sin facer absolutamente nada dos proxectos que nos deixamos encaminhados. E, polo tanto, é unha diferencia. E, en todo caso, creo que non pasa nada, pero que é evidente, e aí sí que coincido, é que o que non se pode negar é a evidencia e, sobre todo, poñer en dúbida as vontades políticas, porque, mire, co anterior, ter un goberno que sinte que, precisamente, a administración galega responde máis, como nós o sufrimos, a intereses partidarios que a intereses de defender o interés xeral dos veciños e veciñas de Lalín, independentemente de quen goberne nese concello, foi algo que non sufrimos e foi un sectarismo clarísimo que en moitísimos casos tivemos por parte da Xunta. E neste caso foi exactamente o mesmo. Exactamente o mesmo. E como noutras cousas que vimos que se nos negou, moitísimas, se nos bloquearon moitísimas facetas que despois, de repente, cando chegaron vostedes e facendo gala dese sectarismo, pois seiron adiante, non? E nós, por iso, era outra traba máis que tivemos ao longo destes 4 anos que tivemos de goberno. Por lo tanto, nesto, mire, cada un, vostedes teñen moitas cousas a favor neste tema, o anterior goberno ten as que lle tocan tamén, e non pasa nada por recoñecerlo, e o importante, insisto, é que isto sexa unha realidade. Pero tamén o digo, que isto non se convirte, xa non a primeira vez que o digo, nun cambio de ubicación dun espazo físico. Para nós o importante é que máis alá do espazo físico, que é evidente que é importante melloralo, pois, home, vaya con contidos, vale? Vaya dotado de contidos e de melloras na atención sanitaria aos nosos veciños, porque eu cada vez que falamos disto penso que quedamos no ostracismo dese centro, pero non na concreción de en que lle vai mellorar os nosos veciños esta nova ubicación, esta nova instalación. Muchas gracias. Quen vai intervir por parte do PSOE? Alba, ten a palabra Alba Forno. Bo día a todos e a todas. Bueno, nada, neste tema, no tema da construción do CIS, pois xa ven de vello. De feito, xa cambiou de nome, xa pasou de ser CAR a ser CIS. Estaba vendo ahora fai un ratiño unha nota de prensa de fai 10 anos na que se decía que se iban a investir 11 millóns de euros no CAR, que daquelas chamábase, ou ibas a chamar CAR. Cito textualmente, para que os pacientes de Galicia teñan acceso a máis alta tecnoloxía con independencia de onde vivan. Pois ben, estamos a 10 anos máis tarde e seguimos con ambulatorio, que agora xa casi está apuntalado, calquer día nos cae na cabeza, ou non, porque como futuro da sanidade ven que vai pasar polo teléfono e citas presenciais case non temos, pois vai ser difícil.
A realidade é que o CIS foi firmado polo anterior goberno, Cuíña, o exalcalde, foi quen firmou o convenio definitivo, así como a cesión de terreos, e tamén adquiriu o compromiso de xeito definitivo por parte da Xunta, despois de convenios firmados e incumpridos ata o de agora. Eu estou segura de que todos os gobernos locais traballaron para que esta nova instalación sexa posible. O que sí, creo que tamén quedou demostrado, e máis co que hoxe sae en prensa, que a Xunta neste eido tivo unha actuación, creo que sectaria, poñendo trabas durante o anterior mandato, unha detrás doutra, tan só porque quen gobernaba a LIN naquel momento pois non pertencía ás súas cores políticas. E de paso aproveitaban que estaba na oposición quen estaba e saía dicindo unha e outra vez que Cuíña non tiña capacidade de xestión ou que non tiña peso político, etc. Creo que a maioría que quedou demostrado que neste eido en concreto o PP actuou antepoñendo os seus intereses partidarios e como se reflite no informe, a Consellería non respostaba a solicitudes de reunión, atrasaba os procedementos, poñía excusas, etc. É sorprendente que cando o Partido Popular volve a retomar o mando no noso Concello, pois parece que todo sae rodado. Os anuncios, reunións, notas de prensa, fotos, e tamén nos demos conta de que se aceleraba o proceso. En fin, toda unha maniobra política. Pero, en definitiva, nós estamos de acordo con solicitar que se cumpran os plazos e o que si nos gustaría non ter que chegar aquí a pleno a falar destas cousas simplemente para que o secretario faga un informe. Moitas gracias, Alba. Ten a palabra a concelleira de Sanidade, Eva Montoto. Hola, bons días a todos. Nada, nós pola nosa parte, tamén tendo en conta a nota de prensa que saiu hoxe e demais, queremos facer unha distinción importante entre o que é o traballo administrativo e o que é o traballo político. A nivel administrativo, eu entendo que ese informe que fai o señor secretario é totalmente algo a nivel administrativo. Sorpréndeme que vostedes fagan mención a 22 trámites cando, tendo en conta que a maior parte, que entre eses 22 trámites se considera un trámite recibir unha carta da Xunta ou recibir unha documentación da Xunta ou levar unha moción a pleno ou un informe de secretaría, pois, obviamente non son 22 trámites a nivel político nin que xustifiquen, polo tanto, o seu traballo. Entonces, eu quero que quede moi claro diferenciar o que é o traballo administrativo do traballo político. Traballo político que foi o que sempre criticamos e podemos decirlles que eu non lle vou a negar que traballasen, simplemente lles vou a decir que dende o principio nós lles demos a nosa opinión en canto a que non traballaban do xeito que nós o faríamos. E eu levo dicindo moitas veces que eu penso que cando queres pedirlle algo a alguén non tens que ir cun pau por diante. E o que o señor secretario non reflicte nese informe é, por así decirlo, toda a labor política. E podemos empezar dicindo que no 2016 das primeiras notas de prensa que saen deste goberno son advertencia á Xunta de Galicia da reversión do solar do CAR, antes de apenas ter ni siquiera nin reunións, ni moito menos, e de iniciar unha negociación nun entente cordial, inician advertindo da reversión do solar do CAR, inician rexeitando de xeito totalmente frontal o que se plantexou naquele momento dun CIS. Aproveito para explicarlle ao PSOE que no bipartido se falaba dun CAR que se cifraba en 2 millóns de euros, se revisan a hemeroteca, e na actualidade estamos falando dun CIS de 9 millóns de euros, co cal eu penso que no seu momento, ao mellor con bo criterio de saber que incluía ese CIS, e iso comparto, é algo que deberíamos de saber, e así se fixo, eu entendo que había que solicitar información. Un deses trámites que fixeron foi enviar unha carta solicitando información. Un día a un departamento, outro día a outro, e consideranse 2 trámites diferentes. Pero, ademais disto, pois vostedes advirten e inician xa de xeito frontal contra a Xunta e contra o conselleiro persoalmente, despois rexeitan totalmente un CIS sin conocer ni siquiera o plan funcional e chegan a pedir a dimisión xunto con outro concello que, según vostedes, tiñan problemas comuns. E a diferencia, permítame, señor Cuíña,
é que vostede tiña o traballo feito de antes e en ese concello creo que non estaban nin os terreos postos, bueno, ni siquiera o concello dispoñía deses terreos. E, polo tanto, eu quero deixar moi claro esta diferencia entre o traballo administrativo do político e facendo un pouco mención a frase que utiliza moito o alcalde Xosé Crespo e a que tamén se afiliou bastante o señor Rafael Cuíña, vostedes falan de ser os pais da criatura. Eu non lles vou a negar o seu traballo, nin lles vou a negar o traballo administrativo que se fixo durante ese tempo. Si lles vou a criticar a súa forma de traballar, consideramos que non era adecuada e así o fixemos saber xa no seu momento. Eu diríalles que neste caso, señor Cuíña, e espero que isto lle sirva como agradecemento á súa labor, eu diríalle que neste caso vostedes foron a matrona que axudou en este parto, que efectivamente é moi importante, pero lonxe deso nunca sería a nai nin o pai da criatura. E, polo tanto, eu quero que isto quede claro e se a iso lles sirve como que efectivamente o agradecemento ao seu traballo, así é, agradecémoslle a súa participación en este alumbramento, que oxalá se coas mellores expectativas para o noso concello, xa que estamos a falar da maior infraestructura sanitaria, a máis importante da historia de Lalín, e, polo tanto, agradecerlles ao cuatripartito que, traballando dun xeito ou do outro, que nós podemos compartir máis ou menos a nivel político, estou falando, non a nivel administrativo, que auxiliasen este parto, que os soubesen guiar asinando e poñendo, simplemente registrando as parcelas para poñelas a disposición dos Sergas, pois que forman parte de vostedes deste nacemento e que yo agradecemos, que era o seu traballo e, polo tanto, yo agradecemos entendendo que era o que deberían de haber feito tamén, pero, por outra parte, que teña a ben recoñecer que unha matrona nunca será nin o pai nin a nai desa criatura. E, pola miña parte, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias, concelleira. Señor Rafael Cuíña, ten a palabra. Sí, concelleira, eu non teño ningún tipo de problema en recoñecer que eu podo, até o goberno fomos a matrona ou patrono. Seguramente o señor Crespo foi o semental posto para que isto fose posible en ese momento, non teño ninguna dúbida tamén. Digo, utilizando os mesmos termos que vostede utiliza, non me poden sacar a señor Crespo, porque, bueno, pero digo que, claro, me din matrona, bueno, eu insisto que, mire, o punto 5 do informe resumido por parte do secretario di que cumpre destacar que na tramitación do expediente efectuáronse múltiples e variadas actuacións dende os servizos administrativos da Secretaría Xeral e dende os servizos técnicos municipais. Houbo moitas chamadas telefónicas á Xunta de Galicia, moitas delas infructuosas e a outros organismos relacionados. O que está deixando claro o informe do secretario é que algo raro pasaba, que non nos atendían precisamente como nos tiñan que atender. Agora, que se vostede, en nome do goberno de Lalín actual, danos as gracias pola nosa parte de contribución a que isto sexa posible, eu acepto e fin do debate. Eu, cando falaba co señor Pazos, non me quero referir demasiado a él porque acaba de finar e é unha persona que eu teño un afecto moi especial porque sempre se portou moi ben comigo, ademais. E era unha moi boa persona. O que lle pasaba ao señor Pazos é que el pretendía poñer os terreos a disposición da Xunta, pero sabendo antes a Xunta que quería facer ali, non? O cal ten bastante lógica. Ese era o matiz. E en canto que me di da reversión do solar, home, o que nos decían os servicios técnicos da casa, como vostedes con toda seguridade poderá certificar, é que se non continuaba o procedimento para dotar por parte do Concello de Lalín a Xunta de Galicia os terreos do CIS, os veciños podían reclamar esa reversión. Dai que amenazábamos de que podía haber unha reversión por parte do Concello porque así o podían facer os veciños. Non porque nós quixéramos reverter este procedimento. Entón non me faga trampa en ese sentido. E ademais, decirlle, porque vin que en un acto que houve no Alto de Vales, o señor Crespo, que eu creo que de xeito absolutamente injusto, citou por exemplo, a vostede, dentro dos agradecementos ás persoas que fixeron todo o posible para ter o CIS, hombre, que eu a Crespo e Iglesias recoñezolle o traballo para ter o CIS a Lalín, e moitos. CAR e o CIS, e moitos. A vostede relativamente. Vostede poñería o seu grauciño de area, pero creo que nin sequera se pode comparar co que intentou facer o goberno anterior. Isto non é culpa de vostede, que claro, é culpa de quen lle agradece
sen ter que facelo mellor. Pero entendo que tamén eso entra dentro do xogo político. Pero insisto, a señora concelleira e o señor Crespo, que despois das palabras que acaba de decir, se nos comprometemos aquí, de cara ao futuro, a decir, evidentemente, isto foi, como digo vostede, parido por unha matrona, máis por un pai e unha nai da criatura, eu acepto. E non teño ningún tipo de problema. Pero teñen cando menos esa generosidade. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Non? Turno para Alba. Perdón, Alba. Creo que está encendido. Escapácheme da pantalla, Alba. Escoitadesme. Perdona, sí, perfecto. Vale. Nada, simplemente unha aclaración. Creo que tú eches un erro nas cifras, Eva, porque no bipartito estou vendo ahora mesmo unha nota de prensa de outubro do 2009, eran 12 millóns de euros. Estou na vendora, teño diante, se queres digo chegale, pero eso, no bipartito eran 12 millóns de euros, logo pasouse a 11 millóns de euros e agora estamos en 9, que me parece moi ben, pero que dentro destes 9 millóns de euros, concordo con Paco, que non simplemente quede nun cambio de edificio, que sexa moito máis que iso, nada máis. Moitas gracias, Alba. Turno para Eva Montoto. Bueno, antes de nada, responder de Alba, non sei se erro exactamente nos datos, pero ben é certo que cando o bipartito daba estes datos foi eso, no 2009, a inicios de 2009. Eva, cando empezamos a falar do CAR, efectivamente falábase un arco entre 10 e 12 millóns de euros, falábase dese arco, pero non estaba nada definido, polo tanto falábase dese arco como se podía falar de outro calquera, porque non había nada definido. De feito, o plan director do CAR nunca se logrou facer. No bipartito nin despois a primeira conselleira de Feijóo. Nunca se definiu o CAR. Era o que iba a dicir, eu estuve revisando algunha hemeroteca na que falaba de 2 millóns de euros, pode ser que errare, pero non é menos certo que eso foi en xaneiro de 2009 e en xuño de 2009, cando chegou o Partido Popular ao goberno, non había ni partida económica, nin estaba aprobado o proxecto, ni moito menos, co cal, igual que despois eran 11 millóns e acabaron sendo 9, aínda que fosen 12 os que se propoñían, nunca se chegou a saber cal iba a ser a inversión real, que me refiero a que nos movemos na mesma horquilla e non era mellor o CAR do que pode ser o CIS, ahora que hai que loitar porque dentro desa estructura, desa infraestructura, pois teñamos os mellores servicios posibles. Nada, eu solo para rematar, decir que, bueno, eu creo que queda claro para que se presentaba esta moción e para que se pedía un informe de secretaría, que, por certo, lle leva o seu tempo e perde de facer outras cousas, que non deixa de ser, máis que por un tema de egos, eu pola miña parte, señor Cuíña, decirlles que non quero ningún mérito, seguramente non o teña nin o preciso tampouco, o sea, eu o que quero facer o que considero que é o mellor para todos os veciños, que para eso estou aquí e non necesito ningún tipo de pedestal, nin moito menos faga o que faga. Solamente decirlle que en política hai unha cousa que vostede practica con moi pouca asiduidade, é que existe lealdade e cooperación tanto entre partidos como entre administracións. E nós pensamos que esa é a maneira de traballar. Vostede prefire creer en outro tipo de cousas, prefire criticar para pedir algo e prefire incluso a aquela xente, como propoñerles un exemplo, eu creo que está quedando vostede en evidencia durante esta pandemia, a aquela xente que colabora de xeito altruista co Concello de Lalín, cos seus coñecementos, lonxe de vostede darlle ese agradecemento que vostede tanto necesita polo seu traballo, polo que cobraba, pois o que fai é criticalos por cada decisión que se toma, sexa máis ou menos acertada. E, polo tanto, decirlle que me gustaría que, se a vostede lle gusta que lle recoñezan parte do seu traballo, que non deixa de máis que formar parte do seu traballo, pois que aquela xente que o fai de maneira altruista non creo que merezca, e moito menos esta pandemia creo que se merezca, o tipo de oposición que están marcando vostedes, cando está máis que demostrado que debemos ir na mesma línea e que en isto, como en todo, vostedes antepoñen moitas veces os seus intereses políticos, os réditos e a política de prensa e redes sociais, a realidade e a mellora dos servicios para os veciños de Lalín. Por alusións, o señor Culla ten a palabra.
Non? Activa. Agora, decía que por alusión, moitas gracias. Señora Montoto, en canto último que dixo, foron absolutamente advertidos de que esa comisión que eu mesmo propuxe, se non nos deixaban estar en esa comisión, cando menos oposición, que íbamos a fiscalizar. Punto 1. Punto 2. Non admito a máis mínima lección do Partido Popular de Casado, de Feijóo e de Ayuso en canto a lealdade durante a pandemia, que son vostedes a vergonza de Europa. Non digo o Partido Popular de la Liga, vale, que deben claro. Pero Casado, Ayuso e Feijóo todos os días, ao que respeto como presidente, por certo, que no persoal só teño boas palabras para ele, pero que están facendo vostedes non o están facendo en ningún sitio de Europa, para que veñan aquí a falar de lealdade durante o COVID. Se alguén queda en evidencia é o Partido Popular e todos os que suscriben as súas políticas de oposición con respecto ao COVID a nivel do Estado español, a nivel municipal en Madrid, por exemplo, a nivel autonómico en todas as autonomías que gobernan, como para que me veña aquí unha concelleira de la LIN a reprocharlle a alguén que o único que fixo durante a pandemia foron multitude de propostas, ser crítico cando dixo que había medidas que non lle gustaban e cando me contan dende o Hospital de Santiago, xente que son, por certo, superiores de vostede, que hai unhas medidas que non as entende absolutamente ninguén. Porque se estivésemos dentro da comisión como pedimos, seríamos uns máis e calaríamos cousas que o mellor non nos parecía ben, pero foron absolutamente advertidos desto, e sabendo perfectamente. E xogaron a, non, imos de aceptar a comisión, pero el non vai estar, ou eles non vai estar. Isto ten as súas consecuencias. Pero non admito, estou mirando as caras dos meus compañeros precisamente do PSDG, co que levan aguantado a nivel do Estado de todo o que di o Partido Popular todos os días. Todos os santos días, faga o que faga o goberno de Estado, sai o Partido Popular dicindo todo o contrario, facendo un xogo político nauseabundo, cando hai miles de mortos. En Galicia, por certo, imos camiño de 1.700. E o que están facendo vostedes, en vez de aquí ao pleno, a dar leccións de que? Alguén do Partido Popular é que por riba na súa vida privada é sanitaria. Defendendo o partido que máis recortes fixos sanitarios na historia da democracia en España. Que así estamos como estamos. E perdonen que eu non son do Partido Socialista, pero os defendo a morte en este tema. Que veña alguén do Partido Popular e sanitaria a falarme nestes termos é cando menos alucinante. Pero bueno, entendo que tamén vostede pode contemplar como parte do xogo político. Moitas gracias, señor Cuña. Por alusións, a señora Eva Montoto ten a palabra. Nada, só responderlle que esta concelleira, tamén sanitaria, cando houve algunha medida que non lle parecía o mellor moi correcta, a calquera nivel e en calquera estamento, cando alguén da súa casa ou algún familiar ou alguén lle dicía algo, decía que estas decisións non é fácil tomalas e que o que temos é que acatalas, porque se non hai responsabilidade individual, hai que tomar medidas que ás veces poden parecer absurdas. E, polo tanto, ese era o seu papel na oposición durante esta pandemia. Facer o mesmo que facemos os demais e transmitir que sexan máis ou menos absurdas, porque eu entendo que algunhas poden ser incluso contradictorias, debemos acatalas, porque a responsabilidade individual debería evitar que todas estas medidas se tomasen. E, polo tanto, eso é o que lle recrimino a vostede durante toda esta pandemia, que en vez de apoiar nas medidas, compartirse as máis ou menos, vostede o que fixera fora ir en contra delas para que fose máis difícil que a xente as acatase. E, polo tanto, penso que o que acaba de dicir vostede respecto ás críticas da comisión e o motivo polo que vostede solicitou o informe ao secretario e trouxe esta moción a pleno o deixan totalmente retratado e o único que lle importa é o seu ego e o seu rédito político e vostede acaba de recoñecer que critica as decisións dunha comisión única e exclusivamente porque xa nos advirteu de que se ele non formaba parte dela, eso era o que iba a facer. E iso é o que lle levo criticando a vostede nestes últimos días e lle pediría, por favor, un cambio de rumbo porque estamos nunha situación sanitaria e económicamente moi complicada como para unir forzas. Moitas gracias, Eva. Bueno, un minuto, por favor. Un minuto. Digo que si, digo porque a moción é miña, polo tanto, como é por alusión, bueno, digo, pero o que lles dixen, señora Montoto, é que vostedes escollen o tipo de oposición de lei que queren. O que estamos facendo en este momento, con achegas, aínda que sendo críticos, se queren o tipo de moción que está facendo oposición que está facendo Casado e Ayuso a nivel do Estado, se queren o tipo de moción que está facendo Feijóo en estes momentos ao goberno do Estado e o tipo de moción que vostedes nos fixeron a nós durante o pasado mandato. Que escollan calquera dos 4, eu prefiro o primeiro, pero que eleccións cero do Partido Popular. Cero.
Vamos. Gracias, por certo, por deixar... Nada, por favor. Ben, para rematar, non sei por que intentan compararnos a nós co señor Casado, co señor Ayuso, co señor Feijóo. Non somos nós. Eu, presidente Feijóo, eu considero que é o mellor político que hai agora mesmo en España, non en Galicia, en España, o mellor político, a anos luz, sin duda, é a miña opinión. Obviamente non son imparcial, é a miña opinión. A min que me meta no mesmo saco co presidente da Xunta é unha honra, pero en todo caso, decir que está sendo desleal Feijóo, eu personalmente non o creo. De feito, o ás 11, neste momento, acabaría, estaba se reunindo co señor, co presidente do goberno, co señor Sánchez, e seguro que hai algún acordo. Dá-me a impresión de que deberon chegar. Dá-me a impresión. Unha parte vais a saber, e a outra non se vai a saber. Pero aseguro-lle que algún acordo chegou. Ben, obviamente esta moción, dixo a conselleira, e eu quero rematar, que creo que o dixo ben, hombre, forma parte dunha, digamos, loita por, a ver, e tú máis. Bueno, mire, aquí presentaros un relatorio que fixo o secretario. Por certo, moi ben feito. Tan ben feito está que hasta me vai dar pé a min para pedir un exactamente igual do ano 2007, que empecé con isto. Para que me faga un tamén e que me poña, pois, que remitir unha carta á consellería é unha gestión, vale? Bueno, eu remitín cartas. Eu podo asegurar, señor Cuña, que créame, que cando cheguei aquí a hora desta segunda volta, a primeira semana casi non fixen outra cousa que a dedicarme a isto de sanidade. E foi un do conselleiro, un do director, un do secretario xeral, un do outro, movime todo o que pudo. Eu non lle quero quitar mérito a vostede. Durante os anos que estiveron, fixeron, desde o meu punto de vista, bastante poucas cousas, pero sí que fixeron un traballo administrativo que agrupar as parcelas, nos deixamos todo expropiado. E ustedes o que fixeron foron ao registro para escribir as propiedades, convertiron todo nunha parcela. Bueno, é unha misión do registro. E logo firmaron un convenio porque os que tiñamos firmados de vello non valían, porque creo que firmamos 4 ou 5 convenios. Ese debe ser o cuarto ou quinto. Entón, eso sí, esa parte non lle recrimino. O que recrimino é que cando a Xunta licitou o CAR, bueno, neste caso o CIS, perdón, cando a Xunta licitou, hombre, vostede dixo nas redes que fora gracias a vostede. Se vostede houbera feito a intervención que acaba de fazer neste pleno, eu non lle diría absolutamente nada. Xurollo por meus fillos. Se vostede a intervención que fixo aquí, agora mesmo, exactamente igual, ou ainda menos, a houbera feito cando foi eso, eu houbera dito, ten toda a razón do mundo. O que pasa é que nin unha cousa nin outra. O sea, vostede reconoce que traballei como un energúmeno neste tema. Eu tamén lle reconozco que vostede durante estes 4 anos fixo o que pudo. Ocurre. A ver, señor Cuña, eu o que lle critica a vostede no tema do CIS é a falta de olfato político. Porque, mire, eu xa antes do pleno chamaronme da Diputación. Hai un encontro que a presidenta o lunes ás 11. Eu non iba a ir. Eu non iba a ir. E chámame directamente de protocolo ao meu móvil. Bueno, de alguma maneira estame sugerindo que debo ir. E cambiei os meus planes e vou. Así de sencillo. Por que? Porque me interesa, polo ben do meu povo, levarme ben con Carmela Silva. Eu creo que se vou para a Diputación máis para o Concello de Lalín. Entón, onde cometeu o erro, señor Cuña? En que vostede e o de Cangas pediron a dimisión do conselleiro. E mira unha cousa, iso é injusto porque o de Cangas non tiña nin os terreos. Vostede tiña os terreos, non se pode meter no mesmo barco co de Cangas. O de Cangas era unha cantamañanada porque quería que lle fixeran o CAR e dicíalle, damos terrenos. E dicía, eu primeiro quero saber que é o CAR. E se poñer os terrenos ou non. Sexa o que sexa o CAR, sexa o que sexa o CIS, eu quero esa infraestructura no meu pobo, compro os terreos e poños. E foi o que fixemos Lalín. E vostede meteuse no mesmo saco a un concello que non ten nin agora, nin a día de hoxe os terreos. E vostede tiños. Por lo tanto, digamos, perdeu do seu dereito de que vostede non estaba na mesma posición que a Cangas. E claro, se vostede lle pida dimisión ao conselleiro, como comprenderá, as relacións humanas tamén funcionan. Estou yo dicindo algunhas cousas, non me gusta criticar algo nestes 18 meses á Diputación. Nada. Mínimamente. Bueno, algunha cousa así, normal. Pero no esencial, nada. Algunhas cousas non me gustan, como as fai. Sin dúbida. Pero calo. Porque sei que se falo non teño un poder negociador adecuado para o que pretendo da Diputación. Por tanto, mal que me sabe
polo ben que me fai. Esa é unha forma de facer política, máis acertada ou máis errada. Non sei se a miña é correcta ou é a de vostede, pero a min dou un resultado. Eu teño unha magnífica relación ca presidenta da Diputación, como tiño unha magnífica relación con Touriño e con Quintana. E tiño unha magnífica relación, créanme. Touriño tamén menciona nas súas memorias. Dime que son un home de Estado, nin tanto nin tampouco. Do Estado, pois son de Estado a nivel local. Pero as memorias de Touriño están aí para ver. Por tanto, a mí interesa levar ben co que goberne polo ben do meu povo. E eu reprocho a vostede eso, que non tuveron tacto. Vostede e o seu goberno. E aí, basicamente, non ten vostede tanta culpa. Eu creo que aí tiña máis culpa o tenente alcalde, obviamente, que era que levaba este tema por dedicarse ao tema de sanitario. Eu creo que aí se cada tiña máis culpa que a vostede. Pero aí non tiñan moito tacto. E eu que lle reprocho o tacto. Que fixeron labores administrativas, normal. Están ben feitas, o mellor que puderon. Obviamente, señor Cuña, eu non houbera aceptado ter que urbanizar os terrenos. Pero entendo que se vostede non firma urbanizar os terrenos, non lle firma un acordo. Pero iso é, digamos, algo que non nos debería tocar a la lei. Porque nos compramos un terreno a comarca. Sí, doulle despois, doulle un minuto. Nos compramos un terreno para a comarca. Xa que compramos un terreno por esforzo municipal, tamén temos un retorno, porque a xente que veña aquí da comarca tamén deixa cartos en Lalín, por tanto, é bo para Lalín, pero nós compramos un terreno para toda a comarca, parece lógico que non debíamos ter que urbanizar. Pero eu entendo que a vostede, eu iso non o critico. Eu non o hubiera feito, pero eu non o critico. Por que? Porque se o mellor non acepta urbanizar os terrenos, non lle fan non propoñen, non vai para diante o chismo. Entón, eu entendo. E iso non o critico. Pero que quede claro que a min doime eses 400.000 euros, doime como se fora algo que me parece que debería ir no proxecto grande dos 9 millóns, debería ir a urbanizar tamén. Non foi, mala sorte. Pero é iso, non o critico. Só lle critico que as relacións políticas tamén fluyen polo medio as relacións humanas. Eu, se agarro e lle pido a dimisión de Carmela Silva, despois que lle digo, que me veña ao cocido de Lalín. Cando chegue o meu escrito pedíndolle, invitando ao Concello de Lalín, ao cocido, dime que vai a paseo. Sin embargo, de outra maneira, digo, bueno, non vou ir, pero a ver se lle vai parecer mal. Vou non chamar, oye, mire, aquí teño outro compromiso, tal, vale, non te preocupes. É como se fan as cousas, eu creo. Entón, é o que lle reprocha a vostede e ao goberno con tripartito, é eso, nada máis. Se vostede o que dixo neste pleno, prométolle que se o que dixo neste pleno o hubiera dito o día ese, eu ao día seguinte se lía yo agradecendo exactamente igual, pero non foi así. Ese é o motivo polo que, sí, non hai problema, doulle a palabra e terminamos este debate. Sí, por rematar este debate, mire, os terreos, efectivamente, vostede sabe que, bueno, eu tirei de xente da época de Xosé Cuña na Xunta para decir se me podían facer algunha xestión, e o que me decían é, ou poñedes os terreos ao Concello, ou senón, como vostede efectivamente dixo, senón o CIS vaise dilatar no tempo anos. E ao mellor non se fai. Entón, claro, neste momento de solvencia económica decimos, poñemos os 400.000, facemos os esforzos que vai ao CIS para diante. Como vostede acaba de confirmar que é lógico. Quero lle lembrar que onte o presidente da Xunta, na roda de prensa posterior ao Consello da Xunta, anunciou o maior investimento da historia da comunidade autónoma hospitalario na Coruña, un novo edificio hospitalario na Coruña por 260 millóns de euros, nos que o Concello da Coruña comprométese a poñer terreos por valor de 26 millóns de euros. Quero dicir que é unha práctica habitual por parte das administracións de que uns teñan que poñer terreos e outros. E despois, en canto a boa relación, mire, eu considero que non teño mala relación con ningún conselleiro, sei como funciona a política, como vostede ben sabe, que sei perfectamente a estas alturas. Eu non lle quero lembrar o que lle dicía vostede a conselleiras de Sanidade do PSOE do bipartito. Sabe vostede perfectamente que me estou referindo, nin sequera ao que decía de Carmela Silva sendo vostede líder da oposición en Lalín. Que o mellor ela, sabendo como é, sectaria, etc. Está recollido nas hemerotecas, que ela sabe que ten unha personalidade un tanto especial, me levo especialmente ben con ela, que ten unha personalidade un tanto especial, pero ten tendencia a non esquecer de determinado tipo de cousas. O cal é un erro, por certo. Nada máis. Por certo, gracias pola flexibilidade e xenerosidade para poder falar en esta mesa. Nada. Imos para diante, imos a votala. Señor secretario,
Vamos a facer a votación. Señor Vilariño? A favor. A favor. O PSOE, quen fala do PSOE? Alba, perdón. Alba? A favor. O grupo de goberno votamos en contra, polo que explicamos, queda rexeitada. Imos co punto 9, que é unha moción do PSD da PSOE relativa á recuperación de horarios de transporte público, a incorporación na área de transporte metropolitana de Santiago de Compostela e o beneficio da tarxeta Xente Nova e a tarxeta de transporte metropolitano. Ten a palabra para defendela? Non sei. Alba. Alba, ten a palabra. Vale, pois bons días de novo. Por unha banda, falar do tema das reduccións de líneas de bus de la liña a Pontevedra, pois fai uns días entrou en vigor o plan de transporte público posto en marcha pola Xunta, e isto provocou reduccións e modificacións tanto de horarios como de frecuencias das liñas que iban de la liña a Pontevedra. Os cambios moitas veces non se adaptan ás necesidades e non teñen moito sentido, co cal houbo queixas non só a nivel local, senón ao ancho ao longo do noso país. Larín non quedou atrás nestes cambios, onde antes había 5 frecuencias pola mañá, pasamos a ter 3, e o que máis descoloca os veciños e veciñas é a eliminación da liña das 7:30, xa que a seguinte pasaría a ser ás 11:15, co cal estamos falando de que chegaría a Pontevedra ben pasado o mediodía. Tamén é importante dicir que non somos o único concello que se atopou con este atranco, senón que outros concellos veciños, como Forcarei, por exemplo, pasoulle o mesmo, aínda que polo que pudemos ver en prensa nos últimos días ou semanas, logo de varias xestións por parte deses concellos, conseguiron recuperar estes servizos que botaban en falta. Neste eido non temos constancia de que se fixase algo dende o Concello para solventar os atrancos. E, por outra banda, fai algo máis de 3 meses, vimos anunciado polo alcalde e tamén por Etel Vázquez, a directora xeral de mobilidade, que no marco do novo plan de mobilidade, os menores de 21 poderían acceder á tarxeta Xente Nova e o resto dos veciños e veciñas poderían ter os descontos que ten a tarxeta de transporte metropolitano de Galicia. Pois ben, a día de hoxe tampouco temos noticias destas tarxetas no pobo. E tamén a día de hoxe, a LIN segue sen aparecer entre os municipios onde son aplicables as bonificacións. Nós, como temos que seguir apoiando os veciños e veciñas, creemos que a mellor opción é seguir apostando pola adscripción á área metropolitana de Santiago, xa que a mellor opción e non implicaría a colaboración do Concello, onde, por certo, xa fai tempo que están concellos veciños como Vila de Cruces ou a Estrada. E dicir nada, termino dicindo que xa ao longo dos últimos mandatos houve varias mocións por parte de distintos partidos neste eido, que todas elas foron aprobadas e votadas a favor, que pese a isto non se conseguiu que a Xunta cumprise nesta cuestión cos veciños e veciñas. E por iso solicitamos á Consellería a recuperación dos horarios anteriores ás frecuencias da línea entre La Liña e Pontevedra, e solicitámoslle tamén á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade a incorporación de La Lin á área de transporte metropolitano de Santiago de Compostela. Moitas gracias, Alba. Turno para o BNG. Señor Vilariño, ten a palabra. Sí, nada, nós imos apoiar esta moción porque eu creo que, non sei, hai 2-3 meses que presentamos unha neste pleno no mesmo sentido, non? Respecto ao que son precisamente a carencia e a supresión de líneas de buses, neste caso era coa capital, e que precisamente a Rida nos a denuncia e aumentouse a frecuencia das 8 da tarde con Compostela, pero que ainda así evidentemente quedan moitas líneas e moitas franxas horarias por recuperar, e máximo tamén, como nos pedíamos, e seguimos solicitando en tempo de pandemia, non? Onde se vemos como van os autobuses é moi inexplicable que lle pidas a xente normas de distanciamento, etcétera, pois que vayan ali confinados todos os días a xerte, non? Por tanto, tamén reforzar esas líneas é algo moi importante o nos entender. E respecto tamén o da área metropolitana, polo que respectaría, non? E afectaría ao que a gratuidade do transporte, non? Pois, nada, é algo que
tamén iba na nosa proposta, e que tamén presentamos no Parlamento Galego a través dunha iniciativa do noso grupo parlamentar e que fai 2-3 meses tamén e que seguimos agardando que sexan contestadas por parte do goberno galego, non? Estas peticións a raíz desa iniciativa. Por lo tanto, imos apoiar esta proposta. Moitas gracias. El turno para compromiso, quen vai falar? Teresa Varela, ten a palabra. Nada, nós tamén estamos de acordo ca moción, é dicir, todo o que sea redonde en beneficio dos larinenses vamos a apoialo. En canto ao plan de transporte, eu recordo que vos trouxestes unha moción para un pouco lavarlle a labor institucional á conselleira dicindo que iba a vir de forma inmediata, que vos habíades reunido. Entonces, eu pregunto, vou facer unha serie de preguntas moi concretas neste caso, porque para que me respondades, no sentido de que sí que se fixo unha publicación o 13 de novembro dunha modificación ao Plan de Transporte Público de Galicia que lle daban traslado aos concellos para que fixeran alegacións. Queríase saber se fixerades algo ao respecto en este sentido. E despois, tamén, se estades traballando nas ordenanzas para contemplar as axudas. Gracias. Gracias, Teresa. Turno para Begoña Blanco, Concelleira de Cultura. Ten a palabra. Educación, perdón. Educación e Cultura. Hola. Bueno, pois dicir primeiro, quería dicirlle ao XOE que, bueno, para que o corrixan tamén, que Cel non é a directora non é a directora, senón que é a conselleira. Iso tamén demostra un pouco, pois, tamén o seu descoñecemento un pouco nesta materia. Bueno, en canto ao primeiro punto que vostedes presentan na moción, a Xunta, efectivamente, o pasado 23 de decembro rematou con todo o proceso de renovación e, como saben, o mapa de liñas de autobús de toda Galicia, que é un proceso de gran dificultade, renováronse 3.100 liñas de autobús. Nestes primeiros momentos da implantación, sí que se están a facer distintos axustes, sí que é certo que cando algo se reformula, lóxicamente, pois ten que haber distintos cambios, pero para iso a Xunta mantivo un diálogo coas distintas administracións, entre elas, por suposto, o Concello de Lalín. En canto ao asunto concreto que se menciona na iniciativa, a Xunta está traballando nun posible axuste dos horarios das liñas Lalín-Pontevedra, mantendo as 8 expedicións para atender dun xeito máis acorde ás necesidades dos usuarios. Isto sabémoslo tamén, sobre todo, porque, bueno, fixamos distintas xestións, e aí xa lle respondo a señora Varela tamén, distintas xestións que fixamos coa Xunta sobre este tema, porque a diferencia de vostedes, nós tamén nos preocupamos e preguntamos tamén sobre este tema. O horario das 7:30, o que aluden na súa moción, chegaba a Pontevedra a unha hora bastante tarde para os traballadores, chegaba ás 9 da mañán, e por iso se habilitou un novo servicio que sae ás 6:45 da mañán, donde así os colectivos dos traballadores chegan a Pontevedra a unha hora máis razonable, que serían as 8 da mañán. E despois o resto das persoas que non teñen tanta presa para ir a Pontevedra poderán sair un poquinho máis tarde na seguinte liña, que sería a das 10. Con todo, a Consellería segue realizar unha serie de análise continuo do funcionamento do transporte público interurbano e, sobre todo, nas primeiras semanas do seu funcionamento, que é cando suelen aparecer os problemas. En canto á argumentación do que vos estedes presentan no punto número 2, a Xunta prevé a extensión da tarxeta da xente nova, que permite a gratuidade do autobús interurbano da Xunta aos menores de 21 anos, a toda a comunidade e, por suposto, tamén aos mozos e as mozas de Lalín. No primeiro semestre deste ano, os menores de 21 anos do Concello de Lalín van poder viaxar de balde no autobús interurbano da Xunta e, a través desta iniciativa, a Xunta contribuye tamén á economía das familias que agora mesmo tanto necesitan e, sobre todo, para que todos os rapaces e rapazas se poidan desplazar a Santiago e a outros lugares para, sobre todo, seguir coa formación non obrigatoria, que moitas familias agora mesmo teñen dificultades para poder darllas aos seus fillos. Non é certo que o que din vostedes de que o alcalde anunciou que os mozos poderán acceder desde xaneiro do 2021 a que activeran a tarxeta xente nova gratuita. Nesa reunión, nin tampouco noutras ocasións,
se falou de xaneiro como data de posta en marcha efectiva da xente nova en todo Galicia. Para nada. O titular, de feito, o teño aquí diante, e di que Etel Vázquez traslada ao alcalde de Lalín que o vindeiro ano os menores de 21 anos deste concello poderán viaxar gratis no autobús interurbano da Xunta coa tarxeta xente nova, pero en ningún momento cita ningunha data. Tamén están a impulsar a creación da área de transporte de Galicia, que levan a toda unha comunidade as vantaxes do transporte metropolitano, entre as que destacan os transbordos gratuitos, os descontos do billete de autobús. En este punto, os concellos poderánse adherir asignando un convenio de adhesión, que en Lalín, por suposto, que firmaremos. A área de transporte de Galicia, que ten previsto a súa aprobación polo Consello da Xunta no primeiro trimestre deste ano, permitirá estender ao conxunto da comunidade os beneficios de transporte metropolitano. Isto significa que todos os cidadáns de todos os municipios galegos, incluídos, por suposto, os de Lalín, van contar con ventaxes similares ás que actualmente se aplican nas áreas de transporte metropolitano, e iso, por suposto, que é unha moi boa nova. Os usuarios van ter precios fixados en función do rango que se a diferencia aos termos municipais do orixe de destino e da viaxe, e sen ter en conta, sobre todo, o número de etapas que se fagan nesa viaxe, que é tamén algo novidoso. A Xunta vai financiar a totalidade do custo adicional que supoñan os transbordos intermunicipais efectuados en calquera concello de Galicia, e ademais dos transbordos co autobús urbano das cidades adheridas. O medio de pagamento vai ser a tarxeta de transporte público de Galicia e o seu uso suporá, sobre todo, unha bonificación de 50 céntimos no prezo de cada viaxe que se lle vai ir acumulando e despois que a Xunta vai poder facer ou asumir un 80% desa bonificación e os concellos ese 20% restante, os concellos adheridos neste caso. Esa bonificación dese 50 céntimos vai se lle sumar ao 10% de desconto que xa teñen por empregar a tarxeta do transporte metropolitano para todos os menores de 21 anos. E, bueno, nesta primeira intervención, pois non quero dicir nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno ahora para Alba, ten a palabra. Vale, pois, en canto ao tema dos horarios, que decías que o autobús das 7:30 que chegaba moi tarde, o autobús das 7:30 chega sobre as 8 a Pontevedra. E sí que é verdade que antes destas modificacións había autobuses ás 5:50, 6:50 e 7:30. Agora van a pasar a ter nese mesmo tramo horario unha soa liña. Vale. A miña pregunta tamén é se van poder garantir as mesmas condicións que Vila de Cruces no tema do transporte se nos adherimos á área de transporte de Galicia e canto vai ter que poñer o Concello. Terminaste, Alba? Sí, porque se non me contestan non sigo. Pero como se non che contesta non sigue? Está no teu turno de palabra. Non sei, pero digo, sen estas dúas respostas non ten moito sentido que siga falando. Non, pero as dúas respostas, é que perdíme un pouco. As dúas respostas cales son? Preguntei... Eu entendín a vostede que o autobús salía de la liña a 7:30 e que chegaba ás 8 a Pontevedra. Eso é imposible. Bueno, salvo que vaya por avión. A ver, os horarios, eu dixen que os horarios que había antes destas modificacións... Dixo que salía o autobús de la liña a 7:30 e chegaba ás 8. Que había 3 líneas, ás 5:50, ás 6:50 e ás 7:30. Que agora só hai unha, vale? Que é a única que vai haber... Ti queres, a ver, queres a resposta? A pregunta cal é? A pregunta é, se van poder garantir as mesmas condicións que ten Vila de Cruces no tema do transporte se nos adherimos á área de transporte de Galicia e canto vai ter que poñer o Concello. Bueno, pois xa lle responde despois Begoña. Turno para Paco Vilariño. Quere intervir, Paco? Sina, moi breve. A ver, nada, dicirlle a Begoña a ver, o que bendiche foi unha moto. Isto xa vos lo dixen cando fora o debate da nosa moción, no sentido do que se vai aplicar a Lalín é o que se vai aplicar ao conxunto do país este ano, non? Pero que non se vai aplicar ao conxunto deste ano é o que nos referíamos nós, e por eso a solicitude de pertencer á área metropolitana de Santiago, non? Por que? Porque eso obviamente permitiría que nestes anos que xa pasaron, por eso que faledes que
que a xente con iso e desfacer que non pague, non, é que por culpa vosa, digo vosa do goberno da Xunta, non do goberno local actual, que os veciños, a xente nova de menor de 21 anos, estivo pagando e está pagando os seus desplazamentos a Compostela, cando outros concellos, como a Estrada ou Vila de Cruces, non acontece isto. Por que? Porque a Xunta sí que os incluiu na área metropolitana. Decir, e digo por si tedes descoñecemento da materia, que aquí viñeron varias mocións nos últimos anos, unha, se non me equivoco, vosa do 2015 por aí, e despois do anterior goberno, outra moción nosa, onde pedíamos isto, porque estábamos vendo este problema, non? E desde logo esa discriminación e esa desigualdade dos nosos mozos e mozas e que suporía para moitísimas familias unha axuda moi importante a forrar o desplazamento, verdad, en autobús, co que iso conlevaría, non? Por lo tanto, isto é algo que a día de hoxe se paga porque non se quiso incluir a Lalín, non? E isto, bueno, é unha decisión política, non? Non é casual que se incluíra a dos gobernos locais do Partido Popular e non precisamente, bueno, un concello como Lalín, que con todos os respetos como mínimo reunía as mesmas características que polo menos os que citei, non? Por lo tanto, non é igual, eu creo que é moi importante, Begoña, non só conseguir isto, senón desde logo ser capaz... Paco, por favor, vai rematando, por favor. Joder, depois botache de 3 horas co CIS, non interviñen en varios... Non, pero a ver, eu creo que está claro o teu posicionamento. Ver a Begoña rindo se me quita de 15, entón xa teño que falar máis. Non, listo, é de broma, non, Begoña non se dá. Digo, listo, digo que é moi importante conseguir isto, digo en serio porque suporía moitos cartos para moitas familias de Lalín poder aforrar. Moitas gracias, Paco. Turno para Teresa Varela, ten a palabra. Teresa, activa o micrófono, por favor. Teresa, activa o micrófono. A ver, ¿ahora? Aí está. Ahora, perfecto. Vale, eu creo que se está desvirtuando o que é a moción en sí, que aquí o que pedimos é unha recuperación de horarios e o que se pide é a aplicación da tarxeta xente nova e a tarxeta metropolitana. Estáse elevando a defensa do grupo de goberno a boa labor que fixo a Xunta, cando non é así, porque a Xunta se en vez de pagar proxectos que en marketing están moi ben, tirar a do millor de técnicos da casa, pois eses proxectos adecuaríanse máis á realidade, estarían moito millor. Despois tamén dicirche, Bego, que non todo o que ten que ver cas bonificacións as vai a pagar a Xunta e que vai a poñer un sistema maravillosísimo, non. Por iso che preguntaba, que non me respondiche, se xa empezarades cas ordenanzas para facer as bonificacións, porque vai haber determinado tipo de bonificacións que teñan que salir das arcas municipais. A min o que entonces non me respostaches a esa pregunta, nin tampouco me respostaches a se fixerades alegacións ou non a esta modificación do plan de transporte, porque era donde que se publicou no DOGO o 13 de novembro como concello, que sí que podía desfacer para opoñervos a este tipo de cousas. E entonces, decir, para rematar, que aquí o importante é que os lalinenses se poidan beneficiar da tarxeta xente nova ou da tarxeta de transporte metropolitano, que hai outros concellos e hai outras provincias que a tarxeta xente nova xa está funcionando, e o que tedes que pedir e presionar é que se poña en funcionamento no Concello de Lalín, para que os lalinenses sí que se poidan beneficiar dela, porque a momento actual xa se dan todos os marcos posibles para que a tarxeta xente nova empece a funcionar. Gracias. Moitas gracias. Begoña, ten a palabra. Bueno, pois dicirlle, Teresa, que a ver, que isto ainda se está poñendo en funcionamento. Por ahora mismo estamos, ou dixenlles antes, que no primeiro semestre, cando van a facer todas esas modificacións, no caso que fose necesario. En canto a Alba, respostarlle que o Concello xa lle dixen tamén antes que ten que poñer o 20%, unha vez que nos adiramos a ese convenio. E nada máis, dicirlles, que o PSOE que sí que demostra que ten un escaso coñecemento de como funciona, dende logo, o plan de transporte metropolitano, porque cada concello que está adherido a ese plan achega fondos para bonificar as viaxes correspondentes ao seu termo municipal, a tarxeta xente nova
estenderase a todo Galicia e ha incluído Lalín no primeiro semestre do 2021, é dicir, que isto está por ahora todo en marcha, e para iso non hai que asinar ningún convenio, permitindo a gratuidade de todos os menores de 21 anos. O PSOE tamén debería de saber que a adhesión dos concellos é unha área de transporte metropolitano, debe ser abordada e acordada polos concellos que a integran tamén pola Xunta, e tamén que a fórmula máis áxil e rápida para que os veciños de Lalín poidan beneficiarse das vantaxes que isto supón o transporte metropolitano, agora mesmo é a adhesión do Concello de Lalín á área de transportes de Galicia, que así o faremos. Dicirlles que, a maiores de todo isto, o Concello de Lalín, e sobre todo neste ano, tamén suplementou o que é as axudas para todos os transportes de universitarios, para todos os estudiantes e sobre todo para os universitarios, para esa educación non obrigatoria, sempre se deron esas axudas, pero este ano, por o tema da pandemia, e como sabemos que as familias sempre andan un poquinho máis apretadas, por suposto que se suplementou. Por todo o anterior exposto, vamos a dicir que imos rexeitar a súa moción, pois porque no punto 1, porque o que piden é a recuperación dos horarios anteriores nas frecuencias en bus entre Lalín e Pontevedra, sen unha mínima análisis de se iso é mellor ou peor para os veciños de Lalín. A nós, dende logo, por agora non nos chegaron ningunha queixa, e no caso de que as teñamos, dende logo, faremoslo saber a Xunta neses cambios que les están a facer. En canto ao punto 2, está previsto que os menores de 21 anos de Lalín e de toda Galicia se beneficien da tarxeta da xente nova da Xunta. Neste mesmo semestre, os menores de 21 anos, por suposto, van a poder viaxar de balde no autobús da Xunta. Nunca se dixo que fora a comezos do ano 2021, en xaneiro, como vostedes decían na súa moción. E tamén está previsto que os veciños de Lalín se beneficien das vantaxes que supón o actual transporte metropolitano, coa creación da área de transporte de Galicia, a que deberían adherirse, por suposto, o Concello, e que, por suposto, vamos a facer. Nada máis. Eu quero... Vale, nada, é simplemente un segundo. Do tema do autobús, vou tirar un pouquiño de hemeroteca. En outubro de 2016, o PP, sendo oposición, levou unha moción pedindo a reposición do bus Lalín-Coruña, criticando a falta de mediación e a preocupación do goberno lalinense na cuestión, obviando a negociación coa Xunta. En fin, falaban de desidia e inoperancia. En canto á adhesión ao área de transporte metropolitana de Galicia, pois no 2017 o PP acusaba o goberno de non saber negociar ben o transporte metropolitano e culpaba de que estamos fora da área metropolitana de Santiago por limitarse a remitir acordos plenarios. En setembro de 2015 levou unha moción, aprobouse por unanimidade, en novembro de 2016 levouse outra moción por parte do cuatripartito que tamén se aprobou. O que quero dicir que eu creo que se intento facer varias veces e non se chegou a acordo, pois non sería culpa nosa, senón da Xunta. En fin, que o importante nós creíamos que era recuperar os horarios e que dunha vez por todas se poidan beneficiar disto os nosos veciños e veciñas e da adhesión á área de transporte metropolitano. Nós, obviamente, votamos. Alba, oísme? É que estabas falando e cortouse. A ver, quedaches paralizada no vídeo. Retoma a palabra. Continúa. A ver, non sei onde, non teño nin idea. Eche, nós, obviamente, imos votar, non sei, cortouse aí. A favor. Nada, xa non sigo máis. Bueno, só faltaría que non votarades vos a favor. Bueno, sexa como fore, decir que eu creo que Begoña o explicou perfectamente. No ano 21 vaise poñer en marcha. No ano 21, non en xaneiro do 21. É que vostedes, cando lles interesa, collen a cousa e dicir o son que lles toca a vostedes a gaita.
Porque vamos a ver, nós cando nos comprometemos a fazer unha cousa, se poñemos data, poñemos data. Se non poñemos data, é na legislatura. Entón, moitas veces recórdanos, é que ustedes dixeron na campaña electoral, claro, moi ben, temos 4 anos para facelo. Por tanto, o que se dixo, o que dixo a consellera Ethel, é que durante o ano 21, pode ser xaneiro, pode ser febreiro, marzo ou diciembre. O que se dixe durante o ano 21, e fixemos toda a presión que fomos capaces a arreglar un pequeno entorto. Aclárolles que non crean que isto que foi que quedou así porque lle tocou, nos tocou a lotería. Non, non. Traballamos o tema. E mira unha cousa. Este é un dos logros grandes que vai ter o goberno de Feijóo. Non teñan dúbida. O goberno de Feijóo, pois, casualmente é do mesmo partido co meu. Tantas veces parece que Feijóo, cando fai ben, non é do noso partido. O PP de la Lei non é do PP. E cando sai algunha cousa torcida, entonces mételo no mesmo saco. Mételo no mesmo saco. O goberno de Feijóo, esta é unha das actuacións brillantes que vai facer o goberno de Feijóo para todo Galicia, tamén para a lei. Vai nos costar o 20%, xo sabemos, claro, pero estamos dispostos, e xa lle fixemos saber. Por tanto, eu creo que vai ser un antes e o despois para os desplazamentos en Galicia, sobre todo dos máis novos, que é o que importa. Nós, obviamente, non o comunicou Begoña, pero o voto noso pois vai ser en contra. Vamos a votar. Paco Vilariño, voto, a favor. A favor. A favor. Alba xa dixo o seu voto a favor do PSOE. Compromiso. Teresa. Teresa, activa. Sí, sí, a favor. A favor. O noso vai ser en contra. Co voto a favor da oposición e co voto en contra do goberno, queda rexeitada a moción número 9. Moción 10. Moción do PSG da PSOE para instar a Xunta a xalización e remate das parcelarias en marcha. Ten a palabra para defendelo? Perdón. Sí? No, digo que está pedindo a palabra o secretario. Que non sabe. Vale, sí. Vale. Non o vía, perdón. Sí, señor secretario. Ahora. Vamos a ver. Una cuestión sobre un punto anterior. Me comunican desde intervención que van a enviar o anuncio da modificación das bases de execución do presupuesto sobre as asistencias. Entón, no tema da Xunta de Goberno Local, eu entendí que se votaba a proposta co dictamen e que o compromiso era político, es de celebrar unha sesión, o sea, de percibir as indemnizaciones por la Xunta de Goberno unha vez por semana. Eu entendí que era un compromiso político e me di que non, que ten que constar así nas bases. A ver, eu non sei se será político, administrativo, vamos a ver. Eu que dixen é que as conxuntas de goberno podrase cobrar unha por semana. É dicir, se hai máis, non se cobra máis que unha. Que ocorre? Se nunha semana non hai, porque ás veces ocorre que o luns hai que adiantalo ao viernes por algún problema relacionado con algunha subvención, entón nesa semana, por exemplo, hai dúas, hai o lunes e hai ao mellor o venres, pero o lunes seguinte non hai. Entón, esa semana non hai, pero cobras igual, por qué? Porque o máximo é unha por semana. Entón, se unha semana non hai ninguna e outra hai dúas, cobranse as dúas. É dicir, o máximo que se pode cobrar é unha xunta de goberno por semana. Hai todas as semanas, porque además incluso está por norma, porque hai unha xunta de goberno ordinaria todos os luns, salvo que sea festivo, que pasa o día seguinte. Pero entón non era un compromiso político, era unha... Non, de político nada. Político é máis como administrativo, como se chame. Eu non entendí que era así. Vale, pois non. É así, Só se poderá cobrar un máximo dunha conxunta de goberno a semana. Se unha semana non hai ninguna, noutra hai dúas, cobranse as dúas. Porque ás veces adiantase a comisión de goberno. Ou retrásase porque está pendente dun expediente. Entón, ás veces retrasamos a xunta de goberno do luns para o venres, porque ao mellor fai falta meter algo que non o temos disponible o luns, entón hai o venres, entón non a pode volver a ver o luns, porque non hai asuntos. Entón, esa semana, que foi o venres, pois na seguinte, pois non hai ninguna comisión, non se cobra. Pero se hai unha comisión, que pode non celebrarse incluso. Pero hai unhas as ordinarias son unha a semana, todos os luns, ese é o que está acordado. Por tanto, dillo a interventora, redactadio como que irades, pero ese é o que falamos nese punto. Imos ca moción, co punto número 10, que moción do PSOE
para instar a Xunta a xilización das concentracións parcelarias. Vai a defender esta moción do PSOE? Quen a defende? Cristóbal. Sí. Ten a palabra Cristóbal. Ben, en xuño do 2016, no Concello de Lalín había 5 concentracións parcelarias en marcha, que xa levaban bastante tempo. Nesa mesma data, tamén en xuño de 2016, o presidente da Xunta de Galicia declaraba na entrega de títulos dunha concentración parcelaria que fixaba esa Xunta 2020 como ano de remate de todas as que estuveran en marcha. Pois ben, como dicía antes, a día de hoxe siguen exactamente as mesmas 5 concentracións parcelarias sen rematar. As dúas máis avanzadas, que son a de Santa Baia de Losón, que está con toma de posesión provisional, pero sin entrega de títulos, e a de Vielatuxe, que a pesar de tomar posesión no 2014, ainda a día de hoxe nos entregaron os títulos. Por outra parte, cando se presentaron os orzamentos da Xunta, pois aquí a nivel local, sacaste peito o goberno dicindo que sabían que aparecían pois medio millón de euros para nos orzamentos da Xunta para as parcelarias. Bueno, pois a verdade é que con todo isto, as parcelarias, a realidade das parcelarias de Lalín é a que siguen estando como están. Rematáronse 5 parcelarias que se iniciaron nos anos 70 ou 80, pero ainda que un número parece moito porque son 5, a superficie desas 5 rematadas é 888 hectáreas, o 2% da superficie municipal, para que nos veamos unha idea. E das 5 que están en marcha, que algunhas ainda, basicamente, tardarán bastante, iniciadas no 86, no 2000, no 2001, dúas delas, e no 2008, suman en total escasamente 6.400 hectáreas. Isto non chega nin ao 20% da superficie de Lalín. O sea, menos da quinta parte da superficie de Lalín, cando se rematen estas 5, pois estaría parcelada. Aquí sempre se presume, o presidente do goberno local é moi dado a eso, de que Lalín é o sitio con maior vacas leiteiras, con maior, somos boísimos en todo, pero é triste precisamente presumir desto cando a realidade despois, en canto a propiedade, é a que é. Lóxicamente, levamos nestas 5 parcelarias que temos unha media de 20 anos de duración. A de Cercio leva máis de 34 anos. Máis de 34 anos. Desgraciadamente, como sigamos así, pois ainda quedarán para a maioría delas, ou polo menos para 2 ou 3 delas, ainda bastantes anos. É evidente que neso coincidiremos todos que hasta hai poucos anos o único mecanismo para poderlle dar máis valor ás terras, para aumentar a base territorial das explotacións e para reducir significativamente os seus custos de produción, pois todos coincidimos en que eso era fundamental. Pero, bueno, distintos factores, parte deles, lógicamente, imputables á administración da Xunta, que era responsable, que non invertiu o que tiña que invertir, incluso das corporacións locais que tamén, digamos, non eran un pouco reacias porque o electorado a mellor non podía responder ben ás parcelarias, pois nunca se preocupou moito de incentivar as parcelarias, e aquí en Lalín pois non se fixo. Tamén, pois evidentemente, o mal que saliron determinados procesos, pois eso tamén botou para atrás a moitos propietarios a hora de solicitar as parcelarias. Ben, pois un pouco por culpa de todos, pois o tema está como está. No ano 2015 publicouse unha lei de mellora da estrutura territorial agraria de Galicia que introduce xa un novo concepto que é de reestructuración parcelaria en vez de concentración. Non se pensa tanto xa en xuntar en pouquiñas parcelas a propiedade da xente, que son normalmente que ten moitas, sino agora xa máis ben en incidir na reestructuración na parcelaria das explotacións, máis dirixido xa ás explotacións e non á propiedade en xeral.
Isto que pode ser positivo, pero o que está facendo de alguma maneira que os recursos que antes se dedicaban íntegramente á parcelaria ahora tamén se están destinando a isto, o cual, en definitiva, as parcelarias, as 5 parcelarias que temos aquí en Alín, están como están. Con problemas de acceso ás fincas, con problemas, as fincas incluso nas que están xa rematadas pero sin entrega de títulos, problemas sobre o estado das pistas da parcelaria que se abriron pero non se conservan. De feito, incluso o propio Concello estuvo desbrozando algunhas delas porque non o facía estructuras agrarias. Están moitas delas moi deterioradas. Esta situación non debe seguir por moito tempo máis. Entón, o que se solicita aí, evidentemente, é que a urxente agilización das 5 parcelarias que temos pendentes, que son Cercio, Santa Baia de Losón, Vilatuxe, Noceda Bendoiro, Anza Madriñán Busto e Valbermexer. De momento, nada máis na primeira intervención. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Sí, nos vamos a apoiar esta moción porque evidentemente, bueno, é importante, non? Estamos falando de procesos de concentración. Eu creo que, por exemplo, o caso de Corpiño pasa bastante máis dos 20 anos incluso, non? Bueno, incluso o debate, igual que hai que ter agora, é outro, non? Que quero dicir que estes procesos de concentración, desde o inicio, cando se decretaron, até o momento actual, pois seguramente en moitos casos incluso perdeu todo o gran parte do sentido do que era a finalidade dunha concentración, non? E, polo tanto, esa búsqueda de, bueno, pois de finalidade agraria, pois incluso hai en sitios que non teña sentido e o que se busque precisamente, bueno, pois en vez dese fin agrario, como aconteceu en moitos sitios, pois o que se busca é a mellora dos viais incluso, non? O sea, dentro dese proceso. Digo un proceso de concentración que eu no seu día, pois, bueno, me dedicara a informarme bastante e ves que un proceso é, bueno, complexo, un proceso conflictivo, non? Moitas veces, e hipergarantista incluso, tamén hai que dicilo, polas distintas fases que contempla, non? Pero claro, isto non pode ser excusa para que se eternice, porque eternízase cando non hai vontade política de leválo adiante con un coste moi elevado, quero dicir, seguramente o que hai que apostar por novos modelos de reorganización, incluso moito máis áxiles burocráticamente e moito máis baratos tamén económicamente, pero que non se pode ter é, desde logo, unhas parroquias sineríen nunha situación que ademais lle provoca en termos administrativos máis problemas que non só o que se remate ou non a concentración e que, polo tanto, eu creo que é unha prioridade que isto se cumpla e que, en todo caso, debemos de reorganizar tamén en sitios que teñen esa importancia agraria, actuacións e que, noutro caso, tamén se priorice o que pode ser outro tipo de actuacións que non teñen finalidade agraria. Pero, en definitiva, nos estamos, claro, nos parece moi importante que se pechen estes procesos. Muchas gracias. Por compromiso, quen vai intervir? Quen vai intervir por compromiso? Fernando Vilariño. Ten a palabra. Activa o micrófono. Sí, Fernando. Buenos días. Bueno, pois como todos sabemos, isto é moi importante para as explotacións ganadeiras que ter o máximo de terras concentradas. Iso é evidente. Como dicía Tobi, é o concello que máis vacas temos de Galicia e é o que menos terras temos concentradas, ou polo menos concentracións terminadas. Por lo tanto, é prioritario terminar as concentracións que están iniciadas porque neso repercute moitísimo no rendemento das explotacións ganadeiras e todos estaremos de acordo que non poden, esses traballos non poden estar en espera aí durante 20, 25 e 30 anos. Porque iso chega a repercutir na nosa economía, en competir con outras parroquias, concellos,
Por iso recalcamos moito de que sería importantísimo terminar as que están iniciadas antes de facer outros proxectos noutros terreos, noutras cousas. Como se está buscando terra aquí no Concello de Lalín, estáse buscando terra xa noutros sitios, proxectando xa facer polígonos de terra noutros concellos lexos de aquí, cando temos mal acondicionados os nosos terrenos, os máis achegados ás nosas explotacións. Sería vital terminar as que están e despois entrar noutros procesos. Bueno, é nada máis, que pouco queda. O que sí quería recalcar que non poderíamos ter un tempo de espera de 20 ou 25 anos en terminar unha concentración parcelaria. Nada máis. Moitas gracias. Abelino, ten a palabra. Ben, moi bons días a todos. Nós, pola nosa parte, pois, temos claro que a parcelaria é un mecanismo fundamental, porque, como todos sabemos, pois, permite aos propietarios reducir o número de fincas que teñen, logo clarificar e actualizar a titularidade desas fincas que moitas veces, por desgraza, pois sabemos como están, e a parcelaria tamén permite iso. Por suposto, que mellora os accesos e os camiños, e logo, o máis importante, como ben dicían, que somos o concello con máis vacas de Galicia, os terceiros en producións, que producimos máis de 60 millóns de litros ao ano aquí no noso concello, pois permite reducir os costes de produción das explotacións. E, desde logo, que isto tamén é un mecanismo para que cada vez máis xente nova se poida incorporar no rural e quedarse, porque, evidentemente, a xente vai se quedar se hai traballo, e traballo do que saque unha renta digna para vivir. Dito isto, que nós estamos totalmente a favor, e, ademais, cando nos últimos estudios que presentaba a Xunta vemos que Lalín é un deses concellos que, deses 11 concellos de Galicia, que destinan máis do 60% a SAO, a superficie agraria útil, pois á produción de leite. É dicir, no noso territorio, máis do 60% destínase á produción de leite. Estamos neses 11 concellos que teñen esta característica. Entón, para a nosa parte, vamos a apoiar esta moción. Tamén estamos de acordo con que se axilicen as parcelarias, pero tamén consideramos que temos que ser un pouco xustos, a pesar de que vamos a apoiar a moción. E, por exemplo, decir que a parcelaria de Cercio leva 24 anos, pois é un pouco injusto, porque unha cousa é cando se firmou o decreto e outra cousa é cando se retomou a parcelaria, porque estuvo parada, porque a tiveron os veciños paradas todo o ano 2012, que recolleron firmas para que esa parcelaria se iniciara adiante e iniciouse no ano 2014. Entón, realmente, tamén hai que ser xustos de cando están iniciadas as parcelarias e a casuística de cada parcelaria e na situación que está. Dito isto, e a pesar de que na redacción podemos discrepar en algunhas cousas, en alguna outra cousa a maiores, co acordo estamos de acordo, entonces, vaya a redundancia, pois vamos a votar a favor desta moción. E tamén decir que tanto o alcalde, e en algún caso tamén eu con el, tivemos xa múltiples reunións co conselleiro de Agricultura, que, por certo, recalcar que xa estuvo aquí como 4 veces nos 2 anos que leva de conselleiro, como mínimo que lembre, falando sobre o tema da terra, pero basicamente ese tema, e estábamos en xestións, elevamos, sobre todo o alcalde, múltiples xestións para que se inicien e se decreten as parcelarias de Goiás, Xaxán e Veiga, a parcelaria de Cristimil e a parcelaria de Galegos. Esas 3 parcelarias que queden decretadas e que se inicien os trámites desas parcelarias. Tamén, como saben que salía o tema de que a veces é demasiado garantista o sistema, e, eu estou de acordo que teña as garantías que ten que ter, a Xunta, como ben saben, presentou hai uns días no Parlamento a nova lei de mobilización da terra agraria, que ten moitas ventaxas, pero sobre todo ten unha que salía aquí, e é que a quen protexe especialmente vai ser aos agricultores e aos gandeiros, e a quen vai protexer é a poñer terra á disposición, e sobre todo terra que non este abandonada, que por sorte non é o caso do Concello de Lalín, que por sorte terra abandonada non temos, ainda que temos moitas parcelas pequeniñas abandonadas, non temos terra, pero o que vai permitir esta é poñer á disposición dos gandeiros máis terreo
para poder seguir traballando e cultivando. Entón, eu pola nosa parte creo que non vamos a entrar en máis debate, preferimos eso, decir que estamos de acordo, porque estamos plenamente de acordo nas parcelarias e votar adiante co acordo que se vai a tomar, que consideramos, nós estamos totalmente de acordo que se axilicen o máximo posible, sendo conscientes de que hai que ser un pouco máis minuciosos en que mirar que foi o que pasou en cada caso e como está cada parcelaria, que, como digo, no caso de Cezo. Por la miña parte, nada máis. Moitas gracias, Avelino. El turno para Cristóbal Fernández. Bueno, agora vamos a intervir pouco e non xerar máis debate. Creo que, bueno, na moción que se refliten son datos oficiais, claro que evidentemente problemas moitas veces son divididos aos veciños, pero tamén se mellor houber unha xestión da propia administración local ou da autonómica para solucionar algúns problemas cada. Non vamos a entrar nesas cuestións. A moción centrase fundamentalmente nas 5 parcelarias, concentracións parcelarias. E a Avelino referías que a outras que xa nunha hora, se unha nova lei xa non son concentracións parcelarias, senón que son reestructuracións parcelarias, que son procesos, bueno, digamos, bastante máis simples. Esperemos tamén que, lóxicamente, vayan a moita máis velocidade e canto antes se rematen tamén. Pero, bueno, hai que decir que na moción centrábamos exclusivamente no que son concentracións parcelarias, nas 5 que están en marcha, e que a verdade levan demasiado tempo. Fose a culpa de quen fose, levan demasiado tempo e hai que rematar todos os campos. Nada máis. Sí, sí. Ahora, vamos a ver. Eu solamente quería decir unha cosa. A concelleira de Compromiso, Ana Varela, quería saber si se marchou definitivamente ou si non, ou si va a volver, porque durante toda a sesión había moi pouco tempo. Sí, parece vostede un policía de balcón destes. Tivo que salir por un tema familiar urxente, dixo que iba a intentar volver o antes posible. En todo caso... Vale, pero non sei. Se precisa un informe policial ou calquera cousa, pois... Pero eu teño que saber se vai volver ou non, porque... Comunicounos un pouco que saliu por un tema persoal e insisto que se ten que falar coa Policía Judicial que o entenderé. Eu non quero molestar a ninguén, pero eu teño que saber algo, se se vai a estender, se vai a volver ou se vai a marchar definitivamente. Eu tamén o presidente. Acabo de decir que nos comunicou eso, que intentaría volver. Non sei que clase de problema persoal foi, porque... Vale, pero, a ver, sin ánimo de polemizar, señor Cuella, estamos nun pleno, pois, os que estamos, os 21 concelleiros. Se alguén se vai, non hai ningún problema, pero ten que avisar ao secretario. Porque ten que poñer na acta que se ausenta fulano, porque, en teoría, por exemplo, agora levamos votando toda tal e ela realmente non votou vostede por ela, e non hai ningún problema, que a mí dame igual, como comprenderá, pero o que quero dicir é que se un concelleiro se ausenta, dice que non pasa nada, faltaría máis. Estou de acordo, pero entendo que, digo que as circunstancias, se son persoais... Pero se se ten que ir non pasa nada, comunica ao secretario, e vai ser perfecto, non hai ningún problema, quedamos con voto menos e xa está. O secretario en todo momento ten que dar conta dos que hai presentes en cada votación. Porque pensa que moitas veces casi non nos damos levantado nin o baño. Que, como sabe, coñezo o procedimento perfectamente, pero aparte, pois, como tampouco é un voto decisivo, pois... Pero entendo que o secretario fai o seu traballo, estamos de acordo. Perfecto. E vamos a ver, Paco, queres intervir? Paco, queres intervir de segundo turno? Non. Fernando, queres intervir de segundo turno? Activa o micrófono. Activa o micrófono, Fernando. Non, ahora, tes a palabra, sí. Sí, no, pero xa terminará antes, gracias. Vale. Nada, gracias. Ben, entón estamos de acordo con... Avelino, ti queres intervir ou... Avelino, non.
Ben, eu aquí casi, o que pasa é que mellor non meneallo, porque nos parece nos ben a moción, pero é que nos estamos loitando porque nos decreten, non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira reunión, que nos decreten 6 concentracións parcelarias en Goiás, Goiás, Veiga e Xaxán, que é a miña parroquia, que non a solicitamos antes porque as parroquias que estamos moi perto de Lalín, a xente pensa que o terreno vale máis do que vale, entón, por estar tan cerquiña de Lalín, agora danse conta que é un error, pero por estar tan cerquiña de Lalín non se solicitou no seu momento. O mesmo pasa con galegos e con Cristimil. Entón, eu me vos dicía engadirlle eso, pero nada, deixámola así e despois, pois, tampouco pasa nada. O importante é que rematen esas, que a verdade é que non estamos totalmente de acordo, e xo dixemos en todas as reunións que levamos tido, que rematen esas, máis que nos decreten as outras. O problema da concentración parcelaria é que tarda demais en todo Galicia, por desgracia. É unha norma de todo Galicia, e nos perdemos o tren alá o primeiro, cando moitos concellos como Silleda solicitou as concentracións parcelarias todas, Silleda está toda concentrada, nós non houbo firmas, mencionades vos a de Cercio, sabe vostede, señor Fernández Vázquez, pero senón o señor Santalla sabe o que pasou en Cercio. En Cercio, cando chegaron a limidir, corréronos. Chegaron a limidir para medir as fincas e corréronos. Colleron unhas xóstregas e corrían os da concentración como balas. Entón, despois quedou en stand-by e despois recapacitaron e agora pediron. Quero dicir que é unha desgracia que Lalín non o houbemos solicitado cando nos tocaba, que hoxe estaría todo concentrado e sería moi beneficioso para o noso agua. Pero é unha putada, pero agora as de Lalín duran igual que duran en toda Galicia, unha eternidade. En fin, estamos de acordo, vamos a votala. Como todos manifestaron a súa intención, señor secretario, aprobámosla por unanimidade. Non fai falta que lle pido voto, vale? Nos queda aprobada por unanimidade. Imos co punto 11, moción do BNG relativa ao mantemento da elección democrática dos pedaños no Concello. Ten a palabra o señor Belariño. Sí. Activa o micrófono, por favor. Sí, xa está. A proposta que nos traemos é, pois unha proposta de recuperar, unha aposta do anterior goberno clara, que era máis parte fundamental do acordo de goberno, e na que se baseaba, obviamente, en darlle a palabra, darlle protagonismo, darlle a voz, en definitiva, en suprimir unha figura que era estrictamente política, como era a do pedaño cos anteriores gobernos, e cambiar precisamente esa figura nada representativa en termos de vontade da parroquia por unha figura na que fosen os propios veciños e veciñas de cada parroquia quen tivera a moción de presentarse e, obviamente, os veciños de elixilos, non? E iso que nos apostamos e o que así se fixo no anterior mandato e que neste mandato, vostedes empezaron, eu estou convencido que dubitativos no sentido que facer e despois, máis tarde anunciaron que iban volver a, que non iban dar marcha atrás nese logro que o anterior goberno fixera, pero un ano e medio despois vemos como non lle dan para adiante, no peche ese famoso, que é mellor non falar del, que tiveron, creo que fora no Pazo de Liñares, pois nada, anunciaran que iban pospoñer pola cuestión do COVID esta decisión, e nós entendemos que o COVID non pode ser excusa para todo, non? E que o COVID pois non pode impedir que se celebren unhas eleccións en cada parroquia para escoller os seus representantes. Eu non sei se é certo ou non, a ver se o señor Cuñarro mo aclara, que anda dicindo por aí que o BNG quere que en plena pandemia os veciños vayan a votar e cousas deste tipo. Eu, como mo dixeron, tamén yo digo, e agardo que mo desminta, porque senón na segunda intervención tamén lle vou explicar dúas cousas. Pero, en todo caso, nós non queremos poñer en perigo a saúde de ninguén, faltaría máis. Lembrar de que fixe unhas eleccións galegas en plena pandemia foi o Partido Popular, senón que nós o que queremos é que, obviamente, entendemos que este mes non é nin o que entra máis propicio para facelas, non pasa nada, dá exactamente igual un mes máis que un mes menos, pero que sí que queremos é que ten que existir un calendario que pode ir perfectamente fixado en marzo ou abril, onde xa sexa público e se coñezan cando van ser as votacións. Tamén pedimos que, obviamente, esas votacións faltaría máis, e eu creo que en un sitio que houve votacións
respetando as normas, derivou ningún problema de índole sanitaria polo COVID, pois que se amplíen, como así pedimos na iniciativa, os horarios, quero dicir, os horarios respecto a cando nos a facíamos, non? Que variaban en función da poboación que había en cada parroquia para facilitalo, pero que en todo caso entendemos que sí que o tema do COVID que hai que facer ampliálos máis de cando nos o fixemos para obviamente evitar aglomeracións, non? E isto é o que nos pedimos, insistimos, con total flexibilidade no tema de prazos, pero sí que entendemos que mirando nun horizonte, non, que xa se podían ter feito perfectamente, que agora non é o momento seguramente de facelas, pero o que pedimos é que a partir de marzo, abril, se poden, nos entendemos que as condicións van a permitir e se non se volverían pospoñer, pero que en todo caso o que pedimos este goberno é que aprobe esta moción no sentido de facer esa publicación firme e ese compromiso firme de cando se van celebrar estas eleccións e non estar demorándoas, porque a nós de verdade a sensación que nos dá é que vostedes non teñen o máis mínimo interés en celebradas, non? E entendemos que, bueno, vostedes tamén entenderán, igual que entendemos nós, que nós, pues é un referente do anterior goberno poder elixir os veciños nas parroquias e que, por tanto, algo non quimos incidir bastante neste mandato mentre vostedes non o cumplen. Muchas gracias. Ten a palabra por parte do PSOE. Quen lle dou a palabra do PSOE? A Román Santalla. Ten a palabra, Santalla. Estás en línea. Moi ben, moi bo día de novo. Non vou agastar, desde logo, ningún tempo que me corresponde en esta moción, porque eu creo que é unha moción que levamos, al menos os socialistas como sois, xa levamos un par de veces e, afortunadamente, chegamos a un consenso que non recordo a fecha. Creo que todos temos no noso recordo aquela tarde que chegamos a un acordo con o concelleiro do Rural e con estaba Paco, estaba creo que Rafa Cuiña e estábamos socialistas. Pero sí que é verdad que xa levamos de eso demasiado tempo. E ainda ben que agora non é o momento, está claro que agora non é o momento por as circunstancias que estamos atravesando, sí que é verdade que houve, eu creo que un tempo que se puderon facer. O tempo no verán, que posiblemente fora un tempo mellor do que agora mesmo estamos vivindo. Por iso que é importante, polo menos, en esta moción, que lógicamente nós imos apoiar, é importante que haxa ese compromiso de que se van a facer eleccións en todas as parroquias. Eso é moi importante, e que se vayan a facer, ademais, tan pronto a situación non lo permita. Eu non sei se vai a ser marzo ou vai a ser abril ou maio, oxalá fose, oxalá fose. Pero, desde logo, tan pronto as circunstancias o permitan, debíamos acadar neste pleno pois ese compromiso de que se van a facer o antes posible, porque senón, como dicía Paco, dá a impresión de que estas cousas parece que non lle interesan ao goberno do Concello de Lalín, e eu tampouco quero pensar eso do Concelleiro do Rural, senón todo ao contrario. Por lo tanto, non esquecelo. É un proceso democrático que hai que dar, que se dou no seu momento, que foi un espello e un exemplo en canto a participación veciñal, que foi tamén un espacio, sobre todo, de promoción de novos pedaños, que pedañan, por supuesto, moitas alcaldesas de barrio, como lle queirades chamar, e que tiraron moito por as súas parroquias. Isto debe seguir existindo, eu creo que ese compromiso adquirímolo debe seguir existindo, e, bueno, se poida, como che digo, debíamos alcanzar o compromiso de facelas. Eu creo que ese deberá ser o compromiso hoxe. Moitas gracias. Por parte de compromiso, Miguel Ángel Miguel, ten a palabra. Miguel, pulsa o micrófono. A ver, aí poncho... Ahora, sí. moi ben. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Bueno, pues lamentable
é que se teña que traer esta moción aquí a pleno cando levamos casi 2 anos de goberno, non? Cando éramos nos goberno, pois fixámoslo, ao levar 6 meses que estábamos no goberno, pois fixamos a elección de pedaños. Nós estamos a favor da moción, lóxicamente, creemos que tuveron tempo xa para facelo, e non poñan agora de excusas o da pandemia, porque claro, houve meses suficientes para poder poñer isto en marcha, non? E agora, pois, estamos esperando que o poñan en marcha, que poñan ese calendario que tan necesario é para as parroquias. Ademais, siguen contando cos alcaldes de barrio que hai, pois siguen nos nombrando e chamando para calquera cousa, o sea que é moi necesaria a elección de pedaños, non? E nada máis, así que poñanse a traballar neste tema e nada máis. Gracias, señor Medela. José Cuñaro ten a palabra. Activa o micro. Pepe, activa o micro. Aí está. Bueno, bons días. En primer lugar, dicirle ao señor Vilariño que non ando dicindo nada do tema do Bloque Nacionalista Galego, quere facelas en plena pandemia, ni moito menos. Eu entendo, señor Vilariño, que usted quere facer como a calquer grupo político dos que estamos aquí, quere facer verse que o Bloque Nacionalista Galega está representado e quere traer dúas mocións, como a SOE, como a Compromiso, que é legítimo. Entendo que nesta non as preparou, trouxe unha que non debía meter na situación que estamos tendo agora. Eu entendo, porque na última, como lle dixen a frase esa da Coca-Cola do deserto, tuvo que analizala varios días, entonces, claro, non tuvo tempo a preparar outra, entendo perfectamente. Pero aparte deso, nós, desde aquí, eu fui un dos primeiros que me sentei con vostedes a mirar o tema das bases da modificación do regulamento dos pedaños. Eu creo que nos sentamos alá a finales de 2019, máis ou menos, e en todo momento se dixo que se iba a sacar isto. O que pasa é que, a ver, eu a situación de que viñera unha pandemia non a terei, pero, bueno, se queren me botar a culpa, pois tamén serei eu a culpa de que haxa pandemia sendo concelleiro de Obras do Rural. Outra cousa que lle quero dicir a todos os grupos da oposición é que debemos ter un mínimo de respeto polos pedaños actuales. No cal, cando foi a pandemia, foi os que estuveron a carón dos veciños e das veciñas. Cousa que no rural sábeno. Eu son dos primeiros que falei con eles e falo todos os días. Se lle colle o teléfono e se atenden, sean da cor política que sea. E os veciños están super encantados cos pedaños que hai, empezando pola A de Alamparte hasta o de Zobra, que están un en cada punta. Os veciños están totalmente encantados. E os veciños teñen unha cousa que é que nós pedimos responsabilidade como políticos e como tamén fan vostedes, porque despois critican xa a aglomeración nas casitas de Nadal, senón, para iso sí que non pode haber aglomeracións. Ora, se nunha parroquia xunta 100 persoas para votar, pode habelas. Pero, bueno, ustedes sigan a facer política da que ustedes saben facer, política de embrañar, máis ben é o que fan o terreno embrañado. Pero, bueno, se queren estar nese síndrome, pois sigan estando. Eu só pido un pouco de respeto para esa xente cando foi no tema das matanzas, sabe que os pedaños estuveron a carón dos veciños, dudas que tiñan por tema matanza, como tiñan que facer a matanza, e deron o calle, estuveron aí. Eu creo que é o momento de respetar a xente que está ahora mismo de pedaño, ou de pedaña, que fan un valor, sabémoslo todos, que fan un valor impresionante no tema das parroquias. E claro, hai outra cousa, vamos a ver, ustedes foron os que elixiron esos pedaños. Antes valían, agora non lle... Bueno, estando ustedes, elixiron esos pedaños aos veciños, vale. Antes valían, agora xa non valen. A nós valenos calquera que estean. Nós vamos, tan pronto se pode levantar esta veda, por lle chamar algo, porque isto parece unha veda, parece que estamos nunha veda, polo tema da pandemia. Tan pronto se pode levantar, vamos a retornar e case eleccións, que nós danos igual que así ao pedaño. Porque o pedaño que ten que traballar pola parroquia. E ningún dos que está aquí me vai dicir a min o que ten que facer un pedaño. Faltaría máis que me digan vostedes. Pero ustedes que me van dicir a min que ten que facer un pedaño. Ustedes realmente chegaron aquí sendo pedaños. Ningún dos que está aquí chegou. Así que me van dicir a min o que ten que facer un pedaño. E por outro lado, a min dame igual do cor político que sea. O pedaño ten que traballar pola parroquia. E cando traballe pola parroquia estea a favor dos veciños, faltame ningún veciño que me diga, por favor, convocada eleccións que non queremos este pedaño. Falta o primeiro veciño e veciña que mo diga. Eu non sei, o señor Vilariño debe vivirá, o que sei, en Santiago, non sei, ao mellor, ahora non sei onde vive, porque, non sei, en Moneixas, alguén pide que se cambie a pedaño de Moneixas, señor Vilariño. Pídenlle a usted que se cambie a pedaño de Moneixas. A mí non, non sei, ao mellor pídenlle a vostede, claro. Vostede debe vivir nun mundo paralelo. E outra cousa que lle vou dicir, porque ustedes sempre están co goberno que non fan nada. Mire, ustedes en 4 anos actuaron tendo mal da cereixa. Pero este goberno non ten o mal da cereixa. Saben cal é o mal da cereixa?
Vostedes queren, pero o corpo non lle deixa. Pero aquí non vivan engañados. Aquí estamos preparados para traballar, é porque faga falta. Haxa pandemia ou non haxa pandemia. E traballaremos cos pedáneos da cor política que sea. E que se elija ao povo, que nós non vamos poñer a ningún pedáneo, que se elija ao povo e a quen sea. E vamos tratar de facer o mellor que sabemos e o mellor que podemos. Estean tranquilos. Señor Vilariño, onte houve unhas eleccións sindicais. José, vai terminando cando podes, por favor. Non está moi contento co resultado, pero tiña cuidado, non me tope na sachadeira como lle pasa eu mesmo nos pedáneos. Tiña cuidado. Rematei. Gracias, primo. Cuidado, témolo todos. Conta que nos ten. Paco Vilariño ten a palabra. Bueno, eu de verdade non sei se pensas que estás falando para unha orquesta a hora de contratala ou se bebiches ou se desde logo eres tan sumamente irresponsable e inconsciente para falar nos termos que acabas de falar ou se obviamente o salario que che pagamos de cartos públicos faz que sexas tremendamente inconsciente a hora de falar. Mira, primeiro, quedoume claro que efectivamente andas dicindo coa tua argumentación o que andas dicindo. Pero es que o debate non os termos de democracia e precisamente ti tes razón. Claro, ti chegaches onde estás precisamente porque o anterior goberno puso mecanismos e ferramentas de democracia para que os veciños libremente elixeran os seus representantes. Ti utilizaches o teu cargo de pedáneo para precisamente chegar onde estás. Por lo tanto, como pode ser tan botarate para decir que nós eliximos os pedáneos? Nós tomamos unha decisión política valiente que é que os veciños poderan elixilos. E o resultado deso, por exemplo, e prova clara, é que no teu caso fuches, e entendo que ainda seguir sendo, e supoño que chegarás a grandes consensos entre o concelleiro de Rural e o pedáneo de Votos nese sentido, non? Pero máis alá desos consensos que ti contigo mesmo chegues, o debate non é, e ademais te introduciches un debate que ninguén falou diso. Alguén falou aquí de algún pedáneo en concreto? Eu entendo que non. Supoño que o teu estado anímico, que agardo que non sexa o que me temo, pois non sexa o que te leva a decir estas auténticas barbaridades. E mira, non hai nada máis triste que alguén cheo de prepotencia e alguén cheo de chulería como é o teu caso. E aquí o debate é se desfacer ou non eleccións. Dime un só argumento. A min, de verdade, se pensas que estás nunha orquesta ou nun bar, pois me parece ben, non? Ti vive como queiras, eu iso non o cuestionarei. Pero a intervención e a proposta do BNG é moi concreta. É moi concreta despois de pasar un ano e medio sin elixirse. Non falou de absolutamente ningún pedáneo. Como para criticar os pedáneos que hai, que siguen exercendo sin ter que facelo. Que siguen exercendo sin ter que facelo. E ainda tes o morro de soltar que aquí eu creo que ningún compañeiro falou de iso para nada, todo o contrario. E mire, a cuestión aquí é en clave política. Vostedes queren que as eleccións a pedáneos fáganas, marquen un calendario, que lles impide que no mes de abril vostedes teñan marcado un calendario? O único que lles impide é, obviamente, que non teñen a decisión política de facelo. E non sei se é tan botarate, o debate non é de ser aquí, entendes? Un tío simpático que pon cubatas o que, desde logo, pensa que ven unha orquesta e isto non é a cuestión. Vostede non está contratando aquí unha orquesta, vale? Teña respeto a este pleno e teña respeto a moita xente que, desde logo, quere ter o dereito de votar os seus representantes. E a moita xente que lle indigna que vostedes lle neguen ese dereito. Iso é do que estamos falando aquí, entende? Entón, se vostede, fixo chiste outra vez do Colacao, se vostede ten un exceso de Colacao, de Coca-Cola, do que queira, insisto, alá o seu organismo, eu aseguro que non o teño, e comparado con usted, como mínimo, me sinto, como mínimo, de verdad que cada un despois que diga o que pense. Vamos terminando, por favor. Síntome igual de cualificado que usted para opinar neste tema, eleccións, de vostede ningún, non? Todos sabemos cal é o seu percorrido nos 4 anos de pedáneo a quen serviu e que, obviamente, se alguén lle trouxo, unha decisión política, a súa función de pedáneo foi a vostede. A mí non me achaque iso, nin tan siquiera na miña intervención dixen absolutamente nada de vostede, supoño que aquí os argumentos cambian, pero
Home, mire, eu de verdade non interviñen en moitos puntos. Fixen as intervencións o máis correctas que puiden, como para agora que non se me deixe falar. Bueno, pois delle un pouco máis, pero habíamos falado que a primeira intervención son 5 minutos e a segunda son 3. É dicir, eu tamén podo acumular entonces outras... Estou defendendo unha moción, digo eu. Sí, hombre, pero... Remate. Cando queira. Remate. Vale. Vamos co señor Santalla. Ten a palabra. Señor Santalla. Román. Hola. Debeuse caer. Román, óyesme, Román. A ver ahora. A ver, sí, está, sí, ahora oístes. Sí. Me estaba dando a palabra, que é o problema. Sí. Bueno, ou chegará tarde aquí o internet, que non... O mellor é por eso. Non te queixes que Cercio ten unha fonte ali principal, estamos mirando de arreglar o de Palo e o Rodís, que non é fácil, porque non está no programa, xa yo digo, pero estamos negociando. Inda que, como di Tobi, non é cousa nosa, pero sí que a faremos nosa. Pois, a ver se de vez en cando tamén se escoita unha boa noticia. A ver se acertamos, non? A ver se de vez en cando acertamos, aunque sea por casualidade. Non falta fai. Pero señor Primo, son as 2:30. E vostede a esta hora ponse con estas cousas, entra o Vilariño, con bo talante, con boa retórica, con toda a educación do mundo, e usted compórtase como a Primo de Zumosol, porque parece que todos ustedes, antes de ir aos plenos, crespo un cirro de alguna maneira, pero compórtanse ben que a xente que lle fala ben, hombre. Deixeme algún paz, deixeme algún paz, que eu non me metín con vostede. Bueno, de vez en cando usted tamén lle fai falta algunhas, porque este, como sempre ten a última palabra, se dedica a darlle a todo o mundo, pois, home, tenme que perdonar, pero algún hai que darlle. Mire, eu quería dicir isto, tómamo como queira, se quer incluso en chiste, porque ben sabe que teño unha relación, é unha persona que realmente lle quero ben, pero sobroulle mitad da argumentación. É normal que se pida que haxa eleccións. E mire, tamén o quero dicir, se algo son, é un home do rural. Eu tamén quero e admiro a todos os pedaños e pedañas actuales. Pero sí que é verdad que nós temos que seguir cun proceso democrático que se iniciou anteriormente, e vostede comprenderá, señor Primo, que eu sei que vostede a democracia seguramente aprecia tanto ou máis que a min, ese proceso ten que seguir. Ben, é verdad que a situación, eu reconozco a vostede que non se presta para estas cousas, pero sí que é verdad que os socialistas reconocemos a todos os pedaños actuales, todo o traballo que están facendo e que seguramente ainda lle quedará de facer seguramente nun tempo. Pero sí, eu lle pedín a vostede de que aquí va un compromiso que non lle dá tanto traballo que eu lle pido ao señor Vilariño que tan pronto se poida se active o proceso de elección de pedaños. Mire, se o pueblo está contento con eles, seguramente votan os mesmos ou incluso creo que o reglamento permite que non haxa eleccións. Pero que sí que non podemos neste tema é dar marcha atrás, porque usted non se cansa de decirlo, a min válenme todos, a min tamén, faltaría máis de todos os colores políticos, faltaría máis. Para iso estamos, señor Cuñarro. Pero mire, volvo a insistir, son as 2:30, o que debemos é terminar xa e terminar o mellor posible, porque o pleno hasta ahora non iba mal. A palabra o señor Medela. Si, señor Medela, ten a palabra. Activa o micrófono, por favor. Non. Entón, ten a palabra... Medela non quere falar, ten a palabra Pepe Primo. Solicita activa o micrófono. Primo. Activa o micrófono. A ver. Activa. Ahora. Quere falar Rafa. Perdón. Gracias. A palabra. Señor Cuñarro, non teña pensado intervir en este punto. Vou dicir un par de cousas para que as teña claro. O pleno do Concello de Lalín non lle é ninguna taberna ás 4 da mañá. Pídolle que suba o nivel
Porque eu creo que se vostede se pon incluso pode chegar a ser capaz. Non se lle fala Paco Vilariño non necesita que eu defenda de nada, que defendese el perfectísimamente, pero non se lle fala aos representantes do pobo de Lalín como se estivésemos falando cos cabalos ou como as bestas. Isto que quede ben claro. E eu creo que vostede extralimitouse na linguaxe utilizada cara a representantes do pobo de Lalín. Pode non lle gustar os argumentos, pero creo que en política o mellor tense que medir un pouquiño como di as cousas. Fala vostede hasta do mal da cereixa, eu falolle do mal de Corcina. Digo, ata que punto nos convertemos en aquelo contra o que parece que loitamos, non? E aquí a cuestión é outra. O goberno anterior foi o que puxo en marcha un sistema democrático de elección de alcaldes e alcaldesas de barrios, o que vostede chama pedáneos, de alcaldes e alcaldesas de barrios, para que representen os seus concellos, perdón, as súas parroquias, non? E nada máis, o que teñen que facer vostede é simplemente poñer en marcha un mecanismo xa establecido por primeira vez na historia para que escollan os seus representantes, e eu entendo que ninguén dos que estamos aquí, ninguén dos 21, pon en tela de xuizo o traballo de ninguén, nin siquiera o seu durante os 4 anos de goberno anterior. Que podería decir moitas cousas, pero para qué? Xa lle fixo o señor Vilariño, para qué? O que pretendeu vostede como alcalde de barrio de Votos. E simplemente pídolle respeto para os representantes públicos, que non son nin bestas nin cabalos, e que non estamos en ninguna taberna, estamos representando os veciños e veciñas de Lalín. Suban ao nivel, que aquí non hai nin paxaradas, nin ningún tipo de síndrome de absolutamente ninguén. Cos erros e cos acertos, señor Cuñado, quédalle ben claro. Moitas grazas. Pepe, ten a palabra. Pepe, activa o micrófono. Ahora. Pois de novo, vamos a ver, ao mellor fun un pouco agresivo demais, digo que non falei un pouco máis agresivo, pero non é que non tratei, señor Cuíña, bestas e cabalos, é algo mellor que os tese tratar con bestas e con cabalos, e teñan unha inteligencia máis que algún humano, non vou non deixar aí. Vostede, creo que non me ten que dar leccións tratando como se tratou no salón de plenos ca Concelleira de Comercio, pero bueno, se usted quere dar leccións, está no seu dereito de dalas, está no seu dereito de dalas, pero bueno, vamos ao miolo, que é o que se trata. Aquí non se dixo que non se iban facer eleccións de pedalio. Eu dixen que esta moción viñera fora de orde, está fora de punto, creo, polo tema da pandemia que estamos a atravesar. Outra cousa que lle quero comentar ao señor Vilariño é que sempre nos está tachando de que non sei que, os nosos sueldos, señor Vilariño, voulle comentar unha cousa. Mire, vostede ven 2 horas ás comisións e 2 horas ao padroado. E despois ven a un pleno. Eu se quere, é mellor que non fagamos, se quere, collemos o que cobrei eu no 2020, o que cobrou usted, dividímolos polas horas de traballo que usted realiza para os veciños e veciñas de Lalín, entón despois acaparamos a ver cal sale máis caro dos dous. Vale? Eu se quere facemos esa prova, Vale? Eu publico o que ganei eu, que levei para a casa, eu non o bruto, o neto, porque vostede xa sei que vostede sempre trata de ir polo guieiro máis corto, pero non se preocupe que os outros tampouco nacemos onte. Eu se quere facemos eso. É dicir, publicamos o que eu levei íntegro para a miña casa no 2020 e o que levou vostede. E depois dividímolo entre as horas que usted lle dedica aquí no Concello as que lle dedico eu. Eu se quere facémolo, pero bueno. En primer lugar, decirlle tamén, a ver, eu citeino porque é onde vive vostede Moneixa, non por outra cousa, en ningún momento teño ningún problema con ningún, só lle preguntei se Moneixa lle pide que haxe eleccións, porque eu, na súa parroquia onde vostede vive, ahora mesmo, co tema do confinamento e estas cousas, eu entendo que vostede é onde máis pode coincidir con xente, só lle dixen por eso. E o tema de que eu ando dicindo por aí, de que vostedes queren facer na pandemia, nunca falei, ni ningún pedáneo, ni nadie me falou do tema das eleccións. É vostede o primeiro que fala aquí dese tema, ou de calquer veciño me preguntou do tema das eleccións dos pedáneos. Pero, bueno, nós non estamos en contra, senón non me sentaría no primeiro momento a falar con vostedes para facer a reelección. Só vemos que neste momento non é o momento de facelas, no momento que vexamos que isto levanta un pouco, que se poden facer reunións, porque tamén vostedes non quererán que se cerren os locales sociais, que realmente os que practican ali algún tipo de actividade non se deixa facer, é facer as eleccións de pedaños. Non creo que sea do mellor posible, pero, bueno, nós creemos que non é o momento e non vamos dar fecha, por qué? Porque, mire, estas fechas xa
e ustedes saben, daban o goberno central daba fechas, en agosto xa salimos, en julio, que a xente podía viaxar, e vemos como acabamos, como o Rosario da Aurora. Entonces, nós non vamos dar fechas, nós tan pronto se proida facer as eleccións tranquilos que vamos facer. E máis xa lle adianta outra cousa, sentareime con vostedes antes para patar de cando vamos empezar a facelas. Non teño ningún problema. E señor Santalla, home, eu xa non sei que vostede, e a mí non me fai falta un primo de Zumosol, e a vostede creo que tampouco a estas alturas non lle fai falta un primo de Zumosol. E nada máis. Outra cousa que lle quería comentar é que, señor Vilariño, vamos a ver, eu cando lle guste, ou cando queira vir unha actuación dunha orquesta, cando podamos ir, invito de boa gana, me invito de boa gana, e ben, e se quere tamén que van facer unha actuación ali a Moneixas, para inaugurar ese cruceiro que usted fixo ali en Moneixas, vai a cinema para ali gratis, non se preocupe que lle mandamos para ali. Arrematei. Por alusións. Podo falar? Podo falar? Escoítase. Sí, escoítase. Sí, vale. É que non escoito. Bueno, eu falo, si se me escoita. Mira, eu unha cuestión... A ver, escoítate, agora. Oísme agora a min, que tiñe o micrófono aquí desactivado. É que agora... Vale, por eso non me oías, disculpa. Eu pido brevedade, por favor, que son as 3 menos cuarto. Correcto, acabo rápido. Eu, en todo caso, mire, eu sei que vostede non é moi defensor do patrimonio. Eu non fago cruceiros, encargo a profesionais, entende, e eles o arranxan. Eu, de verdade, admito que agradezco que pense que eu son capaz de facer un cruceiro, pero non é iso. Tampouco me adico o tema das orquestas, nin son moi fan, nin deixo de serlo. O que sí que lle digo, respecto do Zumosol que diga, que eu recomendo que beba máis zumo e menos de outras cousas. Mire, cando queira, sirve oña, sí. E cando queira, facemos a comparativa que queira e falamos das horas que lle dedica un a outro. E eu di a alguén que non cobra para o seu peto nada das retribucións que aquí se perciben. Por lo tanto, a min, leccións de vostede cero. E cando queira facemos iso. Eu encantado, vale? O sea, cero. Leccións de vostede cero. E eu di de alguén que estivo nun goberno sin adicación exclusiva, exercendo como mínimo, miro que lle digo, como mínimo, as mesmas horas que vostede, compatibilizando o meu traballo. Por lo tanto, leccións de vostede cero. E non sei por que lle senta tan mal. Que o BNG pida que se celebran eleccións a pedáneos. Pero que vostede tivo un ano e medio para facer e non o fixo. Pero por que lle senta mal? Pero que acaso non houve momentos de sobra para facer? Era por alusións, Paco, vai rematando, claro, por favor. pero claro, e depois, claro, hai unha alusión que, mira, a mí que sexa esta persoa, bueno, pois insisto, eu supoño que ten que, eso, pois non sei o que se o levou a ter un debate de taberna, un debate que, desde logo, pois, bueno, eu creo que definiu a persoa perfectamente, non? Pero a nós o que nos interesa moito máis é o fondo da cuestión, que é o de pedáneo. E mire, eu non sei a alusión que fixo precisamente a miña parroquia. Eu na miña parroquia presumo dunha cuestión, que temos a mellor pedánea que podemos ter. Miro que lle digo. Por lo tanto, teño moitísimo cuidado coas cousas que di, porque eu, desde logo, non lle paso a máis mínima por aí, vale? A máis mínima por aí. Por lo tanto, nada, fáganas, marquen un calendario, e se non o marcan, evidencien que obviamente o que queren é non facer. Moitas gracias. Ben, non vamos a perder o tempo con eu creo que as mocións temos que reducilas, porque realmente a mitad delas son moi estériles. A ver, nós imos facer eleccións ao pedaño que xa o acordamos, de feito xa tiñamos unha programación que suspendemos por culpa da pandemia, punto. Ahora dimos a facer cando poidamos, xa o explicou Pepe Primo, dimos a facer cando poidamos, e non queremos dar máis debates a isto, dimos a facer e punto. Mentre non se fagan, estamos traballando cos pedaños enteros onde queren, onde non queren non, pero normalmente colaboran casi todos. Entón, imos a facer en canto se pode. Antes non, por lo tanto, votamos a moción en contra. O señor Vilariño vota a favor, obviamente, claro. Soe Román vota a favor. Cuña a favor e nos en contra.
Queda rexeitada a moción, señor secretario. Imos co punto seguinte, que é a moción do BNG para a posta en marcha dunha programación cultural municipal en liña para evitar que a pandemia afogue a cultura no Concello. Ten a palabra o señor Vilariño. Perdón. Aí está. Sí, A palabra. Escoítase, non? Sí. Nos esta proposta, pois... Escoítase, Paco, escoítase perfectamente. Eu non escoito nada, non sei se me escoita. A ver, escoítase, ti a min ou esme? Esme a min? Agora. E sí, escoítase perfectamente, continúa, por favor. Non é unha proposta, bueno, pois derivada obviamente da situación actual que temos no Concello, non? Do que é a pandemia e do que é a dificultade que ademais nos entendemos de facer unha programación mínimamente estable en termos culturais e unha programación que ademais, bueno, os que traballamos nesto e dedicamos horas, tanto no goberno como na oposición, cando nos tocou estar nun lado ou noutro, pois sabemos que non hai cousa peor que pasar traballo en organizar algo que depois teñes que suspendelo. E iso é algo que está acontecendo e que é inevitable que acontece aquí e acontece en todas as partes do mundo, porque esta pandemia evidentemente marca todo o día a día. Ben, dito isto, entendemos que o que hai é unha alternativa a toda esta situación, non? Que o allá dure pouco, pero e que é a liña de facer, bueno, programación cultural en liña, unha programación cultural que garantira, bueno, pois uns contidos fixos que os veciños e veciñas de Lalín puderan disfrutar dunha programación cultural variada en todos os ámbitos e en todos os sentidos e que entendemos que, ademais, a pandemia tampouco pode ser excusa para que non se faga, ni moito menos, e que incluso máis, na pandemia, bueno, pois ninguén vai aquí descubrir a pólvora, dicindo que ten uns efectos, obviamente, en termos sanitarios, en termos laborais e económicos claros, pero tamén no sentido psicolóxico, non? Eu creo que a xente, precisamente neste momento, necesita non consumir tanto exceso de información negativo respecto ao COVID, si, desde logo, ter unha oferta de programación cultural que incluso ocupe ese aspecto psicolóxico, non? De que podamos ter alternativas ao respecto, non? E entendemos que o mellor línea nese, bueno, iba a redundancia, é facer unha programación estable en liña para, obviamente, que para os vindeiros meses e que progresivamente, en función ao que todos agardamos que vaya mellorando a situación da pandemia, pois poda ir, obviamente, pasando o aspecto presencial. E que neste caso tamén, bueno, pois esta actuación, esta decisión política, pois tamén lle axude a xente do mundo da cultura que, obviamente, o está pasando moi mal, que obviamente, bueno, pois representa un sector moi importante que, ademais, en termos, bueno, de interés é indiscutible e que, por tanto, tamén entendemos que as administracións neste momento teñen que ter ese compromiso precisamente con este sector, non? Entón, por tanto, nesa doble perspectiva no que facemos esta proposta, que entendemos que é factible, o noso entender, sin ningún tipo de problema, este Concello ten os medios económicos e técnicos para facer a realidade e que, polo tanto, é algo que para nós surxe ter esta programación. Quen vai intervir por parte do PSOE? Alba, ten a palabra. Bueno, vou ser moi breve, que creo que xa son preto das 3 da tarde e eso. Nada, nos, a vista da situación actual e a vista de que non vamos a desfacernos desta situación tan pronto como quixéramos, pois creemos que é necesario non deixar a cultura atrás ou de lado e, polo tanto, creemos que sería bo para todos os veciños e veciñas dispoñer de outros medios para acceder á cultura, apoiándonos neste caso pois nas novas tecnoloxías para ter acceso a ela. E igual de importante sería esta medida para a xente que vive realmente da cultura. Vemos como isto en outros concellos pois xa está a orden do día e creemos que non podemos nin debemos quedarnos atrás. Nós, obviamente, pois imos votar a favor, estamos a favor. Moitas gracias. Por parte de Compromiso, quen fala? Por parte de Compromiso, Ana Belén. Ten a palabra. Activa o micrófono, por favor. Ahora. Escoitaseme. Escoitaseme, verdad? Sí. Sí, hola, bons días.
Nós, dende logo, dende Compromiso por Lalín, tamén estamos a favor desta iniciativa que trae hoxe aquí a pleno o BNG. Entendemos que a crise de pandemia actual non debe ser unha justificación para paralizar a actividade cultural, que senón todo ao contrario, que se debe traballar para dinamizar e potenciar unha programación cultural estable, como ben decía Paco, e, dende logo, buscar outras alternativas digitais que permitan achegar a cultura aos veciños e ás veciñas. Entendemos tamén que forma parte, dende logo, do seu traballo de diseñar e desenrolar solucións para que a cultura non se pare e que tamén poidamos axudar as distintas asociacións e os distintos grupos culturais que temos no noso concello. Nada máis. Nós imos estar a favor. Moitas gracias, Ana Belén. Turno para a Concelleira de Cultura. Begoña, ten a palabra. Bueno, antes de nada, sí que quería pedir, como se pediu en outras ocasións, de que se pode ser porque se dice certos insultos sutiles que a vostedes lles gusta empregar, como, por exemplo, dicirle a un compañeiro que beba máis que unha menos de outra cousa. A mí non se pareceme que está totalmente fora de lugar, sexa hacia un compañeiro ou sexa hacia calquera outra persoa. Entonces, partindo desa base, creo que debemos ter o máximo respeto os uns polos outros e non deixar ter eses insultos sutiles que tanto lle gustan a vostedes e que deixan aí a libre interpretación da xente por certas cousas. Por parte da moción, que é o que teño que falar, sí que me fastidia un pouquiño pois que primeiro que se poña na programación ou na moción que estamos a facer unha pobre programación cando saben que perfectamente desde comezos de ano, apartando un pouquiño eses 3 meses que estivemos parados, non se pararon de facer cousas. Pediríalles que, sobre todo nesta situación, non solamente en cultura, senón noutras cousas, que nos apoien e que deixen de sacar o peor e de merdar estas cousas e, sobre todo, de tolear a xente, porque ao final é o que están un pouco facendo. É o que dicía a miña compañeira Eva anteriormente. En vez de intentar estar ao lado, parece que ao final ainda están enmarañando todo moito máis. Nós simplemente estivemos os 3 meses parados, marzo, abril e maio, por cuestións obvias non tivemos outro remedio. Tiñamos xa unha programación preparada xa dende xaneiro, igual que a teño agora, e que conforme vamos indo avanzando, pois ímola ir poñendo en marcha, pero que sepan que fomos o primeiro concello de todo Galicia que comezamos, e máis que volvemos a arrancar con unha programación cultural. O primeiro de todos. Non era fácil porque, dende logo, que había un descoñecemento de como isto iba a funcionar e como tiñamos que organizar as actividades, en que dirección tiña que sair a xente, as sinalizacións, a desinfección, un milleiro de cousas que había que facer e que pouco a pouco se foi facendo e eu creo que se fixo bastante ben e se sigue facendo. Outros concellos non o fixeron, tamén é entendible, porque un pouco por o medo, e máis por ver un pouco como arrancaban os outros concellos, pero, bueno, para recordarles algunhas cousas das que se fixeron nesa pobre programación cultural que o señor Paco lle chama, pois comezamos con unha programación para público familiar que consistía en 10 actuacións, que se titulaba Nin Arre Nin Xo, logo tamén fixemos o de Festa en Festa, con 9 actuacións, o de Cultureando na Rúa, con 5 actuacións, o de Circo na Rúa, con 3 actuacións, levamos circuitos ao rural, fixemos un festival de danza, o Titirideza, que tanto criticaron vostedes e que aproveitaban e sacaban peito de que se facía e non se facía. Mire, en calquera destas cousas, o que sí que non vos vin nunca foi pasar por ningunha delas. A ningún vos vin pasar por ali. Por tanto, alguén que nin siquiera ve como poden valorar ou criticalo. Por lo menos asomadevos por ali que se vos vexa un pouco pelo e ir ás actividades e ver, por lo menos, como se está funcionando, porque, oye, estamos poñendo bastante esforzo nesto, eu penso que é obvio. Se desinfección, se protección civil, que colaboraba de forma voluntaria, os que desde aquí lle quero agradecer un montón, se sillas, non sei cantos cartos se gastaron no tema tamén do COVID para poñer isto en marcha, para que a xente pudera seguir tendo cultura preto. E, sobre todo, é unha das cousas máis importantes foi que non cancelamos absolutamente nada. O único que se cancelou foron aquelas cousas que os grupos nos pediron que canceláramos o contrato porque eles non estaban ensaiando. En canto ao tema do streaming, pois sí que é certo que nós tamén algunhas das cousas sí que as fixamos en streaming, aquelas cousas que creíamos que iban ter maior repercusión, pero o que descubrimos, sobre todo, foi que
moi ao noso pesar, pois que non houve un alto nivel de seguidores, houve un moi baixo nivel de seguidores, e iso pois demostra que, lóxicamente, a xente non lle gusta o streaming no tema cultural e que prefire ir presencialmente. Tamén é certo que neste momento pois, presencialmente a xente tampouco se anima demasiado, sí que é certo, pero nós non queremos parar sempre que a situación e as normas non o permitan, vamos a seguir facendo actos culturais. E hai xente moi agradecida, eu creo que ningunha persoa que se dedique ao ámbito cultural en Lalín nos pode decir nada a este goberno porque non cancelamos absolutamente nada. E máis, se chacamos o tema das bandas, de novo, igual a día de hoxe, e tal como foi este ano, pois igual non todas as escolas das bandas e as bandas pechaban as súas portas e nós puñamos a carne no asador e démoslle unha subvención nominativa que tan criticada foi por vostedes e que ao mellor a día de hoxe xa tiñan que pechar as portas. Entonces pídolles que, por favor, nesta situación, que apoien, non enmerden, non enmarañen a xente e non nos toleen, porque ao final o que tratamos é de sacar isto o mellor posible para adiante e que todo o mundo saia beneficiado. E, por suposto, que cultura non solamente é aquelas actuacións, senón que estamos facendo un milleiro de cousas máis. Vaya terminando, por favor. Vaya terminando. Xa rematei. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Brevedad, por favor. Turno para Paco Vilariño. Non. É que non me mandaras a... Vale. A ver, eu non sei se está no mesmo despacho vos implica contestar ou falar do que nada aquí se pide. Eu supoño que para a vosa estrategia, para non facer o que se pide, falar de outras cousas. Eu estou falando dunha programación en liña. E vostede, no momento de sinceridade da súa intervención, que eu coincido con vostede, pois admitiu que a xente non lle gusta, bueno, por streaming as cousas. Eu eso percibino e sabe cando? Cando fixemos co cocido de Lalín, onde facías un rollo que daba moito traballo, con un custo económico importante, e non acadou os obxectivos mínimos que nós pensábamos que iba a ter. Tamén yo digo. E no tema cultural é máis que evidente que a xente lle gusta presencial. Eu, primeiro, pero os tempos son os que son. E eu, como consumidor de cultura, prefiro 1000 veces por streaming que non ter nada. Non? Entón, eu creo que o que se está plantexando non é para que vostede, como responsable de cultura, nos conta aquí o que fixo. Eu non estou nin dicindo o que fixo, nin eu estou falando de programación en liña e que é, obviamente, inexistente e que eu creo que é unha alternativa, porque senón entendo que vostedes o que están gastando en actos de streaming que están dilapidando os cartos, non? O que están facendo, incluso algún novo que fixeron será, entendo eu, porque entenden que va a ter certa rendibilidade. Neste momento se pode ter presencial? Non. Pois entón non será nada ofensivo para a xente tan sutil e tan delicada como é vostedes que un grupo político pida programación en línea cultural, que un grupo político pida que a xente que vive neste concello poda consumir cultura, pero es que non se ofendan, pero es que vostedes que se creen. Que vostedes están por riba do ben e do mal e que aquí a oposición está para aplaudir o que non fan. Pero de verdade que vostedes se creen iso. Pero vostedes están tan endiosados que pensan que nós non temos dereito a decir o que pensamos e nós non temos dereito a facer as propostas que estimemos desde o máximo respeto. Pero quenes se creen que son? Pero pensan que nós estamos supeditados, o que nos imos doblegar a vostedes. Vaya terminando, por favor. Desde o BNG, non. Vale, moi ben, pero vaya terminando. Sí, entón, fáleme do que lle pido. Vale, e se non lle gusta a liña, diga que non o vai facer. Pero non me fale de outras cousas que eu nin veño a perder o tempo aquí noutras cousas. E cando falemos e valoremos o seu traballo, pois traerei outro tipo de moción e pedirei a súa comparecencia. Pero que estamos facendo unha proposta para que a xente de Lalín poda consumir cultura. Supoño que eso non será nada para, desde logo, que nos bota aquí unha reteira. E, por certo, un detalle. Hai algo que é moi significativo sexualmente, que cando alguén rasca o nariz minte descaradamente. Iso que se di, que vostede rasca o nariz moitas veces cando fala. É así, eu. Desde logo ti xa non tirías nariz, Eu non o rasco. E nariz teño bastante, Turno para Partido Socialista.
Turno para o Partido Socialista. Elba ten a palabra. Aí está. Nada, eu simplemente decir que non fale vostede respecto aos demais cando acabo de decir que o único que facemos os demais é enmerdar a xente, e recalcouno non unha, nin dúas, nin tres, nin veces, senón 4 ou 5. Creo que isto tamén está de máis nun pleno. E por último, é evidente que a xente lle gusta ir presencialmente aos eventos culturais, pero que iso ahora non é posible. Entón, como non é posible, pois habrá que buscar outra solución. E a solución, neste caso, pois é a única que é. E se non teñen seguidores nos streamings ou neste tipo de eventos, pois ao mellor habería que plantexarse que non se lle dá visibilidade á promoción deste tipo de eventos ou facela de outro xeito, non sei, pero en definitiva que non hai outra opción. Moitas gracias, Alba. Era a máis breve do grupo, así que hora boa. Turno para compromiso, quen vai a falar? Alba, Ana Belén ten a palabra. Dalle, activa o micrófono, por favor. A ver, activa o micrófono. Ponche, aí, ahora. Ahora escoitaseme. Sí. Nada, solamente tamén decir que esta situación de pandemia actual o que fai é que hai un antes e un despois nas nosas vidas e, dende logo, o que antes non era, agora si empeza a ser, como é, pois eso, o traballar, e neste caso que estamos falando do tema da cultura, pois evidentemente que a todos nos gustaría ir aos actos culturais de forma presencial, pero tamén eu creo que aí, e comparto o que comentaba a compañeira Alba, que si se promociona e dinamiza correctamente unha cultura en liña, pois seguramente pouco a pouco nos iremos acostumbrando e nos iremos familiarizando con estas novas formas de ver as cousas, igual que está pasando co teletraballo, igual que está pasando como hoxe que estamos todos aquí conectados a través de unha videoconferencia e antes o que facíamos presencial, pois agora o facemos a través de liña, e o mesmo para o tema cultural. Entón, pois, bueno, eu creo que son mocións constructivas que traemos todos aquí para tratar de darlle máis positividade a todo isto que estamos vivindo e, polo tanto, pois que ten que ser así, nada máis. Moitas gracias, Ana Belén. Turno para Begoña Blanco, ten a palabra. Activa o micrófono. Activa o micrófono. Ahora sí, ¿no? Sí. Tres minutiños, por favor. Bego, 3 minutiños, por favor. Sóbranme. Nada, decirlle ao señor Paco Vilariño, sobre todo, que se dixen o da programación cultural, foi que na súa cuarta liña pon unha pobre axenda de actos culturais. Entonces, se vostede mete a gamba, lóxicamente tamén teremos nós que contestar. E despois, home, rascar a nariz, rir e todo eso, eu penso seguir facendo. É que os meus xestos normais non penso que teñan maior repercusión. Nada. Dicir que se non o saben e se non pregunte, que o tema do streaming é unha cousa moi costosa e moitas veces duplica o custo da propia actuación. Entón, hai que valorar que si xa o estamos facendo, aquelas actuacións que pagan a pena facelas por streaming ou non. E así o estamos facendo, é que non nos están dicindo nada novo. Que agora mesmo neste momento non se pode facer actividades culturais, non, pero xa se farán. E as que consideremos que sexa necesario facelas, pois as faremos. Agora, por exemplo, no Entroido xa tiñamos programado facer pasarrúas e animación pola rúa durante 3 ou 4 días e tivemos que suspender todo. Isto é, pois así, o día a día no tema cultural durante o 2020 e penso que no 2021 vai ser programar de semana en semana ou cada 15 días, non nos queda outra. E anular e volver reprogramar, tirar cousas por terra é o que toca. Entonces, o que lles decía é que, por favor, que apoyen un pouco tamén este tipo de cousas. E o tema de enmerdar, Alba, non é un insulto, por suposto, é unha forma de falar, que tamén parece que sodes moi sensibles. Nós imos facer a nosa propia programación, non a programación que vostedes queiran, e así o estamos facendo, e ímolo intentar facer da mellor maneira posible e según o que nos permita esta situación. Nada máis. Moitas gracias. Un minuto para rematar, por favor. Activa o micrófono. Activa o micrófono. Sí, xa teño activado. Sí, bueno, a verdade, Alba, como eres? Como eres e que de verdad que sensible eres, porque que che parezca mal, que che digan que merdas e que é terrible, non? Vamos a ver, mira, Begoña, a min,
de vos, nesta pandemia, non vos admito a ningún que digades que enmerdo nada. Porque creo, sinceramente o digo, que a posición do BNG nesta materia, no resto, opinado que queirades, desde logo, como mínimo, é para non ter que escutar estupideces dese tipo. E mire, eu non meto a gamba, eu sigo pensando que a programación cultural que este goberno ofrece ao Concello, unha programación cultural moi pobre, por eso non meto a gamba, por eso aparece na moción, que fixemos, e tamén lle digo unha cousa, non me diga vostede o que é costoso ou non do streaming, porque o primeiro streaming que se fixo nesta casa o fixen eu, por lo tanto, de verdade que penso que de vostede... O máis caro do mundo, Paco, o máis caro do mundo, tivemos antes. Justamente. Entón, cuidado que igual algún que estades ahora para facer vai ser bastante máis caro e a ver que non fai. Pero a ver se non vos salta encima ese streaming. Eu cando falo non, de verdad, eu non sei por que ela pode interrumpirme e abre o micro. Porque non a tiña... Claro, non o tiña, e os demais o temos. A ver, vamos a ver, que non é así, Paco. Teña todo o mundo bloqueado. En todo pleno tivemos o micro pechado. Só agora pudo unha persoa intervir mentre eu falaba. Eso é porque vostede non lle pechou. Pero non lle pechei porque me despistei. Vale? A ver se estamos tan... A ver se aquí temos os nervios a foro de pé todo Dios. Calmadevos, por favor. Relaxadevos que son as 3 da tarde. Así que non lle pechei a punto, non lle pechei porque non me dei conta. Punto. Non pechei a todo o mundo. Que lle dé unha tila aos seus concelleiros, porque as súas carencias con malas palabras non as van solucionar e non as van sustituir, e son máis evidentes cada día. Eu, en definitiva, por matar, mire, se ustedes están admitindo que é imposible ter programación cultural, como todos os que estamos aquí coincidiremos, se a única forma de tela é en liña, vale, e se vostedes non a queren ter, pois non a teñan, pero desde logo a proposta do BNG é a única viable nestes momentos tan difíciles. Moi ben, moitas gracias. Begoña, por alusións, queres dicir algo? No, xa como intervín aí, como interrumpín, xa queda listo. Moi ben, por logo remato eu dicindo que non poden dicir que nós nesta pandemia, primeiro, fomos respetuosos con saúde, pero tiñamos unha programación cultural. Begoña leva, e felicito por ela, desde principios do ano pasado, do ano 20, leva cunha programación cultural exhaustiva e amplísima. O que pasa é que fastidiounos desde o mes de marzo, cortounos a mecha. Ben viron os actos do cocido, que ese se os podemos celebrar. Por lo tanto, están aí para ver os actos do cocido que fixo Begoña. Que ocorre? A partir de aí cambiou todo. Por lo tanto, claro que non temos actos como queríamos ter. Bueno, home, por suposto que non, pero non é a nosa intención non telos. O gallaos puderamos ter. Tiña xa programado para o carnaval, para a feira do cocido, todo eso, pois, foise todo o garete, vale? Pois, traballar ca pandemia, vostedes dalle a sensación de que é igual rexir isto sin pandemia que con pandemia. Aseguro eu que é bastante distinto, porque a mitad dos proxectos que tes caense todos. Eso desespera a calquera. Ben, vamos a votalo. Nós estamos en contra, por lo tanto, o noso voto é contrario. O voto de Paco Vilariño, obviamente, é a favor porque presenta a moción. O voto do PSOE Alba é tamén a favor, non? A favor. Sí, a favor. E o voto de Compromiso, Ana Belén, tamén a favor. Por lo tanto, co voto a favor dos grupos da oposición e co voto en contra do grupo de goberno, rexeitase a moción. Como anunciamos e retiramos unha moción, fora do orden do día temos aquí unha moción que mandei que vos pasarán ao grupo, que o motivo de vir así por vía de urxencia é porque neste momento vaise negociar hoxe á tarde un plan de rescate que lle chaman para o tema da hostelería. No seu momento, a Diputación da Coruña dixo que lle parecía ben, un plan de rescate onde o goberno poñía, é o que fixeron en Valencia, por iso lle chaman o Plan Valencia. En Valencia o Partido Popular, Compromís e o Partido Socialista, nada que ver un co outro, eses 3 partidos chegaron a un acordo para facer un plan de rescate para a hostelería valenciana onde o goberno pagase o 50%, o 30% das diputacións e o 20% dos concellos. Salía un plan, no caso de Galicia, saldría un plan de 100 millóns de euros, que é un plan moi sustancial.
Ben, eu estou de acordo con eso. Desde a primeira vez que oín o Plan Valencia xa, ademais, puxome en contacto co meu partido e lle dixen que me parecía ben, aínda que, lóxicamente, moitos alcaldes podían non estar de acordo, porque poñer un 20% é bastante cantidade, pero nós estábamos dispostos. Por tanto, defendín que fora para diante o Plan Valencia. Levan negociando, é a cuarta reunión, se mal non recordo, a terceira ou a cuarta que teñen hoxe, en algunhas cousas hai acordo. Ahora mesmo o escollo está en que as diputacións, fundamentalmente pola de Pontevedra e pola de Lugo, non así as outras dúas, a de Coruña e a de Ourense, pois dicen de poñer o 1% dos orzamentos. Obviamente, a min dá a impresión de que queren, pois, máis ben poñer pouca cantidade e limitar moito. En todo caso, bueno, eu creo que é discutible, pero a min encantaba o Plan Valencia. Por eso traemos aquí unha moción, ese é o motivo da urxencia, porque hoxe están licitando, están negociando, xa tarde van negociar a Asociación de Hosteleros Galegos, e máis a Xunta, e máis as diputacións e a FEGAN, en representación dos concellos, pois van a negociar a ver se chegan a un acordo. O acordo inicial do 50-30-20 non é moi factible, porque é factible, sería o desexable, pero as diputacións, como digo, Salva da Coruña, pois medio se escaquearon, que lle parecía moito 30, eu non sei se é moito ou pouco, que acerta con unha cantidade importante, pero sí que eu creo que era perfectamente asumible, porque as diputacións son o concello dos concellos, e os concellos poñer 20, algún concello pois pode ser máis costa arriba que outros, pero eu tamén o vexo, tamén os concellos pequenos teñen moi pouca hostelería, por lo tanto, tamén deberían poñer menos. Así que eu creo que no noso caso era factible, pero de todas maneiras estamos dispostos a sumarnos ao acordo que cheguen. Falábase na última reunión, creo que Antonte, falaban de a Diputación poñer o 75, me parece que era, poñer 1% as diputacións e máis que os concellos puxéramos 1%. Ben, estaba así, pero non se chegou a un acordo por culpa de que non había quen os concellos propoñían repartir os concellos esas axudas. A min pareceme un error, e digo públicamente. Se xamos os concellos que repartamos eso, o que o propón, e sinto polo presidente da FEGAN, é que non ten nin idea de como funciona a administración local. Porque agora, a parte que me toca, como Concello de Lalín, se nos la dá a Xunta, as arcas municipais, e a Diputación nos la dá as arcas municipais, para administrar eso, temos un follón administrativo de 3 pares de narices. E podría falar a interventora. Entón, o mellor que pode repartir isto, os criterios pactámonos entre todos. A Xunta, as Diputacións e os Concellos. E que máis dá? Unha vez que partemos os criterios, e cada un poña a parte que lle toca, que máis dá quen o reparta? Repartímoslo entre todos, que é un acordo. Por que non o vai poder repartir a Xunta? Eu creo que hai ganas de torpedear o acordo. Porque que diga a FEGAN que o repartamos os concellos é unha barbaridade. A parte que lle toca a Lalín, se mo inyecta a Xunta nas arcas municipais e mal a Diputación, nós aquí temos un problema. Por que? Temos o persoal que temos, a parte que nós non damos articulado como a Xunta nun mes prácticamente todo, non temos os mecanismos necesarios, mínimos. Entón, pedir que o reparta, parece ser que foi onde máis encallou, que o reparto o fixéramos os alcaldes. Oiga, eu non o considero necesario, é máis, considero un error de bulto. E o que quere, en vez de que a Xunta me pase cartos, que os hosteleiros de Lalín pidan, e logo, pois que pidan a ese plan rescate, ou como lle chames, onde o Concello de Lalín pon cartos, e nos poñemos a parte que nos toca, e que o tramita a Xunta. É moito máis dilixente, sin lugar a dúbidas. Porque eu aseguro-lle que se iso ven aos concellos, máis do 50% dos concellos non serán capaces de repartir. Eu estou plenamente convencido. Por tanto, a Xunta sí que o pode repartir. E nos poñemos a parte que nos toca e punto. E os hosteleros levan unha cantidad de dinheiro importante. Estamos falando sobre 100 millóns de euros, que non é unha cantidad de nada despreciable, non é baladí. Por tanto, eu traigo aquí esta moción que ven por urxencia e o motivo é o que vos dixen, porque xa hai unha votación. Nos pedimos o Plan Valencia. Como o Plan Valencia non vai ser posible, porque xa digo eu que non vai ser posible, pero nos pedímoslo, porque habría unha cantidad de dinheiro importantísima. Así vai haber menos, pero bueno, vai a ser igual bastante importante, e se co 1% se dá arreglado, pareceme ben. Ahora,
que a Xunta poña o 75%, que os concellos poñamos o 1%, e que a Diputación poña o 1%, e que pretendamos que o repartan os concellos, a verdade é que o que propón eso non é serio. Non é serio. O sea, eu poño 1% e reparto eu. Ainda poñendo 20, habría esa discusión que eu acabo de dar, para canto máis poñendo 1%. Entón, en definitiva, o que pretendemos é, por eso pedimos a votación da urxencia, e despois xa tamén votamos a urxencia, mas votamos o fondo da cuestión, e, polo tanto, eu o que pido é que o Concello de Lalín, o que pedimos é que, en coñecemento da situación que atravesa o sector da hostelería, tal, en definitiva, ese plan de cooperación, Fondo de Cooperación Galego COVID-19, o igual que se aprobou na Comunidade Valenciana, co objetivo de achegar a hostelería o apoio á mobilidade desde o conxunto de administracións públicas, a Xunta de Galicia aportará o 50% de dito fondo, as diputacións o 30% e o 20% restantes. O Concello de Lalín solicita ao Goberno do Estado que aplique unha reducción do IVA turístico, tamén o pedimos aquí, o 4%, que prolonga os ERTES de xeito consensuado cos agentes sociales e que inclúa axudas directas ao sector da hostelería no plan de rescate aprobado polo Consello de Ministros. Este punto terceiro é un punto que nos di o partido, nos indica o partido, que eu considero importante por eso mismo. Pero o fondo da cuestión é que, antes da reunión da tarde, que sepan que o Concello de Lalín, ou a maioría do Concello de Lalín, estamos de acordo co plan de rescate que pretende a Xunta de Galicia de 50, 30, 20. Ese ten que ser menos, tamén o aceptamos. Non nos queda outra. Pero eu prefería que fora máis ambicioso. A ver que ocorre esta tarde, e para a semana, pois, iremos de dúdas. Nós, por si acaso, temos 500.000 euros aprobados no pleno doxe, que van a estar expostos durante 20 días ao público, e despois, se hai un plan único en todo Galicia, perfecto, metémolos aí, e se non hai un plan, nós facemos as nosas bases, que estemos moi avanzadas, e faremos un plan de axudas directas, como fixemos da outra vez, para compensarlle, que é moito máis práctico, os impostos que pagaron, para compensarlle a todos os hostelería os impostos que pagaron con creces. O que pagan, en ningún caso, é o que nos damos. Nos damos moito máis de fondos propios, perdón, de fondos finalistas, co que teñen que pagar todos eles. Nos aí metemos as terrazas inteiras durante un ano e logo metemos 1.200 euros. É a idea que temos por negocio, e os PAF, que así o pideu a Comisión, os PAF, como só hai 7 ou 8, e traballaron prácticamente nada, porque había que cerrar cando tiñan que abrir eles, pois pediron o doble, 2.400 euros. E o que pedimos, e no que estamos traballando, é que obviamente está sin cerrar, pero que se está traballando nesa línea e as bases están feitas. Ben, por a miña parte, nesta primeira intervención, nada máis. Eu non sei, señor secretario, se votemos a urgencia ou podemos votar todo xunto ao final. Doi a palabra. Activo o micrófono, sí. Vamos a ver, o normal é votar a urxencia primeiro. Vale, pois veña, votamos a urxencia. Hai alguén que non este de acordo que levanta a mão. Entón, a urxencia apróbase por unanimidade. Ahora imos ao fondo da cuestión, entón eu xa fixen a intervención, turnos ahora, Bloque Nacionalista Galego. Si ben, nos, bueno, ben de urxencia, eu, cando... A ver, a min chácame que eu entendo que isto ten que ser un pacto por arriba dos partidos, non? Para que isto se acepte por abaixo, creo que é evidente o que estou dicindo, non? E sin iso nace morto. O mío que me extraña nesa estrategia que vostedes presumen de negociar, que é cando ainda alguén está en período de, bueno, pues de tomar unha decisión que vostedes lle queiran meter presión, como di, con este acordo, non? É para eso, Paco, non oculto, Claro. Non, se o dixo abertamente, claro. Pero digo que me choca esa estrategia que nos bota a nos en cara e despois vostede a practica sin ningún tipo de, vamos, de compasión, non? Vamos, con unha moción de urxencia que nin tempo nos dá a estudiar. Nos, insisto, nos o que llevamos pedir en as competencias que temos que se este do lado dos veciños todo o que reinvirta nos veciños de Lalín para axudarlle a pasalo menos mal do que se está pasando, pois van ter o noso apoio, e neste caso exactamente igual, non? O que entendo é que as administracións todas, o conxunto delas, teñen que implicarse como nunca, teñen que asumir seguramente competencias, como está facendo os concellos, o Concello de Lalín tamén impropias, e desde logo gastar no que non toca, pero a situación é excepcional, e, por lo tanto, as medidas nos entendemos que teñen que ser exactamente igual, non? Perfecto, Paco. Turno para Soe, quen vai a intervir do Soe? Santalla, ten a palabra Román. Activa o micrófono, por favor.
Ahora. Por moitas gracias. Eu creo que no que estamos todos de acordo é que son necesarias as axudas. É necesario, en moitos casos, seguramente, un plan de rescate. Seguramente. Pero o Crespo tuvo un lasus ou fala da hostelería, a nós tamén nos gustaría que en ningún caso quedara ningún sector atrás. O comercio está absolutamente desfeito. E ligado ao comercio, pois, o mundo do ocio, gimnasios, autónomos, etc. etc. Por lo tanto, eu creo que ese é o primeiro que temos que ter en conta. Non estamos falando dun plan de apoio ou de rescate só para a hostelería. Segundo, ante unha situación extraordinaria, hai que actuar tamén, en este caso, de forma extraordinaria. E, por suposto, aquí trátase de actuar con presupostos suficientes. Pero eu creo que para facer un análisis detallado, e Crespo non o fixo posiblemente obviando intencionadamente, hai que recordar unha cousa. A Xunta ten este ano o orzamento máis importante. Vou dicir orzamento porque a veces vais o presuposto, sinto en el alma, sinto en el alma. Pero é igual, ben me entendedes. O orzamento máis importante da historia, 11.563 millóns de euros. No ano 2020, tuvo adicionales ao orzamento da Xunta 1.193,4 millóns de euros, dos cuales gastou 17 no Fondo Social Extraordinario, 272 para gastos sanitarios, non pideu máis lle daban, 93 para gastos de educación, non pideu máis lle daban, e 224 millóns de euros para compensar a caída de ingresos extraordinarios das comunidades autónomas, neste caso, Xunta de Galicia. E tuvo adicionales outros 441 millóns de euros dos fondos da Unión Europea. No ano 21, nos orzamentos do ano 21, engadidos a ese orzamento de 11.563 millóns de euros, a Xunta vai dispor de 1.400 millóns de euros adicionales. O cual vamos a un orzamento, como vedes, pois preto dos 13.000 millóns de euros, que é un orzamento histórico. Ben, estando de acordo que o plan de rescate, vamos a, si queredes chamarlle así, da hostelería do comercio fai falta, o que me parece é que non estamos acertando na forma si Crespo insiste en seguir con esta vía. Porque é unha vía puramente política e favorable á Xunta de Galicia. Por que? Porque a Diputación de Pontevedra, que é a que máis conozco, ten un orzamento de 175 millóns de euros. Si falamos dun orzamento de axuda de 100 millóns de euros, canto vai pagar a Diputación de Pontevedra e canto vai pagar a Xunta de Galicia, tendo os fondos adicionales que lle mandou o Estado? En que os vai gastar? En campañas de publicidade e propaganda? Nos preferimos que vayan para os hosteleiros e que vayan para o comercio e que vayan para os gimnasios, que vayan para os autónomos e que vayan para todo a xente que en este momento está afectada. É máis, o 1% significa aproximadamente 130 millóns de euros, non 100, como dicía ahora Crespo. Por lo tanto, nós, si se cambia a opción de que cada administración, neste caso, a Diputacións e a Xunta de Galicia aporte o 1%, pois, oye, eu penso que é unha proposta sensata, porque conseguimos un orzamento moi, moi importante para este plan de rescate. Si só nos vamos aos 100 millóns de euros, dos cuales a Xunta só pon 50, cando tiña que poñer aproximadamente 115 ou 120, pois creo que non estamos apoiando nas debidas condicións esta moción e, por suposto, non estamos apoiando nas debidas condicións a quen ten en estes momentos os problemas máis graves que está a punto de perdelo todo na súa vida. Insisto, a Xunta en 2 anos vai ter 3.000 millóns de euros adicionales ao seu orzamento. Ten que decidir en que os gasta. Así que creo que non é o momento de aquí andar xogando a xogos raros, e non é o momento de andar falando, de dicir as cousas claras e, sobre todo,
de conseguir ese orzamento necesario que para nós son os 130 millóns de euros. Por parte do compromiso, señor Cuña, ten a palabra. Sí, rápidamente. Bueno, nos decir que imos apoiar esta moción con matices. Miren, lembraba unha intervención anterior, casi ao inicio do pleno, que o propio presidente da Xunta decía que o proceso administrativo dende que se solicitaban as axudas ata que chegaban aos beneficiarios eran aproximadamente 89 días. Estamos falando de 3 meses, non? O Concello de Lalín algunhas axudas dunha administración que ten menos medios que a Xunta de Galicia. Algúnas axudas, por exemplo, do plan Lalín por Vir tardaronse 5 meses en que fosen efectivas. Eu creo que hai que buscar mecanismos para que se poidan, mecanismos administrativos para que se poidan facilitar estas axudas antes en tempo e forma. Non sei se creando algún tipo de mecanismo para que a banca poida adiantar estes fondos, por exemplo. E, bueno, a mí o plan Valencia en xeral pareceme ben, estive no vendo onte, estou bastante de acordo con ese mecanismo. A mí gustaba máis o plan Alemania, que era precisamente que as administracións se fixesen fronte aos 35% da facturación que deixaron de facer os negocios da hostelería. Pero, bueno, hai outra cousa que me sorprende tamén, porque a cuestión dos ERTES, se non entendo mal, hai un acordo cando menos tácito, non sei se expreso, que adiantou a ministra Yolanda Díaz para que os ERTES poden prolongarse no tempo, creo que hasta o 31 de maio, non? Non sei se está neste momento así, pero creo que é así. Insisto, imos votar a favor, non só que queremos que canto antes se cheguen as axudas aos nosos hostaleiros, e como ben dixo Román Santalla, non obviar que hai outro sector tan importante como hostelería, sobre todo en Lalín, que é o do comercio, que tamén precisa as axudas cando antes, polo tanto, que aínda que todos os mecanismos son razonables e que todos poderíamos matizar como, dende logo non nos imos opoñer a que si dende a FEGAN, a Xunta e as Deputacións se poñen de acordo, non votar a favor. Eu non entendo a atitude da Deputación de Pontevedra, teño que decirlo claramente, de non ter, cando menos, sentado a falar xa de un paquete de axudas aos sectores. Non o entendo. Se a Xunta pode ser máis xenerosa, eu creo que evidentemente, pero non entendo a atitude da Deputación de Pontevedra, e se non dixese o que sinto non sería eu. Combino a Carmela Silva que se poña as pilas en este tema, porque eu creo que hai que apuntalar sectores que se están caendo e que son básicos na economía galega e na economía dos galinenses. En canto a, señor Crespo, dubidar que o presidente da FEGAN teña conhecimento da administración, que é o señor alcalde de Vilagarcía, que leva xa bastante tempo de alcalde, é cando menos sorprendente, pero, bueno, entra dentro do xogo político, nada máis. Señor Cuña, eu opino mesmo que a vostede da Diputación de Pontevedra, pero non o digo, que lle parece? Eu non o digo. Porque non me convén. Non a min dame igual, ao meu povo. Eu creo que na pandemia temos que ser corresponsables todos. Aquí teñen que poñer encima da mesa todos os recursos, o Partido Popular, o Partido Socialista, o Bloque, Compromiso e todos. Por tanto, non hai dúbida ninguna de que todos queremos o mellor. Que ocorre? A según onde estés, dun lado ou do outro, opinas dunha maneira ou doutra. A mí o plan Valencia parece ben, e o plan alemán parece mellor. Perfecto. O plan alemán parece que non había capacidade para afrontalo, económica me refiero, e non teño nada que decir. Por lo tanto, señor Cuña, no da Diputación, xa lle digo que eu creo que ao final vais a terminar sentando, así que vai a poñer cartos, estou convencido porque van a poñer todas e non lle vai quedar máis remedio, por lo tanto, non vai ser a única das 4 que quede, por lo tanto, eu estou convencido de que a Diputación de Pontevedra vai a poñer a parte que se acorde hoxe á tarde, sei que se acorda, pero o que non cabe dúbida, todo este proceso, é que o papelón que está facendo o Partido Socialista hasta lle mandan os argumentarios aquí ao señor Santalla totalmente trabucados. Porque, a ver, que o PSOE diga que os cartos que lle van vir á Xunta son para ese aumento de orzamento, que son para o que lle dé a gana a Xunta, é unha falacia. Esa non ter nin idea de como funciona a cousa. A
Xunta de Galicia, os cartos que lle dá o Estado, a ver os que lle dé, dos que veñen de Europa. Pero hasta agora non chegaron para nada, tuvo que sacrificar un montón de recursos de outros lados. Ou vostede cree que en sanidade que non se gasta moitísimo máis do que estaba gastando normalmente? Vostede está de broma. Eu pidolle que sexa un pouco máis riguroso e que estudie un pouco as cousas e que non se limite ao argumentario que lle manda o partido dicindo que si isto, que si aquilo, que non hai por onde collelo. Oiga, que a Xunta de Galicia de que lle facer frente a todo. As axudas que dé, pero ten que lle facer frente aos problemas de educación, ten que lle facer aos incrementos en educación, aos incrementos en sanidade, en contratacións, etcétera, etcétera, etcétera. Por tanto, oiga, o gallato verá a Xunta cartos, como vostede dice, de sobra. Non ten nada de sobra. Esta pandemia ten o problema que ten, e todos o sabemos. Parece ser que vostede pois non o sabe. Por lo tanto, que mire, señor Santalla, vostede contradícese cando dice que lle parece ben e que lle parece ben o que propón o PSOE, que é o 1%. Pero vostede aquí en Lalín non lle chega a nada, ni siquiera o 2,5%. O sea, vostede parece ben o que di o PSOE, nos seus concellos. Pero en Lalín xa non lle vale. En Lalín, en vez de 1%, poñemos o 2,6% e xa non lle vale. Oiga, o PSOE de Galicia é o que di 1%, non o digo eu. Por lo tanto, a ver, un pouquiño de coherencia, eu creo que hai que ser un pouco coherentes. Eu entendo que hai que defender os argumentarios que nos manda o partido da mellor maneira posible, pero hai que polo menos que ter conta do recado, porque non é serio. A intervención do PSOE parece cando menos surrealista. Eu polo menos non a entendo así. Así que, señor Santalla, eu sinto moito, pero vostede dice unha cousa según onde este e según o que lle convén. E o argumentario do partido hai que testalo co que pasa na lei, para poder ser coherente. Na miña parte nada máis, volvemos ao segundo turno, pidolles brevedade e xa rematamos o pleno. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Pero de verdade que fai falta un segundo turno, digo... Bueno, eu se non queren... No, usted xa autorizou, pero digo que xa podíamos terlo votado, que non sei. Eu non utilicei o que ainda me queda outro, se quere votamos xa. Levo o segundo. E agora queda o terceiro. Eu levo a exposición que presentei a moción. Claro, e agora outro turno, pero era necesario. Digo de votar, se alguén quere xa por alusión xa liamos, pero dame igual, como eu non intervenho. Eu se queren que votemos, votamos, se non intervimos, non pasa nada, queda a intervención do Bloque. Santalla e Mascuña queren intervir, polo tanto, señor Vilariño, se non quere intervir, pois, quere intervir ou non? Non, perfecto. Señor Santalla, ten a palabra. Active o micrófono, por favor. Aí. Señor Crespo, non lle vou entrar a súa retórica. É igual. É o único que quero é conseguir orzamentos e presuposto suficiente para a hostelería e o comercio de Lalín. A súa retórica, siga usted con ela, hombre, mas siga comigo, a min é igual. Eu o que quero é precisamente conseguir o máximo de presuposto para as veciñas e os veciños de Lalín. E por eso estou plantexando que a mellor opción é a do 1% da Xunta de Galicia. Olvídese usted do Concello de Lalín. Usted non é o Concello da Golada. Usted non é o Concello de Vila de Cruces, nin siquiera os concellos do outro lado. Usted ten en Lalín o Centro de Galicia da Restauración. É unha boa parte do comercio. Pero, ademais deso, señor Crespo, ten o peto cheo que lle deixou o anterior goberno. Así que usted olvídese do que nós falamos fai un anaco, que xa lle dixemos que era pouco. Agora estamos falando dos orzamentos da Xunta, das axudas da Xunta. E as axudas da Xunta, o 1%, señor Crespo, significa moito presuposto. E iso supoño que usted o verá, que é un home que leva 30 e pico de anos neste tema. Se o vexo eu, supoño que vostede verá mellor camín. Así que non confunda usted o debate, que por aí imos mal. Mire, en ningún momento eu lle dixen que os orzamentos que viñan de Madrid que se podían gastar no que era. Non, deletreille punto por punto no que se gastaron no ano 2020, que é moi distinto. Pero é que usted non se entera, ou non se quer enterar, claro. Eu deletreille punto por punto no que se gastaron, porque iso é público. Ou usted non o ve tamén igual que o vexo eu. Por lo tanto, non confunda o debate. Estamos nun debate de apoio, o máximo apoio posible, a nosa veciñanza, os sectores afectados, os sectores que están na ruína. Xa lle dixen que usted baixaba por un sitio que non vía a xente e depois marchaba nun coche que tampouco vía a xente.
pois céntrese, dillo di o señor Cuíña, que foi alcalde, e neste caso talle ganando clarísimamente a batalla, fale ca xente, mira o que di a xente, e verá como nos dá a razón. Nós estamos de acordo, e de feito, fíxese ben, con tal de conseguir o orzamento, imos votar. Pero non se quede usted ca súa copla, quédese ca nosa. Se votamos o 1% da Xunta de Galicia, estamos conseguindo 100 e pico millóns de euros da Xunta de Galicia. E usted, básase no demais, bueno, pois básase no demais. Pero quere salvar a Xunta, pois tamén pareceme legítimo porque usted defende esas siglas. Pero creo que o que non é ético, porque está defendendo que a Xunta non gaste un orzamento nos sectores que en estes momentos tanto precisan como Lalín. E volvo a insistir, non se compara usted con concellos do lado. Compárese co que sempre presumimos de ser. Somos de Lalín. Somos Lalín. E para iso temos o comercio e, sobre todo, a restauración máis importante de Galicia. Así que non me confenda usted o 1%, que sei moi ben do que estou falando. Señor Cuña, ten a palabra. Sí, brevemente, vostede di que por interés do povo de Lalín que non vai discutir coa Diputación o que é a súa estrategia. Eu non teño ningún tipo de compromiso coa Diputación e, por lo tanto, eu en defensa dos intereses xerais dos veciños e veciñas de Lalín, se teño que decir que considero que neste momento non está a altura do que tiña que estar, vou non decir clarísimamente, igual que podo decir da Xunta de Galicia. Utilíceme a mí se quere cando queira para darlle caña a Diputación cando a Diputación non este a altura. Considéreme o seu Juan José Cruz do pasado mandato de que cando non se atreven a algo encargarlo a él. Quero decir que primeiro están os intereses dos veciños e veciñas de Lalín e, sobre todo, os que están sufrindo neste momento tanto como é o comercio e a hostelería. Por lo tanto, eu entendo que cada un ten a súa estrategia, pero xa hai que decir claramente que unha administración que manexa os impostos de moitos en este momento non está a altura, a mí non me doen prendas en decirlo. Cada un ten o seu estilo, tamén é certo. Moitas gracias. Para rematar o debate, vostedes voten o que queiran. Señor Santalla, é penoso. Vostede as súas intervencións son penosas porque non lee a moción, non se preocupou de ler a moción. A moción que presentamos non é a que usted di. Nos presentamos unha moción do Plan Valencia. Creo que o expliquei ben. Ou vostede ou non moeu ou non me entendeu. Non sei cal das dúas cousas será, pero desde logo ou non moeu ou non me entendeu. Eu presento unha moción do Plan Valencia 50-30 e 20. A vostede se quere vote a favor, se quere vote en contra. A mí dame exactamente igual. Faga o que vostede considera oportuno. É máis as súas siglas. Tamén pudo aproveitar para rebatirlle ao señor Cuíña o que di da Diputación. Non é o seu partido. Ou é que vostede está de acordo co que está facendo a Diputación de Pontevedra? É do seu partido. E quen lle dou caña aquí non foi eu, que foi o señor Cuíña. Por lo tanto, vostede non me veña con historias dicindo o que eu non dixen. E despois, por favor, eu pídolle que lea. O mínimo que ten que facer é ler. Porque en ningún momento falei de que este era un plan distinto da hostelería, que había máis cosas. Este é un plan para hostelería nada máis. Claro que hai máis sectores, pero este é para hostelería. A hostelería, solo para hostelería. Así que, por favor, se quer entrar nun debate dunha moción, o mínimo que lle pido é que lea o titular, que é para hostelería, solo para hostelería. A maiores hai outras cousas, claro, por eso nos habilitamos cartos por outras cousas. Por tanto, esa demagoxia barata, sindicalista, barrio Baixeira, de 3 ou 4, por favor, aquí non estamos para os sindicatos, home. Aquí temos, como mínimo, o mismo respeto. Vostede criouse nun mundo de 50 que me pensa que aquí todo é berrar e ouvear. E non, mire, aquí non lle berramos ni ouveamos. Aquí somos unha corporación municipal seria, inda que vostede queira convertir isto nunha feira. Por lo tanto, mire, se vostede ten un problema de non saber escoitar o que eu digo, é o seu problema. Aquí non se vota o que vostede dixo, a ver se se entera dunha vez. Aquí votase exclusivamente o que nos propoñemos, o Plan Valencia 50, 30, 20. Non se vota o 1%. 1% é o que quere o PSOE. E aquí nesta moción non se está votando o 1%. Votase 50, 30 as diputacións e 20 os concellos. Iso é o que está votando na nosa moción. Eu puxen que había por parte do PSOE de Coruña que propoñía 1%.
pero non dixen que estuvera de acordo con el. Que ocorre? Se chegan a un acordo con 1%, non queda máis remedio. Nos vamos a entrar igual, tamén o dixen. Pero eu prefería que fora, en vez de un, que fora a parte que lle toca a cada un, dese 30 ou dese 20. Así que votamos 3 puntos. O primeiro é que manifestamos o noso apoio á demanda dos representantes do sector, porque é unha demanda dos representantes do sector. Sabe quen propuxo o Plan Valencia? O sector. O sector. Por lo tanto, non o propuxo o PP, propuxo o sector da hostelería, o Plan Valencia aquí. Entón, nos dicimos que apoiamos no punto 1 a demanda dos representantes deste sector, no punto 2 decidimos que nos comprometemos a contribuir xunto co resto das administracións públicas ao Fondo de Cooperación Galego COVID-19, a Xunta de Galicia aportará o 50, as Diputacións o 30 e os Concellos o 20, e o Concello de Galicia solicita ao Goberno un IBI turístico. Eses son os 3 puntos que propoñemos. E que vostedes poden estar de acordo ou non. Por tanto, voten o que estimen oportuno. Pero non me desvirtúa a moción, porque eu non falei en ningún momento de votar o 1%. Ben, eu creo que está suficientemente debatido. Vamos a votar o que son as 4 menos 20 da tarde. Por lo tanto, vamos a votar. Señor Vilariño, o seu voto. Activa o micrófono, por favor. A favor. Señor Vilariño vota a favor. Señor Santalla, o seu voto. Perdón, activa o micrófono, por favor. Usted é consciente, non sei votar a favor, pero usted é consciente... Señor Cuña, o seu voto, por favor. A favor. Co voto, señor secretario, o voto a favor. Señor Santalla, acabouse o debate, estábamos votando, por lo tanto non lle vou permitir outra intervención no voto. Estamos no direito do voto, por lo tanto, se quere votar, vote, se non quere votar, non vote. Quere votar? Vote. Faga o uso da palabra para votar, que é o que toca. Faga o uso da palabra para votar. Activa o micrófono, faga o uso da palabra e vote o que queira. Digo que usted fixo unha alusión... Eu dígolle que vote, por favor. Eu dígolle que vote. Unha alusión moi fea ao sindicalismo. Xa lle dixen que votamos a favor, pero vai ter que... Pois xa está. Venga. Apróbase por unanimidade, señor secretario. O último punto, rogos e preguntas. Rogos e preguntas, intervencións. Algún rogo, algunha pregunta? Señor Vilariño, ten a palabra. Digo, as facemos ou as pasamos? Digo... Hombre, eu, se non tedes un convite, como son as 4 menos 20 da tarde, eu prefiro que as pasedes, pero como no vosso dereito está en facelas... Digo, se todos estamos de acordo, eu non teño problema en pasalas... Eu, por mí, non hai problema ningún. O mesmo, total, o mesmo pasalas que diciras aquí. Non, digo eu, xos demais... Vale, non, eu digo que as pasedes, pero por parte do PSOE, algún problema? Pasádelas tamén? Por parte do compromiso, pasádelas tamén? Pois xa está. De acordo, entón, señor secretario, as preguntas pásanllas agora por correo e incorpóreas ao acta do pleno. Moitas gracias a todos, bons días e levantamos a sesión. No hay nada.